Ben, bo día a todos e todas, compañeros e compañeras de corporación, persoas que acuden a esta sesión plenaria ordinaria do mes de xuño. Imos comenzar xa coa orde do día. A aprobación se procede dos borradores das actas das sesións anteriores correspondentes ás celebradas os días 25 de maio, ordinaria, e 16 de xuño, extraordinaria, de 2017. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Punto número 2. Dar conta das resolucións ditadas pola Alcaldía e os seus delegados no período comprendido entre os días 15 de maio e 13 de xuño de 2017. Punto número 3. Dar conta da resolución da Alcaldía de data 22 de xuño de 2017 sobre separación da Xunta de Goberno e revogación da delegación xenérica a concelleira doña María Ester Leira Penabad. Punto número 4. Señor alcalde. Sí, perdón, señora Nidos. Sí, brevemente, buenos días y muchas gracias. No, quisiera simplemente saber, porque como no se ha celebrado ninguna junta de portavoces en la que se nos informara al respecto, sí nos gustaría, porque nos venimos enterando por los medios de comunicación, que se nos informara de cuál es la composición actual del grupo municipal que está gobernando, porque, en fin, hay información contradictoria en los medios y oficial no la hay. Entonces, si se pudiera confirmar exactamente en qué punto estamos, pues lo agradeceríamos. Bueno, hai asinado un decreto de asignación de competencias, onde as competencias de medio ambiente e obras son asignadas a Luis Victoria e a de vivenda e rehabilitación a María Fernández Lemos. Yo preguntaba el grupo municipal si son 6 miembros o son 5 miembros, para son entender. 5. Es decir, hay una concejala no adscrita más. Vale. Sí, estaría bien que se nos comunicara oficialmente el decreto. Vale. Porque el de las competencias sí que lo tenemos, pero non, o de a revogación na composición do grupo municipal foi así, vai ser asignado no día de hoxe. ¿Perdón? Vai ser asignado no día de hoxe. Entonces a día de, o sea, en este momento el grupo municipal está compuesto por 6. Punto número 4. Proposta de aprobación do recoñecemento extrajudicial de créditos da relación de facturas número 29/2017. Ben, este recoñecemento trae causa, como sabe, foi informado na Comisión de Facenda, dos contratos da oficina, bueno, dos gastos de recoñecemento extrajudicial da oficina de rehabilitación, das facturas de recollida de residuos urbanos, limpeza viaria e do suministro e mantemento eléctrico, que, como digo, foron dictaminados en comisión e tamén trasladado informe da Secretaría Xeral respecto ao contrato de recollida de lixo. Señora Rodríguez Masafred. Bueno, buenos días a todos. Simplemente, siendo muy breve, como siempre, para manifestarle una vez más, pleno a pleno, la falta de gestión y de celeridad en los procedimientos y expedientes para que efectivamente esos contratos de suministros y de lixo puedan de una vez hacerse efectivos a través de un contrato, o sea, de una manera normal, y no tengan que ir día a día a reconocimientos extrajudiciales. En todo caso, lo que pedimos nuevamente es celeridad. Gracias. Muchas gracias. Señor Rivas. Bo día a todos e a todas. Únicamente insistir nos argumentos que relevamos repetindo ao longo dos plenos que se celebran neste salón de maneira reiterada e, por tanto, seguir mantendo a posición que levamos mantendo durante todos estes plenos. Muchas gracias. Señor Lantri. Gracias. Señor Suárez, llevamos ya 6 meses de año, estamos en el mes de junio, ¿no? Y a este pleno ya, con lo que traemos a aprobación, suma ya 4.300.000 euros aproximadamente. Quiere decir, bueno, que si seguimos este ritmo, pues cuando acabemos el año vamos a llegar cerca de los 10 millones. Entonces, bueno, a mí me parece que es una cifra que le debería de preocupar, ya que no le preocupa la gestión en sí, que está a otras cosas, pues le debería de preocupar la responsabilidad que todo esto conlleva, ¿no? Y la dejadez, porque esto al final lo que nos cuesta es dinero a todos los ferrolanos. Decir que es la relación número 29, la que viene hoy a pleno. Si han venido 6 plenos, quiere decir 6 relaciones, o sea que han aprobado ya otras 23 que no han venido a pleno. Lo digo por el volumen, ¿no? Cada vez vienen más facturas a reconocimiento extrajudicial, y no me refiero solo a los de pleno, me refiero en general.
Es creciente el número de facturas que se contratan de forma totalmente ilegal, incurriendo, como dicen los informes de intervención, en supuestas contrataciones verbales prohibidas expresamente por la ley. Yo insisto en que hay que gestionar, señor alcalde, en vez de ir a menos, vamos a más, con todos los problemas. Decir que aún ayer hemos recibido el informe que llevamos meses pidiendo respecto de la situación del contrato y la prórroga de las basuras, y que bueno, pues la estudiaremos detenidamente, ya que nos preocupa no solo la situación, sino que este contrato, que no hay contrato, está pasando al cobro millones de euros a los vecinos, y esto me parece una situación francamente preocupante siempre que no haya contrato. Pero bueno, como digo, se nos entregó ayer el informe y miraremos bien toda esta circunstancia que nos preocupa mucho. Pero lo que sí seguimos es a la espera de que nos entregue el informe jurídico de legalidad de los pagos que usted venía haciendo por esa ampliación del 30% del contrato sin contrato de mantenimiento eléctrico, que supone un incremento anual de unos 180.000 euros. Nada, lo normal, una cosita de nada. No entiendo si es que todo era legal, como es que ahora ya no se están pagando, y si sí que lo es, pues porque no viene. Entonces, o era legal y tienen que seguir viniendo, o no lo era y habrá que ver con los que ya se pagó qué pasa, con los que se han pagado, no sé. Seguimos, ya digo, mes tras mes pidiendo ese informe, que era tan legal la cosa. Y para colmo han quitado la licitación del mantenimiento eléctrico por un periodo ridículo, pero al que le suman los dos importes, y ya se encarga usted, señor Suárez, de subir bien los contratos para que las empresas que los vayan a realizar tengan bien de rentabilidad, y ese es lo que este alcalde entiende por los procesos de remunicipalización. Y no digo más, muchas gracias. Moitas grazas. Bueno, non únicamente sinalar que os custos dun contrato non os marca o señor alcalde, senón os técnicos municipais. Bueno, votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado por 7 votos a favor e 16 abstencións. Punto número 5. Proposta de aprobación se procede das bases reguladoras do programa de subvencións para a promoción e fomento da cultura dende as asociacións culturais de Ferrol para o ano 2017. Señor Bastarchea. Ben, pois nada, un ano máis traemos aquí estas subvencións de concurrencia. Señalar que a principal modificación que temos este ano é que é unha demanda das distintas asociacións, que a partir de agora se poden xustificar hasta decembro, que hasta agora remataban en outubro, por lo tanto podan presentar, aínda que sería mellor que se xustificara coa anterioridade, hasta marzo do vindeiro ano, e que ademais están publicadas para un problema que hai que en xeral nos atopamos, que é a dificultade para cubrir os expedientes, para cubrir as xustificacións. Están publicadas, han realizado donde a área de cultura unha serie de anexos donde de alguna maneira as asociacións ten de maneira clara formalizado cales son aqueles aspectos ou aqueles documentos e aqueles elementos que ten que cubrir. E volvo a insistir, anteriormente remataba o prazo de actividades a desenrolar para xustificar no outubro-novembro, e agora aumentamos un pouco a decembro para poder dar cabida a actividades que ten cada ao fin de ano. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Señor Rivas. Grazas, señor Suárez. Eu tamén un ano máis e lamentando esta situación de continuar cas mesmas bases que ten desenvolvido o Partido Popular no seu mandato, a pesar de que as melloras das que está a falar o señor Basterrechea facilitarán os trámites administrativos das asociacións. Nos atopamos con as mesmas bases, cos mesmos criterios cuestionables non só por nós e cuestionados non só por nós, sino cuestionados polo mesmo goberno, e ademais que compromiso de que esas bases foran modificados ao longo do seu mandato, un compromiso que adquiriron vostedes o ano pasado. Non sei se volven a adquirir ese compromiso neste ano, pero lamentamos que non tiveran avanzado nada nesta cuestión,
e non tiveran feito ninguna proposta que máis aló do aspecto administrativo mellorase a esencia destas bases que, eso sí, é certo, teñen un criterio positivo e é que son de concorrencia competitiva. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señora Martínez Beceiro. No, perdón, señora Fernández. García Fraga. Perdón. Moi ben, moitas gracias e bos días. Ben, pois traemos este pleno a aprobar as bases reguladoras do Programa de Subvencións para a promoción e o fomento da cultura dende as asociacións culturais para este ano en curso 2017, tan necesarias para as nosas entidades e as actividades socioculturais que desenvolven, así como de toda a poboación para contribuir a promover a difusión e a posta en valor de todas as manifestacións da cultura en xeral. Ben, pois, como xa decía tamén o señor Rivas, decirlle que estas son as mesmas bases que co goberno do PP. Polo tanto, tan malas non serían cando tanto as criticaban. Decirlle tamén que novamente chegan tarde. Recordarlle, por enriba, que no ano 2014 o goberno do PP presentounas no pleno do mes de febreiro con un importe de 45.000 euros. No ano 2015 o importe foi de 60.000 e foron aprobadas no pleno do mes de marzo. O ano 16, o no pleno de maio, que foron de 55.000 euros, e neste ano, no actual, veñen ao pleno de finais de xuño e o importe é de 51.000 euros. Polo tanto, estas axudas foron decrecendo e cada vez fano máis tarde. Como mostra desto, recordarlles que sempre votaron en contra, excepto no ano 2016, que como xa era este goberno, votan a favor destas bases. Que casualidade, señor Basterrechea. Decirlle, primeiro, que nos alegramos de que este goberno da Marea, que tanto nos criticou e nunca aprobou as nosas bases para este tipo de subvencións, as manteña durante 2 anos. É unha demostración máis da falta de coherencia, en este caso do señor concelleiro de Cultura, da que ás veces fai alarde, o señor Basterrechea, que se cansou de criticalas cando estaba na oposición como concelleiro de Esquerda Unida. Xa sei que agora ese é o grupo de Ferrol en Común. Pero sempre afirmaba que cando chegaran ao goberno que as cambiaría. Pois mire, señor Basterrechea, estas bases que hoxe traen a aprobar son as mesmas que deixou o Partido Popular. Aínda que non lle gusten, estean desfasadas, tal e como dixo, e así consta no acta do pleno do ano pasado. Tamén dixo que había un compromiso para modificalas co tecido asociativo da cidade e que era fundamental ese cambio. Pero claro, hai que traballar e iso a vostedes non lles gusta, por iso seguimos igual. Recórdolle que vostede ten o poder para facer a modificación desas bases. Xa sabemos que lles gusta moito tamén o copia e pega, pero, por favor, lémbrese de pegar tamén a mesma cantidade, porque as axudas foron disminuindo na cuantía. Pasaron dos 60.000 euros no 2015, o último ano do mandato do PP, aos 51.000 euros que son na actualidade. E xa non só reducen a cantidade, vostedes cada vez traen máis tarde ao pleno esta convocatoria para a súa aprobación, o que afecta de xeito negativo ás entidades, asfixiándoas porque non saben se poderán contar con estas axudas. Esta é a súa forma de traballar, tarde, mal e arrastro. Xa vemos que están moi saturados, pero para o que teñen tempo libre é para o terraceo. Señor Basterrechea, póñase a traballar, que están no ecuador do mandato e non fixeron nada. A ver se con un pouco de sorte o ano que ven vemos que modifican estas bases en positivo, cumprindo así a súa palabra e demostran o seu apoio ás entidades culturais que son as principais perxudicadas pola súa deixadez e abandono. Nós, por coherencia e responsabilidade, vamos votar a favor. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Basterrechea. Ben, en primer lugar, señalar que a mí o terraceo, cando sae o sol, a verdade é que me gusta. Eso é así, e non voy a negarlo. Incluso teño feito con algún membro da oposición, que además son unha persoa amigable e na terraza temos cabida a todos. Dito eso, hai un compromiso non. De feito, as bases están cambiadas xa. O que pasa é que non chegábamos a tempo, por cuestións precisamente, se ven con retraso este ano, é porque ha habido unha modificación global, non solamente das bases de cultura, sino as bases de deportes, unha modificación importante que vai incluir o adianto do 50%, que é unha cuestión que en algunhas entidades culturais, pero tamén as deportivas, elimina calquer tipo de
calquer tipo de tensión de tesorería e agardando, estirando todo o máis posible para traer esas novas bases, pois chegamos hasta agora. Si non, teríamos presentado antes porque están feitas desde fai tempo, pero precisamente por esa mellora, pois estamos agardando. O vindeiro ano xa verán, con máis tempo, melloradas, moi melloradas, con lo que falamos con todas as entidades culturais, deportivas e demais, todas dan o visto bo e os parabéns, porque o adianto do 50% das axudas implica pois eliminar moitas situacións que agora se están dando, e é verdade que ha disminuído. Teño que señalar que no ano electoral é verdade que o PP a subiu, pero disminuyeron en canto a que todos os partidos nas mesas das subvencións de concurrencia, que o ano pasado tuvimos lugar onde teníamos representantes de todos os partidos, quedaron en 49.000 as axudas que se axudicaron. E, lóxicamente, nós que, si que é verdade, mantemos o presuposto, o orzamento do Partido Popular, como todos sabemos, é verdade que hai nominativa a unha asociación non, a unha entidade que creo que é irreemplazable, que é o Conservatorio, e tendo en conta que nos últimos 2 anos a máximo de axudas que se ha dado concedido dende Cultura foron 49.000 euros, pois entendíamos que podíamos levar a este punto para tratar de complementar o Conservatorio. Dito eso, volvo a insistir, sí que é certo que están modificadas, ha habido un traballo que non me corresponde, teño que decirlo, ha sido un traballo en su mayoría técnico dos funcionarios, que agradezo, de participación, de cultura e de deportes, e o que pasa é que van con retraso precisamente porque íbamos a tratar de aplicar este ano ese cambio, pero non foi posible. Non foi posible pois porque nos íamos a alongar demasiado e íbamos a irnos moi tarde no tempo, simplemente. Moitas grazas. Moitas grazas polo voto positivo, en todo caso. Moitas grazas. Ben, pois procedemos a votar este punto. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobado por 22 votos a favor e un voto en contra. Punto número 6. Proposta de ratificación do texto da prórroga do convenio de colaboración en materia de intervención de emerxencias entre o Concello de Ferrol e o Consorcio Provincial da Coruña para a prestación do servicio contra incendios e salvamento. Ben, ante as dúbidas surdidas neste punto por algún grupo municipal, o interventor vai a facer unha breve intervención para explicar algúns aspectos deste convenio de colaboración. Gracias, señor alcalde. Buenos días a todas y a todos. Explicar un poco por los antecedentes que se han producido que determinan que se traiga ahora a este pleno la ratificación del convenio con el Consorcio Provincial contra Incendios y Salvamento. Como sabéis, en la sesión extraordinaria que se celebró el día 1 de diciembre del año 16, se aprobó la prórroga de este convenio en los términos que decía literalmente del actual, aprobado por el Pleno en sesión, el Pleno Municipal de Ferrol, en sesión del 26 de noviembre del 2015. Posteriormente detectamos que el Pleno del Consorcio, en sesión extraordinaria urgente de 29 de diciembre del 2016, aprobó el texto que ahora se trae a ratificación, también fue aprobado allí por unanimidad, y fue notificado por vía de fax el 30 de diciembre del 16 al Concello de Ferrol y a través de vía administrativa de papel llegó el día 7 de febrero en el registro municipal. Las novedades o variaciones que conlleva este texto que ahora se trae a ratificación con respecto al que se aprobó en el Pleno el día 1 de diciembre son de carácter, entiendo, no esencial, dado que se refieren, bueno, en primer lugar, al periodo, que hasta ahora estaban desde el 1 de diciembre al 1 de diciembre del año siguiente, ahora viene del 1 de diciembre del 2016 hasta el 31 de diciembre del 2017. Por tanto, la aportación del consorcio se incrementa en lo referente a ese mes, que pasa de 218.000 euros a 236. La variación más importante que podemos calificar desde el punto de vista administrativo es la cláusula sexta, donde incluye o amplía lo que sería la justificación que el consorcio provincial exige o puede exigir a Ferrol para el destino de los fondos que aporta, que tampoco es que sea, como digo,
muy esencial en tanto en cuanto la normativa legal actual de subvenciones les avala, en el sentido de que pueden cualquier administración pública que subvenciona o aporta fondos tanto a otra administración como a particulares está facultada para exigir la justificación del destino de esos fondos, como es el caso ahora, ¿no?, que son fondos que tienen una finalidad concreta y determinada. Entonces, lo que añade el Pleno del Consorcio Provincial, en este caso, con respecto al texto aprobado en diciembre del 16 en el Concello de Ferrol, es que se indique que se está al corriente con las obligaciones tributarias, tanto con el consorcio como con la Agencia Tributaria Gallega y la Seguridad Social, que se informe por parte de la intervención de que se ha cumplido la finalidad de la subvención y que se indique también si se han recibido o se reciben otro tipo de ayudas o subvenciones destinadas a esa misma finalidad. Y por otro lado, también incluyen, ya por obligación, como sabéis, fue derogada la Ley 30/92 de procedimiento administrativo, sustituida por las leyes 39 y 40, y pues incluyen, en lugar de la Ley 39, de la Ley 30/92, la Ley 40/2015 de régimen jurídico de las administraciones públicas. Y como la cláusula 11 determina, tanto en el texto anterior como el que se trae a la ratificación, que es necesaria para la validez y ejecutividad de este convenio, la ratificación o aprobación por las dos entidades, el Concello de Ferrol y el Consorcio, dado las fechas a las que estamos, que se está prestando ya el servicio desde diciembre del año pasado, pues yo creo que justifica la urgencia de traer ahora mismo a ratificación ese texto, que ya digo, contaba también con el informe favorable cuando se aprobó en el Pleno del 1 de diciembre del 16, y estas variaciones que he comentado pues tampoco implican que vaya a haber un informe desfavorable. Son, como digo, puntualizaciones exigidas por la normativa. No incluye en ese sentido ninguna variación sustancial que pueda determinar un informe desfavorable, por lo menos desde la intervención. Muchas gracias. Vamos a hacer una... Señor Montes. Ben, que tal, bos días. Ben, decir que na reunión que mantivéramos coa xerencia do consorcio na Diputación da Coruña nos transmitiron que o convenio co Concello de Ferrol por parte do consorcio iba a continuar cunha prórroga na mesma cuantía e nos mesmos termos. O texto, en principio, como despois daquela reunión se mantiña, e nós, tratando de cumprir os prazos, levamos a pleno extraordinario o mesmo texto que tiñamos, actualizando as datas únicamente. Dicir que eses cambios que logo levaron ao pleno do consorcio en ningún momento foron notificados ao Concello de Ferrol, excepto unha vez feita a súa aprobación, e nin siquiera tampouco foron comunicados á Dirección Xeral da Xunta de Galicia de Protección Civil, en reunión que mantivemos con eles tanto eu mesmo como o xefe de bombeiros do Parque de Ferrol, e entón, bueno, isto é unha situación que ven dada, como se explicou o interventor, con unha serie de cambios, pero que uns cambios que introduce unilateralmente o Consorcio de Bombeiros, o Consorcio Provincial de Bombeiros, cunhas cuestións que foron unilateralmente acordadas por eles e sin comunicación previa. Muchas gracias, señora Rodríguez Mazafet. Sí, simplemente para manifestar que efectivamente si los cambios de forma unilateral, que eso es lo que no nos gusta, han sido realizados en aras a una serie de requisitos exigidos legalmente, pues los vemos en principio normales. Ahora bien, sí hay que decir que deberían requerir, en todo caso, a que esas notificaciones en su momento puedan realizarse y que esos cambios unilaterales no se vuelvan a producir, sino por lo menos informarlos previamente. Y después también, si efectivamente esos cambios ocurrieron y se tomaron por vía fax y después por papel a finales de año, a principios de este año, pues según así entendido, por las explicaciones del señor interventor, pues bueno, considerando que han pasado 6 meses, podríamos haberlo traído aquí quizá en un momento anterior de algún otro pleno anterior, de algún mes pasado. Nada más, gracias. Muchas gracias. Señora Sestallo. Sí, efectivamente o Grupo Socialista manifestou as dúbidas, por eso acudimos á Secretaría, hoxe suplente, diferente da que fixo o informe, para ver por un punto que non está dictaminado. Unha vez máis, alcalde, acudimos
con plenos que apenas ten puntos na orde do día máis que cuestións de trámite, e estas cuestións de trámite non veñen dictaminada. Xa o dixemos no anterior pleno e volve a acontecer neste pleno. Entón, sabemos a escasa capacidade do goberno para traballar, sen dúbida, pero insistimos en que se obriga o que non pode colocar a oposición na estrana situación de ter que bordear a legalidade nos para asumir que son vostedes incapaces de montar un expediente dictaminado. Se aprobou efectivamente no 11 de decembro de 2016 unha prórroga dun texto, pero que esa prórroga de texto foi modificado, como acaba de decir o interventor, polo propio pleno do consorcio no 30 de decembro de 2016, é dicir, fai 6 meses, e resulta que 6 meses despois resulta que este pleno ten que asumir sin dictaminar a responsabilidade porque o alcalde considera que é urxente. Non foi urxente en xaneiro, nin en febreiro, nin en marzo, nin en abril, nin en maio, nin en xuño, sino que de novo a oposición ten que votar un informe non dictaminado. Pero ademais acudimos á Secretaría para suplir esa carencia de informes que trae o do día de pleno, e nos atopamos con este informe do secretario feito xa no 26 de abril de 2017, do que estaría moi ben que se nos dera traslado aos grupos municipais, no que existe un informe desfavorable frente a este convenio. E di que o consorcio incumple sistemáticamente o convenio co Concello de Ferrol, non abona o que se comprometeu, está moi clara a cláusula sexta do convenio, en canto o consorcio liberará mensualmente unha cantidade de fixa que parece que non se cumple. Isto causa máis que suficiente para a resolución do convenio, di o secretario. Punto 2. Polo que respecta ao convenio para o ano 2017, o alcalde do Concello de Ferrol só poderá asinar o convenio naqueles termos aprobados polo Pleno da Corporación, polo que o consorcio deberá remitir para a súa asinatura o dito convenio tal e como foi aprobado polo Pleno. O sea, como foi aprobado en decembro de 2017. En todo caso, se non é aceptado polo consorcio, se terá por resolto o mesmo. Isto é o que di o secretario xeral municipal en Ferrol 26 de abril de 2017. Por lo tanto, solicitamos que se retire este punto da orde do día, porque si se considera tan importante ás veces que mesmo para obter unha subvención na Diputación por un céntimo, como ten acontecido neste pleno, por erros dun céntimo, efectivamente volva a pasar para subsanarse por comisión e por pleno, obviamente, cando estamos falando de cantidades moito maiores e con informes en contra do secretario, que é a máxima autoridade legal deste Concello, non vai asumir a oposición esta cuestión. Dende logo, o Grupo Municipal Socialista, se existen informes escritos ben dictaminados, favorables, vai apoiar o convenio. O que non imos a votar é con informes en contra, a solventar e a burlar a legalidade. Insisto, monten ben o expediente, fagan os informes favorables que teñen que acompañar a calqueira dictamen nun asunto de trámite, meramente de trámite, fan vostedes complicado o máis fácil do mundo, e o Grupo Socialista non terá problema. Pedimos que se retire e que se solventen os erros, senón, dende logo, non imos a votar a favor algo que ten informe en contra de Secretaría. Muchas gracias. Señora Neiros. Sí, señor alcalde, la verdad es que lamentar una vez más que un tema que, como más o menos el interventor calificó, que no suponía, no era sustancial, que tenga que generarse este debate totalmente innecesario. Yo decir efectivamente que me parece lamentable que después de varios meses en los que ustedes sabían que había que hacer esta modificación, la traigan hoy a pleno sin haber venido por comisión, sin haber sido dictaminado, sin haber explicado en comisión estas cuestiones que hoy se están planteando, sin habernos informado de esos incumplimientos que por parte del consorcio se están generando, y desde luego es lamentable, porque es que sinceramente es que son un desastre como gobierno, porque no puedo entender cómo un punto con tan poco contenido, que no es más que una modificación de un convenio ya aprobado, tenga que generar estas críticas que ustedes mismos se buscan por su incompetencia manifiesta, sinceramente. Desde luego nosotros, insisto, pedirles que no se hacen comisiones, los plenos vienen sin contenido alguno, y que aún encima tengamos que quejarnos de que este punto ha venido sin dictaminar. Claro, es que entonces ¿qué hacen el resto del tiempo? Bueno, ya nos lo imaginamos, pero en fin, lo mínimo
por favor, señor alcalde, lo mínimo, que es un tema formal, simplemente. Yo, nada, simplemente comentar esto y sí pediría que se nos diera explicaciones en alguna comisión de Hacienda, que últimamente hay una al mes, pues sobre esta cuestión, porque desde luego nos preocupa si hay este tipo de incumplimientos por parte del consorcio. Muchas gracias. Pues sometemos la propuesta a votación. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Votos en contra? Iván. ¿Abstencións? Perdón. O Grupo Municipal do Partido Popular votou a favor. Quedaría aprobado por 18 votos a favor, un voto en contra e 4 abstencións. Punto número 7. Proposta de aprobación das bases reguladoras da convocatoria para a concesión de subvencións a entidades veciñais do Concello de Ferrol para o ano 2017 e acordos complementarios. Señor Montes. Bueno, isto é un pouco a continuación do debate anterior. O que pasa que, bueno, certos argumentarios non van valer para esta cuestión, porque aquí, en este caso, pues, por exemplo, as cuantías se incrementan respecto aos anos anteriores, e decir tamén respecto ao debate anterior que se deu que na convocatoria do ano pasado houve un período suficientemente amplo, mesmo de palabra, mesmo aberto en comisión, para que os grupos municipais fixesen aquela aportación que considerasen, e o digo neste caso polo BNG, porque bueno, ese debate tuviéramos no pasado ano con Eva Espiñeira e realmente a aportación non foi ningunha. Dicir tamén que dende este goberno, por primeira vez nas mesas de valoración da subvención de promoción económica por concurrencia competitiva, por primeira vez tamén están todos os grupos municipais, que no resto de liñas, tanto en cultura como en participación si estaban, en promoción económica non estaban, e agora este ano si están. Paso a explicar os cambios, paso tamén a xustificar un pouco tamén o que motivou que estemos en xuño presentando estas liñas de axuda. Pois houbo, como explicaba antes Suso Bastarrechea, unha tentativa de modificación das bases xerais. Estas son as bases específicas de participación, anteriormente eran as bases específicas de cultura, e esas bases xerais están vixentes en este Concello moito antes tamén de que estivera o Partido Popular. Por tanto, tamén o Partido Popular fixo, polo menos en canto ás bases xerais, unha política continuista, onde moitas veces pues, tampouco é cuestión de ver eses temas como negativos. É dicir que dende que temos esas bases xerais aprobadas, a administración cambia, a administración tende cara a unha administración electrónica, temos unha nova lei de procedimento administrativo, e o que ten que facer este Concello é tratar de que os procedimentos sexan áxiles e simplificados, tanto para as entidades, para o propio funcionamento do Concello e para o propio traballo dos funcionarios. Sabedes e sabemos que cando chegamos aos períodos de xustificación, prácticamente hai que ir unha por unha, pasando e revisando todas as facturas que presentan as entidades, e iso supón un traballo para os funcionarios e as funcionarias desta casa inmenso, o cal é de agradecer. A tentativa nosa é que vayamos hacia un modelo de conta simplificada, onde haxa unha relación de facturas que se presentan, que se justifique mediante esa relación, e posteriormente teria que haber unha inspección propia para ver que esa relación de facturas está debidamente cumprimentada. Unha das cuestións que fixeron que ese documento de bases xerais non pudera chegar a termo, e asumimos a nosa responsabilidade polo feito, é a tratar de axustar esas bases ás bases de execución do orzamento. Ahora sí que paso a explicar as diferencias introducidas polo negociado de participación respecto a estas axudas, unhas axudas que foron explicadas
tratando de solventar as dúbidas que puidera haber as entidades veciñais en días anteriores ou semanas anteriores, onde explicamos que as diferencias están en que a liña 1 pasa de 70.000 a 80.000 euros, a liña 2 mantense en 20.000 euros e que ambas as liñas son permeables entre elas, quer dicir que o que sobra de unha pode pasar a outra sin necesidade de ter que facer ningún outro trámite. Os gastos de enerxía eléctrica para as entidades que non teñen local propio mantéñense no 100%. O período de as actividades deberán priorizarse, deberán logo xustificarse actividade por actividade, non como anteriormente, que o que se facía era unha relación de actividades a subvencionar e logo unha subvención, logo unha xustificación desas actividades un pouco en global e non o mellor actividade por actividade. O período de realización das actividades tamén se adapta á anualidade, pasan do 1 de xaneiro do 2017 ao 31 de decembro de 2017 e son actividades subvencionables aquelas de tipo físico, aquelas de ocio, tempo de lecer, de tipo formativo e informativo a colectividade, actividades sociais e actividades que fomenten a participación cidadá e o apoio a outros colectivos do barrio. Existen outras uns gastos non subvencionables, que son o pagamento de cuotas de afiliación en federacións e outras entidades, os gastos de viaxes de ocio, gastos de manutención realizados por personal das entidades, gastos inventariables, mobles, equipamentos informáticos e demais. Isto se introduce para evitar algunha pequena dúbida que había referente a subvencións de outros capítulos, como podía ser mobiliario, como podía ser de obras, que en algún caso algunha entidade por facer unha obra que non é subvencionable, pois se quedou sin esa liña de axuda. Os gastos propios de hostelería, produtos alimenticios, tampouco son subvencionables, agás aqueles típicos das actividades como poden ser a celebración do San Xoán, o Entroido ou o Magosto, que están relacionados con a nosa cultura propia. Decir que tamén o criterio de poboación de área de influencia da entidade baixa, o número de puntos e o número de actividades programadas tamén baixa. O período de xustificación que acababa o 15 de novembro agora amplíase ata o 31 de marzo de 2018 e as entidades poderán facer xustificacións parciais ao longo do ano. É dicir, que no momento da aprobación destas bases, as entidades a mes de xuño en todo caso, cando entre en vigor estas bases, poderán xa empezar a xustificar todas as actividades que levan feitos ao longo do ano, co cual tamén a súa liquidez mellorará e co cual traballarán con moita máis holgura na súa programación. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Señora Rodríguez Masafré. Sí, muchas gracias. Bien, simplemente manifestar que efectivamente en comisión fuimos informados de todas esas modificaciones, manifestar que vemos correctamente la justificación y el control en el dinero público en relación a las actividades que las asociaciones dicen realizar y demás, que en ese sentido la fiscalización y el control es necesaria. Y por otro lado, el poder que las líneas sean permeables y que además haya una posibilidad de justificar parcialmente las actividades para ir percibiendo con carácter fraccionado dichas subvenciones, posibilitará que efectivamente haya un mayor desahogo en las asociaciones y pueda existir una mayor participación en las actividades y un mayor, un mejor ambiente, por lo menos en la parte económica, en lo que es las asociaciones vecinales. Por ello vamos a votar a favor. Gracias. Muchas gracias. Señor Rivas. Grazas, señor alcalde. Eu únicamente decir que, e quixera lembrarlle ao señor Montes que o goberno son vostedes e quen ten que facer as propostas son vostedes. Polo menos o señor Bastarrachea non lle bota a culpa aos demais e asume a súa responsabilidade. Eu únicamente decir que as bases que nos propoñen supoñen cambios formais de carácter administrativo que nos poden parecer mellor ou peor, pero que no fondo non alteran os criterios xenéricos que se tiñan aplicado ao longo do ano pasado. O ano pasado aconteceu algo similar, con algunhas modificacións que nos parecían positivas en criterios que se incorporaban e que alteraban as porcentaxes de aplicación e que facía que nos abstivéramos ante a proposta que vostedes nos facían.
creo que coa proposta que nos traen hoxe o criterio que temos que manter debe ser coherente e manteremos a nosa abstención e en todo caso repítolle o mesmo que lle comentaba o responsable da área de cultura e é que agardamos que o seu compromiso de facer unha modificación sustancial destas como das bases de culturas e as de asociacións deportivas sexa levada a termo cando menos para a próxima anualidade. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Aneros. Sí, muchas gracias, señor alcalde. Bueno, señor Montes, o ano pasado non introduxeron ningunha modificación, as aprobaron no mes de xuño, é dicir, hecho mesmo. O certo é que me di que hai unha tentativa de modificación das bases xerais. Bueno, eu non a vin. Podemos creer ou non creer, pero non a vimos. En todo caso, creo que son cousas independentes porque esa modificación das bases xerais este ano a estas bases non lle van a afectar, eso sí que está claro. Co cal, insisto, como lle dixo o ano pasado, seguimos con excusas de mal pagador para xustificar os retrasos realmente injustificados. Estamos na mitade do exercicio e aínda veñen agora a aprobación das bases. Dende logo, nos atacábanos dicindo que éramos continuistas. Pois sí, somos continuistas das cousas que van ben. Proba delo é que o ano pasado vostedes aprobaron as mesmas bases que as nosas, non debían de ser tan malas. Este ano as modificacións que introducen, pois bueno, non son moi sustanciais que digamos, son máis cuestións técnicas como vostedes comentaron, así que noraboa por ser continuistas tamén vostedes, a pesar de que cando nós éramos continuistas vos nos criticabades e agora compartides o que antes criticaba. É o que ten a coherencia deste goberno, que di unha cousa cando está na oposición e di a contraria cando está gobernando, pero eso vos pasa en todo, en xeral. Decía vostede tamén que, bueno, hai un incremento da cuantía destas subvencións. Bueno, a min sí que me preocupa unha cuestión que non sei se non procede que se incorporen as bases ou si, que é que hai unha condición, é dicir, esa incorporación, esa partida orzamentaria de 100.000 euros vai condicionada á entrada en vigor do expediente de modificación de créditos por transferencia solicitado de intervención en maio de 2017. É dicir, a partida orzamentaria destas bases está condicionada. Eso preocúpame, porque se hai unha condición, pode darse esa condición ou non. E se se dá ou non, a diferencia entre unha e outra é que haxa subvencións ou non as haxa. Entón, sí que o mellor sería convinte que nos aclarara exactamente se esa condición pode darse, se xa está solventada ou cal é o punto actual, porque estamos xogando con 100.000 euros que é o importe destinado a estas subvencións. Despois, en canto ao contido, pois bueno, eu dende logo a sensación que me chegou por parte das entidades veciñais non é dun gran contento con respecto a estas modificacións e dende logo creo que obxectivamente hai cuestións que son criticables. É criticable que ata o de agora o período subvencionable fora dende o 1 de novembro ata o 1 de novembro dun ano a outro e agora vos o cambiades. Entón, dende o 1 de xaneiro ata o 31 de decembro. Que supón eso a efectos prácticos? Pois que nas bases deste ano o período de novembro e decembro non vai incluído, co cal as entidades veciñais que teñan gastos neses 2 meses as van a perder, e as van a perder pois por unha deixación deste goberno, porque esa era unha cuestión evitable simplemente con que as entidades veciñais tiveran a información deste cambio. Co cal, 2 meses perdidos para as entidades veciñais. Outra cuestión, ata o de agora os pagos en efectivo ata 150 euros estaban permitidos, podían acollerse a estas subvencións, a partir de agora non. E que pasa con eses gastos que as entidades veciñais sufragaron en efectivo durante todo este ano? Pois que tampouco lles van a cubrir con esta subvención esas cuantías. E o certo é que se as entidades tiveran esa información previamente, este ano pois terían evitado esta situación e non perderían ese diñeiro. Estas cuestións
son moi doado de arranxar, é ter información, que as entidades veciñais coñezan anticipadamente cales son os cambios que o goberno pretende introducir nestas bases para poder actuar en consecuencia, pero claro, como aínda encima chegamos ao mes de xuño coa aprobación das bases, pois o que pasou tempo para atrás, pois o van a perder. En concreto, destas dúas cuestións. E, por último, bueno, hai cuestións que, dende logo, nos non compartimos, en fin, a reducción do 90% ao 80% como límite máximo de subvención por cada unha das actividades, creemos que é un paso atrás, pero, bueno, en todo caso, en fin, desde logo, nos parecía máis oportuno deixalo no 90%. E, por último, en canto á xustificación parcial e o pago fraccionado e anticipado, bueno, está previsto nas bases de execución do orzamento, co cal, pois era, aínda que non estaban nas bases propiamente, era unha cuestión que tamén era factible ata o de agora, co cal tampouco é ningunha novedade. En todo caso, lamentar as formas, lamentar que estas modificacións cheguen tarde e que esa tardanza estea ocasionando e vai a seguir ocasionando perxuicios nas entidades veciñais. Muchas gracias. Señor Montes. Ben, decir que o cambio ese orzamentario non vai ter inconvinte en que as liñas se manteñan tal e como está na proposta en 80-20, e decir que cando un modelo de bases trata de adaptarse ao principio da anualidade, pois sexa agora ou sexa en outro momento, pois eso iba a ocurrir. O feito é un criterio que creo que debe seguir cualquier tipo de convenio, cualquier tipo de subvención, que o criterio da anualidade. Eu creo que aquí nos estaba xenerando, e sobre todo pola reincorporación de remanentes, o tema que pasou con deportes, que tamén pasou en outras áreas, onde con fondos propios do orzamento do ano seguinte houbo que pagar as subvencións que non se puderon pagar no exercicio anterior, e isto que fai é tratar de limitar esa cuestión pois a ese período de marzo e a unha porcentaxe mínima para que non afecte a programación dunha área como ten acontecido en deportes. Entón, e tamén simplemente para comentarlle o BNG, é certo que a responsabilidade do goberno é a elaboración das propostas, pero cando se abre ese período, bueno, pues unha o fai coa intención de dar a capacidade de participación aos grupos, a iniciativa e a parte propositiva que poda ter cada un dos grupos ou cada un dos membros do pleno, e se vostedes renuncian sistemáticamente a esa cuestión, pois é unha cuestión que en todo caso é lexítima e non vou entrar, pero bueno, é unha oferta que seguirá en pé, porque como decimos, bueno, pues un goberno en minoría, pues o debate e a búsqueda de consensos pues ten que ser a liña a seguir, nada máis. Muchas gracias. Señora Neiros. Non, eu simplemente por concretar é que, claro, me di que non vai haber problema, pero que o certo é que hai un RC por esos 100.000 euros e non sei se esa modificación xa entrou en vigor ou non, se existe ou non existe, entón é un pouco contradictorio. Non sei se o mellor pola intervención se nos pode aclarar a cuestión, porque existe unha retención de crédito e en cambio as bases van condicionadas, é unha cousa que, bueno, é un pouco incoherente, quizáis. Señor Montes. Señor interventor. Si hai RC, evidentemente es que ya existe crédito adecuado y suficiente, y eso supongo que sería al hacer las bases en ese momento que estaban pendientes. En todo caso, sí, claro que es no solamente para las subvenciones, cualquier gasto con cargo al presupuesto, como sabéis, tiene que tener crédito adecuado y suficiente para poder efectuarse por ley de haciendas locales. Xa, pero o caso é que nas bases vai incluída esa condición, por eso era dúbida, porque evidentemente se xa existe debería non incorporarse esa condición nas bases, porque dende logo creo que non procede, xenera unhas dúbidas que son innecesarias, non debería terse modificado, e non sei se o mellor oportuno é que se suprima e se modifique in voce neste pleno para que non se publique. Eu simplemente o poño de manifesto porque dende logo creo que condicionar a entrada en vigor dun expediente que xa está elaborado, pois non sei, non me parece moi oportuno, pero bueno, en todo caso a decisión é do goberno. Señor Montes.
non temos ningún problema en que eso si supón unha aclaración, pero que se suprima. En todo caso, tamén que me quedo pendente por contestar e xa para pechar a cuestión dos porcentaxes de subvención ao 80% e ao 20% por parte de entidade, a xustificación respecto ao 100%, o único que fai é que os criterios de subvención as diferentes entidades que hai en esta cidade, sexan de participación, sexan de promoción económica ou sexan de outras, que sexan as mesmas. Eu creo que tamén é un exercicio de corresponsabilidade no sentido de que as entidades entendan, ou os veciños entendan, ou nós mesmos como sociedade entendamos o que é unha subvención e o que é unha colaboración ou o que é un acto organizado directamente polo Concello. En este caso, eu creo que hai que poñer en valor ese traballo que fan as entidades e a boa predisposición que poda ter o Concello mediante as liñas de axuda, pero en esas liñas de axuda eu creo que temos que ser o máis rigurosos posibles, porque o que faremos así é que as entidades que fan e que cumplen as bases, que cumplen os requisitos e a proposta de dinamización dos barrios e demais, pois sexan as beneficiadas e aquelas que, bueno, pois non teñen esa capacidade ou os criterios pois levarán a que a liña de axuda que leven sexa menor. Moitas grazas. Pois sometemos esta proposta a votación. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobado por 22 votos a favor e unha abstención. Punto número 8. Dar conta das vítimas mortais por violencia de xénero dende o 17 de maio ata o 15 de xuño de 2017. Agora, no apartado de mocións, como solemos facer en todas as sesións plenarias, imos alterar a orde das mesmas en función das intervencións pedidas. Por lo tanto, a primeira moción en debatirse será a número 10, do Bloque Nacionalista Galego, a segunda, 14, do Grupo Municipal Socialista, relativa a pasarela peonil de Santa Mariña, e a terceira, a moción dirixida ao Pleno en apoio ao Comité de Empresa e Xunta de Persoal de Correos e Telégrafos. Por tanto, ten a palabra Bruno López Teixeiro. Bon día, concelleiras, concelleiros, alcalde de Ferrol, veciños e veciñas. Desde a pasada segunda-feira conseguimos, con a presentación desta moción, que o que algúns consideran un tema non prioritario se debata na rúa, nos centros de traballo, nos bares, nas redes sociais, nos medios de comunicación e nos gabinetes de moitos políticos. Chegamos aquí con unha boa parte das cartas encima da mesa, tal e como nos fixeron saber os distintos partidos representados neste pleno municipal a través dos medios de comunicación. O Partido Popular manifestou, en boca da súa portavoz Martina Neiros, que gostaría de que no pleno se tratasen asuntos máis relevantes para a cidade que este. É ben curioso que a portavoz popular declare isto, referíndose á modificación do nome dunha praza, cando apenas un mes se somaba ao pelotón de fusilamento do alcalde Jorge Suárez pola falsa polémica criada a partir da petición dunha rúa para o veciño de Las Rozas, asasinado en Londres polo terrorismo yihadista. Terrorismo financiado polos réximes feudais da Arabia Saudí e Qatar, os mesmos con os quais o actual réxime español mantén magníficas relacións. Terá entón que explicarnos a señora Martina Neiros cual é o criterio para escoller o que é relevante ou non o é. Non cuestionamos a valentía de Ignacio Echeverría, como tampouco cuestionamos a valentía de todas e todos aqueles ferrolanos asasinados polo franquismo, ese franquismo que vos, o Partido Popular e Ciudadanos, se nega unha e outra vez a condenar. Pois ben, foi precisamente a ditadura franquista a que decidiu de maneira arbitraria suprimir o nome tradicional da Portanova. Díganos, señora Neiros, sería máis relevante unha moción solicitando unha medalla para a Virxen de Chamorro, tal e como propuxo o seu partido político en Pontevedra? A nomenclatura das cidades é competencia do Pleno Municipal e é aquí, neste salón, concelleiros e concelleiras, onde debe debaterse. É certo tamén que hai moitas cuestións urxentes na nosa cidade. Unha cidade que se desangra demográficamente, que ten unhas percentaxes brutais de desemprego. Mas estas cuestións non van mellorar porque se manteña o nome ilexítimo da Praza de España. Non sabemos tampouco que votará hoxe o Partido Socialista Obrero Español, mas as palabras da señora Sestallo, a imprensa,
adiántanos a pouca disponibilidade para levar avante esta proposta democrática, antifascista e galega, que, entre outros e outras, honra a todas aquelas socialistas asasinadas na nosa cidade polo criminal réxime franquista. Confiamos que pola memoria de Xaime Quintanilla, López Bouza, María Abella, Milagros Nidáguila ou Matías Usero voten a favor desta iniciativa. Señora Masafret, fala vostede de provocación. Vostede, temos que lembrarlle qual foi a súa primeira proposta neste Concello. Temos que lembrarlo. Equivócase ao afirmar que temos fobia a todo que leve a palabra España. Equivócase. Se o problema é que queren unha praza de España, propoñan outro lugar. O que non solicitamos hoxe aquí é que non estexa na Porta Nova, usurpando o nome que o noso povo deu a ese lugar. E non, señora Masafret, non queremos voltar ao século XIX. Non queremos. Quizás vostedes sí queran voltar aos séculos oscuros e acabar con cualquier vestixio do que significa a nosa lingua. A 6 da tarde do 14 de setembro de 1953, o general golpista Francisco Franco Bamonde inauguraba a Plaza de España, na súa cidade natal, con a presenza, entre outros, de varios ministros, o alcalde franquista José Manuel Alcántara Rocafort e outras forzas vivas chegadas de diferentes pontos da Galiza e do Estado español, nun acto, sí, de exaltación do réxime. Así o recollen as crónicas da época, que poden ser consultadas por vostedes en cualquier hemeroteca. Ainda nos días de hoxe, e incumplindo a Lei de Memoria Histórica, nunha das esquinas da praza está presente unha placa de pedra que lembra este facto con a lexenda: bajo la égida de nuestro caudillo se inauguró la obra desta plaza del nuevo Ferrol. Desta maneira, un goberno ilexítimo, seguido dun golpe militar, que asasinou entre 1936 e 1939 a máis de 3.000 galegas e galegos, pois cumpre lembrar que na Galiza non houbo frente bélica, sustituía un topónimo con 142 anos de historia. Até 1953, a malchamada ainda hoxe Praza de España era coñecida popularmente como Porta Nova, desde que en 1811 se acrescentaba unha nova entrada de acceso á cidade departamental na súa muralla defensiva. Como saben, esta Porta Nova comunicaba directamente o bairro da Madalena con a Estrada de Castela. Mas non como din aqueles e aquelas que a zona nunca se chamou Porta Nova. Non é certo. Alén das persoas que ainda recordan que esa zona, ese campo que estaba foras de murallas, se chamaba Porta Nova, os medios de comunicación da época, por certo, que non se poden denominar de esquerda, digamos, por exemplo, esta noticia de la Voz de Galicia do 4 de outubro de 1940, na que di: en la Puerta Nueva se cayó ayer de un tranvía el niño de 9 años Celso Pita Couce, causándose erosiones en la cara y pierna izquierda, de la que fue curado en la casa de socorro. Ou aquela de agosto de 1940, na que unha visita das moitas que facía o carniceiro de Ferrol a súa cidade natal, di: en la Puerta Nueva rindió honores una compañía de infantería y durante el tránsito por las calles hasta la Capitanía General del departamento, las ovaciones clamorosas de sus paisanos se multiplicaron en honor del caudillo que respondía al saludo de los ferrolanos. Como ven, non nos inventamos nada. Están nas crónicas e está escrito. Como afirmamos, foi un goberno ilexítimo de un réxime ilexítimo que realizou esa sustitución arbitraria. Aínda así, hai aínda viciños e viciñas de certa idade que na nosa cidade lembran perfeitamente o nome originario da praza, xunto ás expresóns de porta fora ou de porta dentro. Queremos lembrar tamén que outras cidades galegas en que aconteceron fatos semellantes, como Compostela e Lugo, recuperaron os nomes tradicionais para as prazas correspondentes, retirando o nome de Plaza de España imposto pola ditadura franquista. Referímonos, no caso da capital galega, a Praza do Obradoiro, e no caso de Lugo, a Praza Maior. Parécenos unha grave responsabilidade desviar o sentido desta proposta para supostas incitacións ao odio contra ninguén. Odio é sabotar murais dedicados a persoas fusiladas polo fascismo, como o ferrolano Camilo Díaz Baliño, como sucedeu estes días na fachada do noso centro social. Odio é a presentar mozóns contra o galego nunha cidade en que, debido ás nefastas políticas lingüísticas aplicadas até hoxe, o galego é cada vez menos falado, cando até há unhas décadas era o idioma maioritario.
Non, señoras e señores, non se equivoquen. Non é odio a España, é amor a Galiza, amor a nosa cidade, é amor a nosa identidade como pobo. Por todo isto, desde a Fundación Artabria, achamos que o Pleno Municipal de Ferrol, no exercicio das súas competencias, debe facer valer a Lei de Memoria Histórica no seu artigo 15 e camiñar cara a recuperación dos nosos sinais de identidade colectiva, recuperando o nome tradicional da Portanova, rexeitando a permanencia do nome imposto polo franquismo Plaza de España. Para finalizar, só fica afirmarnos que para nós xa foi un éxito que este debate chegase hoxe a este pleno. No caso de non ser aprobada esta moción, asumiremos o resultado, mas dicer tamén que volveremos a tentalo, e estamos certos de que Ferrol, igual que antes Lugo, Compostela e outras cidades, recuperará os nomes tradicionais ilexitimamente usurpados polo franquismo. Quen sabe, se nunha segunda tentativa non conseguiremos, como aconteceu en aquel pleno de 1982, con a proposta do socialista Quintanilla, que Ferrol recupera a súa Portanova, como daquela abandonou o insultante apelido del caudillo. Moito obrigado. Muchas gracias. Muchas gracias, señor López. Señor Rivas. Grazas, señor Suárez. Eu quixera empezar dicindo dúas cousas. En primeiro lugar, agradecer á Fundación Artabria ter achegado esta proposta que creo que suscita un debate interesante, e a segunda, condenar a intolerancia, a falta de respeto por posicionamentos y posturas ideolóxicas y políticas diferentes, e que se evidencia na violencia que esta asociación ten sofrido estes días diante das portas do seu centro cultural. E en terceiro lugar, quixera pedirlles a todos e a todas vostedes que non se autoenganen e que non nos autoenganen a nós tampouco. Este é un debate que vai de algo máis que de cambiarlle o nome á praza dunha cidade. Porque a primeira pregunta que seguramente nos teremos que facer é se este é un tema importante. E eu quixera que vostedes nos dixeran se este é un tema importante. Que nos dixeran as súas organizacións políticas. Se cadra lle podemos preguntar ao portavoz de Ciudadanos no Congreso dos Deputados. Preguntemos ao señor Girauta, que afirmou que o Bloque Nacionalista Galego era unha organización violenta. Non sei se violento é decir que un debate plenario é unha provocación. Eu non sei se iso é violencia. Preguntémoslle ao xornal ABC, que afirmou que este espazo foi presidido durante anos por unha estatua ecuestre erixida mediante unha colecta popular nos anos 60. Unha colecta popular. Isto non é violencia. Preguntémoslle a canles de televisión que non coñecen a existencia de Ferrol máis que por saber que aquí naceu un dictador. Preguntémoslles a todos estes colectivos se este é un debate importante, porque se non ten ningunha trascendencia, se para vostedes isto non ten ningunha importancia, cambiémoslle o nome. Cal é o problema que teñen por cambiarlle o nome a esta praza? Se para vostedes isto non ten importancia, fágano, voten a favor desta proposta. Porque no día de hoxe nos traemos dúas mocións a debate. Unha relativa ao cambio deste nome e outra relativa ao transporte público. Seguramente tampouco estén de acordo coa proposta que traemos en relación ao transporte público nesta cidade, pero non foi o Bloque Nacionalista Galego quen decidiu que cal de esas mocións era máis importante para vostedes. Para nós estas dúas cuestións son importantes. Pero non vexo que o portavoz do seu grupo no Congreso dos Deputados de Ciudadanos lle preocupe o transporte público na cidade. Non vexo que lle preocupe se podemos chegar a Doniños ou a Covas en autobús.
Non vexo que lle preocupe que os nenos e nenas desta cidade non poidan achegarse aos centros escolares, pero sí vexo que lle preocupa moito que lle poidamos cambiar o nome á principal praza que ten esta cidade. Lle preocupa moito que poidamos facer eso. Lle preocupa moito que poidamos exercer unha competencia de carácter exclusivamente municipal. Ao portavoz do Congreso dos Deputados dunha organización política de carácter estatal. Ten unha preocupación grandísima por estas decisións. E o que nos deberíamos preguntar é por qué. Por que existe este debate? Por que lles importa tanto? E a resposta é bastante sinxela, é bastante fácil, e é que nesta cidade hai temas que son tabú. Temas dos que non se pode falar. Símbolos que non se poden mudar. E o primeiro que eu quero decir hoxe, aquí, e reivindicar, é o dereito a poder expresar por parte de calquera colectivo as súas opinións de maneira libre. Basta xa de que se censuren os debates en esta cidade. Basta xa de que haxa tabús, porque sinceramente desde o Bloque Nacionalista Galego non lle temos medo. Non lle temos medo a vostedes nin a ninguén. Hai temas sobre os que se impón un silencio absoluto coas excusas máis variadas e variopintas. Aquí temos oído decir de maneira reiterada que se fala de temas que non teñen carácter municipal. Temos oído outras veces que non se poden debatir temas porque xa se debatiron e que, por tanto, volver a debatilos é un agravio. Unha curiosa maneira de entender a democracia por parte de algunhas das organizacións que teñen representación en esta corporación. E outras veces, como esta, se ten argumentado que estes temas non son importantes. Pero, sinceramente, nós non imos aceptar estas censuras. Non o fixemos nunca e non o vamos a facer agora. A segunda cuestión que hoxe quixera deixar clara e evidenciar é apelar á restitución da memoria, a eliminación dos vestixios dun réxime ilexítimo que adoptou decisións ilexítimas e que obviamente non se fixeron porque sí, porque foi o mesmo dictador quen se achegou a esta cidade para poder inaugurar e renomear un espazo como a Praza de España. Supoño que naquel momento ese señor tamén tería cousas importantes que facer e se o fixo será porque considera importante esta decisión. Polo que temos todo o dereito a decidir como queremos nomear os espazos das nosas cidades. E máis, cando isto ven imposto polo capricho de unha persoa e de un dictador que gobernou esta cidade e este estado ao longo de moitísimos anos e que o fixo de maneira absolutamente ilexítima e criminal. Algo ao que temos dereito e que estén feito en outras cidades, xa se comentou na anterior intervención, cidades como Lugo, ou cidades como Santiago, pero que en Ferrol supón un problema grave, porque Ferrol foi a cuna de este señor, a Ferrol foi a cuna de este dictador, e suprimir calquera símbolo vinculado coa dictadura é un acto de recuperación da nosa memoria. E iso é importante. É importante para todos os veciños e veciñas desta cidade e é importante para nós. Decía, señora Aneiros, que lle gustaría falar de asuntos máis relevantes que a este. Decía estes días. Non sei se se estaba a referir á presentación da moción que presentaron para retirar o busto do Borbón do edificio municipal. Decía vostede, señora Masafret, que esta era unha provocación. Non sei se considera vostedes unha provocación que os traballadores poidan reclamar os seus dereitos ante os seus xefes. Non sei se considera que é violencia as declaracións feitas por representantes da súa organización política. Non o sei, pero sí sei, como lles decía, que suplantar a memoria dunha cidade polos caprichos dun señor e dun dictador non se pode
tolerar. Calquera nome imposto por un dictador supón recordar esa etapa tan negra e hai que recuperar a dignidade de unha cidade. E para iso é fundamental restituir a súa memoria. E esa memoria pasa por ser conscientes de cales son os símbolos. E obviamente esta praza é un símbolo. E esta é a terceira cuestión que hoxe quixera expoñer. E é que esta é unha proposta galega, unha proposta democrática e é unha proposta antifeixista. Democrática porque temos dereito a facelo. Galega porque esta cidade existía moito antes de que o Estado español existise. Por moito que vostedes nos queiran facer creer que existimos grazas a ese Estado español. Por moito que vostedes se empeñen en afirmar que sin ese Estado español nós non seríamos nada. E democrática porque, si como vostedes afirman, foron os ferroláns os que decidiron o nome deste espazo de maneira libre, non terán problema en que isto poida acontecer e lle poidamos mudar o nome a este espazo principal da nosa cidade. Moitas e moitas de vostedes estarán seguramente pensando que presentamos esta proposta porque rexeitamos todo aquelo que signifique España, que signifique Estado español. E pensarán, seguramente, para poder ter vostedes a conciencia tranquila de todas aquelas decisións que levan adoptado nestes plenos ao longo de todos estes meses. E, sinceramente, a nós non nos move ningunha motivación de odio, pero o que sí é certo é que nós non estamos cegos. E é evidente que se hai algunha cidade que ten sufrido a dependencia do centralismo do Estado español é esta. O Estado nos impón un veto ao naval. O Estado obríganos a pagar por obras da súa competencia como os do saneamento. Non paga un euro por ocupar máis do 20% do solo de esta cidade. Desmantela as comunicacións como as infraestructuras ferroviarias de saída de esta cidade. E esta dependencia para vostedes é o normal. E pensan que así, cumplindo sumisamente co que lles din nesta estrutura xerárquica, van a sair mellor parados que rebelándose ante ela. E aínda así, aínda sendo esta a realidade, non se atreven a cambiarlle o nome á principal praza de esta cidade, símbolo de todo isto, porque isto non é máis que un símbolo. Porque a realidade é que as persoas que eu teño aquí diante, que están sentadas en esta bancada principal, teñen que asumir sumisamente un convenio co Estado que obriga a pagar millóns de euros por obras que debería asumir o Estado. Estas persoas teñen medo a rachar un convenio con Defensa que ausime o Estado de Parcal calquera tributo e nos obriga a manter esas propiedades. Estas persoas aceptan a imposición do Ministerio de Facenda do Estado que limita ao mínimo o gasto que se poida producir nesta cidade e que nos está levando a asfixia por medo ás represalias da burocracia dese aparato. E todas esas cuestións a vostedes non lles ofenden. Lles ofenden que lle poidamos cambiar o nome a unha praza en esta cidade. E a cuestión final é se esta proposta resolve algo. Se esta proposta sirve para algo e se ten algún significado. E para nós, obviamente, sí. Resolve algo moi importante e é que nesta cidade empecemos a afrontar o futuro sen medo. Porque se non somos capaces de cambiarlle o nome a unha praza, se temos medo de facer iso, dificilmente imos poder rachar un convenio con Defensa de usura. Dificilmente imos poder exixirlle a Fomento que pague as obras de saneamento que debería pagar. Dificilmente
imos poder decidir en que vamos a gastar o diñeiro que recaudamos cos nosos impostos día tras día, sin que un Estado que decidiu rescatar as entidades financeiras nos controle e limite as posibilidades de gastar o diñeiro como nos decidamos. Dificilmente poderemos derrubar unha muralla que nos separa do mar e que fai que esta cidade siga incompleta. Por todas estas razóns, esta proposta é importante, é moi importante. Moitas gracias. Muchas gracias, señor Rivas. Señora Rodríguez Mazafrén. Muchas gracias, señor alcalde. Bueno, antes de iniciar en lo que es la moción en sí y hablar de ella, voy a condenar explícitamente, concretamente, ya lo hice en redes en su momento, que existan actos de violencia en las puertas de ningún centro cultural y, por supuesto, en el centro de la Fundación Artabria. Es totalmente condenable. Como condenables son 50.000 cosas que a lo mejor ustedes no condenan. Pero, en fin, no voy a ir por ahí. Simplemente lo que voy a explicar es que creo que no van a quedar sorprendidos, y usted, señor Rivas, tampoco, si les digo desde un inicio que Ciudadanos se va a oponer totalmente a que el cambio del nombre de la Plaza de España. Y si le molesta la libertad de expresión en redes que pueda tener pues nuestro grupo, portavoz del grupo en el Congreso, el señor Girauta, pues es un problema de molestias que siento mucho decirle que seguirá haciendo a él lo que le parezca y a mí también. Motivos para que no se produzca el cambio nos sobran. Y además, escuchándole a usted y a la Fundación, nos han dado todavía más motivos. Porque, efectivamente, señor Rivas, esto es una provocación. Y además, ustedes, señores del BNG, lo que están haciendo es, les molesta el nombre de España. Y tanto es así que están siguiendo la política de Ana Pontón, su jefa de filas, cuando ayer presentó la política del paso adiante. No me van a decir lo contrario a mí ahora. Entonces, literalmente, y se lo voy a leer tal como lo pone, dicen en su moción, considerando que hai que acabar con todos os vestixios de violencia simbólica que aínda permanecen nas nosas rúas, prazas e espazos públicos. Bueno, me parece increíble. Mire, violencia simbólica, quizá no tan simbólica, y voy a explicarle después por qué. Es la que ejercitan año tras año la Fundación Artabria, colocando pegatinas en el logo, con el logo del concello encima de las verdaderas plazas y de las verdaderas placas con los nombres de las calles de Ferrol, cambiándolas y confundiendo así a los ciudadanos. Estos actos, además de ser vandálicos, sí se pueden llamar violencia simbólica o no tan simbólica. Además de incumplir y provocar infracciones de normas administrativas y de la ordenanza municipal, le voy a recordar que esas conductas pueden incluso estar tipificadas y son reiteradas, como han sido a lo largo de los años, y así te presumen de ello, de una conducta tipificada en el artículo 263.2 del Código Penal sobre daños sobre el dominio de uso público. Porque le quiero recordar, y también a la Fundación, que no es necesario menoscabar y causar daños en el mobiliario de uso público de cuantía económica, sino simplemente con menoscabar la funcionalidad y perturbar la utilidad para la que están esas placas puestas, ya se cumple el tipo del delito. Además, este delito es de dolo, de intención, y no es necesario siquiera que llegue a producirse ningún daño monetario, como reitero. Así pues, hablando de violencia, mírense un poquito y aplíquensela a ustedes. La violencia simbólica, o no tan simbólica, es esa. Hablan de la identidad de Ferrol, que hay que recuperarla, y estamos de acuerdo. Vamos a recordarles también que Ferrol está muy ligada desde el siglo XVIII, tanto su desarrollo social, cultural y económico, a la corona de España, a los astilleros navales que construían barcos de guerra para nuestra armada, no para otras armadas, como hoy en día, que también pasa, y también durante siglos fue... Durante si no mantén silencio, ten que abandonar o pleno. Durante siglos fuimos la referencia de la Marina de Guerra española. Entonces, un momento. Señor Cebral, se intervene o pleno, ten que abandonar a sala. Continúe. Por favor, silencio. Moleste a quien moleste, durante el siglo XVIII, nuestra ciudad, con su cultura, economía y sociedad, estaba vinculada a la construcción de barcos de guerra propiciados por la corona española y además fuimos la vanguardia y la referencia por el ejército de nuestra Marina de Guerra española también. Esa es nuestra tradición. Sí es cierto, además, que en el siglo XII
se construyó en la Edad Media una muralla que recorrió la ciudad de Ferrol, pero que se reforzó en el siglo XVIII y realmente es una nueva reconstrucción para la defensa de nuestro arsenal militar. También hay que recordarlo. Entonces, ya en el 1908, en las garitas o en los baluartes de esas murallas, se llamaban baluarte del rey, baluarte del príncipe. ¿Dónde están esos nombres? ¿Por qué no quieren recuperarlos? Esos no, ¿verdad? Dentro de las murallas estaba el casco antiguo de Ferrol. Y sí es cierto que había una puerta, que se llamaba Puerta Nueva, efectivamente, que era la entrada y la salida a la ciudad de ese casco, que era el origen de Ferrol. Pero, y fuera de esa muralla y fuera de esas puertas, existía un campo yermo, donde después, posteriormente, años después, se construyó la Plaza de España. No estaba la Plaza de España, no se llama nunca Plaza de Portanova. La Plaza de Portanova la tenemos en la salida de la entrada de Ferrol, conmemorando precisamente y recordando ese arco. Sí, ese arco. Sí, y la tenemos ahí, es la salida y la entrada a Ferrol, por esa Portanova. Entonces no nos quieran confundir, hablando de un nombre que nunca tuvo esa plaza. La plaza efectivamente fue construida e iniciada en 1940, pero por problemas económicos hasta el 53 no se inauguró. Y en esa época, efectivamente, y condenando la dictadura de un señor que nació aquí, efectivamente, y que llevó muchos sinsabores, no solamente a la ciudad de Ferrol, sino también a toda España, se construyó esa plaza. Y que un gobierno ilegítimo construyó una plaza que no se llama del general Franco, ni tiene nombre de ningún militar, para aludir a la memoria histórica como están haciendo ustedes. No, tiene un nombre de este país. Pero ¿qué es lo que le molesta? Una plaza amplia, que ordenaba perfectamente el tráfico de esta ciudad, y un espacio verde y con fuente y con agua. ¿Dónde vemos la ilegitimidad? Como hablan ustedes en esa moción. ¿Qué es la Plaza de España? Pues mire, es un vestigio y un recuerdo de lo que fuera su inauguración. Pues fuera con Franco o fuera con quien fuera, porque gracias precisamente al bloque nacionalista gallego, que no fue capaz de quitar la estatua ecuestre del dictador, sin poner una excusa, de construir un parking, no tuvo el valor, tuvo que construir un parking para decir que pesaba mucho y tenía que retirar la estatua. Hoy la Plaza de Armas la Plaza de España es el despropósito constructivo que es el mayor fracaso que podemos ver en nuestra ciudad. Señor Rivas, efectivamente, no es importante, hay muchos problemas. Sí es importante eso del nombre, claro que es importante, me lo acaba de decir usted, y sí le dan esa importancia. Pero por supuesto que hay otros muchos problemas como el paro, como la pérdida constante de población y como la falta de trabajo en los astilleros o la falta de diversificación en las empresas y en las industrias de aquí de Ferrol, que nos tiene que preocupar mucho más, siendo muy significativo de todas maneras, efectivamente, que porque ustedes tengan odio al nombre de España, les vayamos a retirar ahora ese nombre a la Plaza de España. De verdad que no se arregla nada cambiando con todo eso. Y lo que quieren eliminar nada más es cualquier símbolo o referencia que haga referencia a España. Y desde Ciudadanos vamos a decirlo sin complejos, porque no tenemos ningún miedo a decir lo que estamos diciendo tampoco. No hay que andar en puntillas y todo está ya muy masticado y muy dicho, que las posturas sectaristas no las vamos a apoyar bajo ningún concepto. Estamos donde queremos estar, en un país llamado España, con una Constitución que nos protege y nos ampara y nos da libertad y derechos. Así que vamos a votar en contra. Muchas gracias. Muchas gracias. Señora Sestallo. Sí, gracias. Benvida á Fundación Artabria. E, dende logo, antes de nada, queremos comenzar a intervención socialista condeando rotundamente, sin ningún tipo de excusa, os actos de violencia contra a sede. Nos iniciamos este debate como calquera debate democrático que se produce nun pleno, que efectivamente ten que ser o seo do debate da voz das diferentes representacións políticas, non ás veces suficientes para amosar os consensos cidadáns en cuestións que ás veces exceden dun mero debate plenario, pero efectivamente iniciamos esta intervención agradecendo expresamente, moi sinceramente, as referencias que se fixeron a figuras socialistas que nunca eludiron este debate. Precisamente aquelas figuras que hoxe nesta intervención íbamos a facer. Xaime Quintanilla,
ou a Lei de Memoria Histórica de José Luis Rodríguez Zapatero, ou esqueceuse de nomear as primeiras modificacións cara á memoria histórica que se fixeron en Galicia, que foi con un goberno presidido por un socialista, Emilio Pérez Touriño, ou que o Grupo Municipal Socialista leva traballando na recuperación da memoria histórica xunto ca Asociación de Memoria Democrática Galega. Polo tanto, se hai algo que non ten eludido o Partido Socialista é falar da memoria histórica e falar da democracia histórica. E polo tanto estamos nun debate no que nos sentimos cómodos. Estamos nun debate en que efectivamente temos dado máis que mostras da sensibilidade ca nosa memoria histórica, non só en titulares, non só en discursos dun día, sino permanente, constantemente e ademais a través dos boletíns oficiais, non só a través da política fácil que se fai ás veces en institucións dun día, que rematan can noticias de un día, sino a través da búsqueda de consensos en prol da memoria histórica. Non vou a nomear precisamente en base a ese consenso e esa convivencia cívica que creemos debe ser este pleno. Non vou a recoller algunhas dos insultos apelativos e calificativos que se acudimos hoxe mesmo nas redes todavía podemos ver respecto das condenas aos socialistas por las recuperación da memoria histórica por a Lei de Memoria Histórica. Por lo tanto, creo que si este grupo pode falar con toda a legitimidade pola historia que nos precede. Efectivamente, decía que existían o precedente de Xaime Quintanilla, 61 calles, 61 rúas modificadas, nomes modificados por esta corporación cun presidente socialista, Xaime Quintanilla, que obedecía precisamente á recuperación da memoria histórica e a condena do fascismo, condena precisamente do réximen que tiña represaliado o anterior alcalde pai de Quintanilla, tamén socialista. Sen dúbida se fixeron non só todas esas modificacións, sino ademais en base a valores e recoñecementos consensuados democráticamente e ademais o recoñecemento por primeira vez tamén dende facía moito tempo de nomes galegos con escritores galegos, sinto decir non escritoras, que moi poucas, pero bueno, esa é outra cuestión pendente na que tamén temos o debate o Partido Socialista sobre que todo significaba valores democráticos. Pero non modificou Xaime Quintanilla, nin modificou ningunha das figuras que se facía referencia incluso por Fundación Artabria o nome de Praza de España. Porque nos guste ou non, este cada un máis cómodo ou menos cómodo, a cuestión é que España foi a mesma co reino que agora poderemos apelar a algunha conciencia ideolóxica diferente, tivo o mesmo nombre que a República e era España. Polo tanto, simboliza un país na que se vivía en diferentes regímenes, non só no fascista, que é evidente que rexeitamos de forma taxante en todas e cada unha das políticas do Partido Socialista, todas e cada unha sendo exemplares nesa cuestión, senón que a República levaba o mesmo nome. Pero do mesmo xeito que decían, comparto que a Fundación Artabria que non vai a mellorar ni empeorar a situación pola modificación do nome, tampouco quere decir que a modificación do nome da Plaza de España conduzca a unha diferencia das políticas respecto do que falaba o representante do BNG, respecto do Sánchez Aguilera, respecto das políticas en torno á muralla ou respecto de outras políticas que teñen que ver co Goberno de España. Eso obedece ás competencias e ao traballo que faga o Goberno e que faga este pleno. En nada vai modificar. Por lo tanto, me parece que é bidireccional as cuestións que se aplican. Se pode falar, buscar un consenso sobre modificación de rueiros, modificación de prazas. Efectivamente, a praza de Portanove, non estaba situada aí, efectivamente, pero intentou recuperarse tamén un acto simbólico que xa está aceptado mayoritariamente pola cidadanía. Creo que non existe ningún problema para que a praza de Portanova pois xa teña o nome, o seu sitio, precisamente nun lugar
moi querido e al lado do 10 de Marzal, da Plaza 10 de Marzal, sen dúbida con fondas, tamén o fondo de recoñecemento á memoria histórica de 2 traballadores asasinados polo réximen, pero que ademais, se queremos modificar, seamos entón coherentes e busquemos un consenso cidadán que non só deste pleno para falar ale mesmo, ao lado da Porta Nova, está o barrio de Recimil, que sigue co mesmo nome, que son as vivendas creadas polo réximen fascista, que son vivendas nas que a esquerda mantivemos o nome, ou mantivemos o desexo de que ese barrio histórico da cidade se mantivera fronte aos intentos do derribo da dereita no seu día para especular con ese suelo. Polo tanto, non cabe resumir e simplificar ás veces debates tan complexos e debates que exixen moita conciencia cidadá, porque se apelamos a conciencia exclusivamente de algún que presentamos aquí, poderíamos atender, como se fixo neste pleno, outras cuestións a conciencia republicana, entón non existiría a Rúa Real. Sin embargo, non existe a petición de ninguén de que se cambie a Rúa Real e outras que teñen que ver con ese nome. Por certo, cambiada no seu día respecto do cambio de réximen franquista cando houve unha monarquía parlamentaria aprobada pola Constitución. A conciencia atea da que moitos somos partícipes non fai que pidamos o cambio de rúas que levan o nome de Virxes, ou a conciencia pacifista na que algúns militamos dende fai moito tempo no activismo máis amplio da palabra e que temos amosado con coste, por certo, neste pleno. Ese activismo pacifista non fai que sigan algúns nomes que simbolizan, tenen símbolos bélicos na cidade. Polo tanto, se asumimos un debate sobre cambio de prazas en base a símbolos, asumámoslo, busquemos un consenso respecto a ese debate, pero non simplifiquemos, porque o certo é que na cidade, neste momento, a preocupación máxima, sabedes que non ni se nos ocurre eludir un debate, insisto, no que nos atopamos cómodos, pero na cidade hoxe os problemas que buscan consenso cidadán son outros. Hoxe, na cidade, os problemas que buscan e que preocupan a xente é que os mozos e mozas de Ferrol se van de Ferrol porque non atopan nesta cidade oportunidades. Os problemas que se atopan é que non son capaces de pagar as súas vivendas. Os problemas son que vamos polo centro desta cidade está Baleiro e o problema é unha cidade fantasma que perde as oportunidades do naval e que ve condeado o seu futuro. Neso temos que traballar, neso xa existe consenso que non hai que construir. Respecto das outras cuestións, nos creemos que non existe unha petición cidadá masiva sobre ese punto. E, polo tanto, sin condenar, dende logo, ningún tipo de petición democrática que se traiga a este pleno por calqueira colectivo, non imos a apoiar, senón que o Grupo Socialista votará abstención nesta cuestión, sin presuízo de que todos os debates que se abran na cidade están ben, pero son debates que van moito máis amplios, entón, da Plaza de España. Nada máis. Moitas grazas. Señora Neiros. Sí, muchas gracias, señor alcalde. Bueno, en primer lugar me gustaría empezar diciendo que creo que no ha sido muy oportuno algunas de las cuestiones que se han planteado por el representante de la Fundación Artabria, sin perjuicio de lo cual, desde luego, desde el Partido Popular condenamos y seguiremos condenando siempre cualquier acto de violencia contra cualquier sede, cualquier entidad, contra la sede o local de cualquier entidad de todo tipo que sufra determinadas acciones, insisto, de carácter violento, que nunca están justificadas. Pero ya para entrar en el debate de la moción, pues en fin, yo decir que, por supuesto, que nosotros desde nuestro grupo consideramos que no es una moción oportuna, pues porque sí, señor Rivas, claro que hay temas importantes en nuestra ciudad y desde luego creo que abrir el debate que hoy estamos teniendo en este pleno creo que desde luego no es oportuno. En primer lugar,
porque sinceramente no es un tema que esté justificado, porque no existe una demanda vecinal, no existe una reclamación vecinal en este sentido. No hay ningún problema con que la Plaza de España hoy se llame Plaza de España, salvo el que ustedes están trayendo hoy a este pleno. Y creo que aquí estamos para resolver los problemas, no para generar debates y problemas donde no los hay anteriormente. Porque también creo, señor Rivas, que esta moción es una manifestación del sectarismo de su partido. Yo me gustaría que se parara a analizar cuál ha sido hoy su discurso. El discurso suyo de hoy ha sido un discurso contra España. Ese es su discurso, señor Rivas. No nos sorprende, pero no nos engañe. Su discurso, insisto, es contra España. Y usted no ve más allá de sus convicciones. Está en su derecho, tiene sus ideas y las defiende. Me parece muy bien, pero no nos intente convencer a los demás de lo que no creemos. Y lo que usted cree es que para usted todo lo que tenga el nombre de España es un problema. Y nosotros no lo compartimos, para nada. A ustedes España pues les genera una sensación de rechazo que les lleva a este tipo de emociones y a este tipo, como otras, posturas que ustedes defienden y que desde luego nosotros no renegamos de España, ustedes sí, y en todo caso, en fin, en ese punto nunca coincidiremos. Pero además es una moción que parte de un argumento falso, porque ustedes quieren defender esta moción en un motivo que es que esa denominación de la Plaza de España fue impuesta por un gobierno ilegítimo. Y a nosotros ese argumento no es una justificación para cambiar esa denominación. Y no lo es porque, como ya se dijo en este pleno, durante esa dictadura franquista, pues se pusieron nombres, se levantaron edificios. Se acaba de nombrar aquí el barrio de Recimil, que fue un barrio que levantó ese gobierno ilegítimo franquista, pero que no nos planteamos derribar por ese simple hecho. Es que este mismo edificio municipal no vamos a derribarlo porque haya sido levantado en ese periodo por gobernado por un gobierno ilegítimo. Entonces, ese argumento no vale para todo. Ni siquiera para eso, señor Rivas. Desde luego a nosotros nos parece, desde luego, poco oportuno, porque usted quiere justificar en ese argumento de que el nombre lo puso un gobierno ilegítimo lo que usted realmente pretende. Y su objetivo real es hacer desaparecer el nombre de la Plaza de España de nuestra ciudad. Y en eso debería ser sincero, porque le vuelvo a decir, si escucha usted su debate, su intervención, estaba llena de acusaciones y de, en fin, su sentimiento contrario, vuelvo a decir, a todo lo español. Entonces, usted lo que tendría que hacer es presentar esta moción y decir, a mi grupo, nos molesta que haya una plaza en Ferrol que se llame Plaza de España. No recurrir a otros argumentos que serían utilizables para otras cuestiones que ninguno de nosotros nos planteamos. Por eso le vuelvo a decir que es una cuestión de sectarismo de su partido, de su grupo, que nosotros desde luego no compartimos, al igual que no compartimos que tengamos en Ferrol una Plaza de España sea una violencia simbólica. Es que es de verdad que bueno, un argumento totalmente injustificado y carente de toda validez. Es más, si aquel día, en vez de Plaza de España, se le hubiera puesto a esa plaza, Plaza de Ferrol, o Plaza, no sé, de las Acacias, seguro que hoy no estaríamos hablando de esta moción, ¿verdad, señor Rivas? Si no le hubieran puesto Plaza de España, hoy no estaríamos aquí debatiendo esta moción. Para ustedes, no, seguro que no les preocupa en qué fecha o qué gobierno puso el nombre a la Plaza de Cuba o a la calle Venezuela o a la calle Colombia. Eso no les preocupa, señor Rivas. Pero mire, igual que hay Plaza de Cuba, igual que hay calle Venezuela, ¿por qué no va a haber una Plaza de España? Desde luego con mucho más motivo, con mucho más motivos, señor Rivas. Y le vuelvo a decir también
que precisamente el Bloque no es el partido que con más motivos debe de hablar precisamente de la Plaza de España y plantear cuestiones en la Plaza de España, cuando una decisión que fue la de quitar una estatua que evidentemente se podría haber quitado, esa decisión se convirtió en una hipoteca para todos los ferrolanos, una hipoteca que no era necesaria por unas obras que duraron 10 años en nuestra ciudad y que supusieron una inversión de 20 millones de euros para tener probablemente una plaza que no es mejor que la que existía. Y desde luego, aunque a ustedes les moleste el término de España, España existe desde hace muchos años, muchos. Existe antes de ese régimen franquista y, por tanto, no es una invención de esa dictadura. Y, por último, decirle que usted, que hablaba de censura, que hablaba de la democracia y apelaba a la democracia, y nombraba una moción que nosotros presentamos sobre ese busto del rey, le diré, señor Rivas, que ustedes, a diferencia de nosotros, cuando se presentó esa moción, se ausentaron y se fueron a la bancada a sentarse y no debatir esa moción. Nosotros no tenemos problema en debatir su moción y la de los demás grupos municipales. Esa es la democracia entendida por nosotros y esa es la democracia entendida por ustedes, que cuando no les interesa se ausentan de los debates. Por supuesto, nosotros ni compartimos ni vamos a compartir estas cuestiones, insisto, de sectarismo absoluto para simplemente intentar quitar de nuestra ciudad una plaza que todo el mundo conoce como Plaza de España y que no generaría nada bueno para nuestra ciudad porque no aportaría simplemente nada más. Gracias, señora Martínez Aneiros. Señor Montes. Aneiros, perdón. Está de costume. Ben, a ver, en cuanto a esta moción e os feitos que expoñemos cada un dos grupos nos nosos relatos, compre distinguir varios planos, ¿no? Aí existe un plano político, existe un plano administrativo, un plano social e un plano normalizador. Este debate, que non é novo, que xa se deu no seu momento en repetidas ocasións, cando se pon outra vez de manifesto últimamente, ven dado por un acto que nunha reunión que mantivemos coa propia Fundación Artabria nos calificamos como unha cuestión, un acto reivindicativo de carácter político, ¿no? Entendemos no plano administrativo que evidentemente hai unhas ordenanzas que hai que cumprir, en ese sentido tamén ya transmitimos, pero entendimos aquela reivindicación como unha reivindicación de carácter político e como temos a continuación tamén unha moción que fala do dereito de protesta, do deber de protesta, do dereito e deber de insumisión que temos e da lei Mordaza, pois entendíamos eso como un dereito á expresión, un dereito a facer uso da expresión política e da reclamación ao propio Concello do cumprimento das súas propias ordenanzas, como é o caso de normalización lingüística. En ese acto político da Fundación Artabria se facía unha reclamación que nos asumimos, tal e como está no noso programa, de na medida das posibilidades económicas mudar ese rueiro para que cumpla, como digo, esa propia ordenanza de normalización lingüística. Existen nomes de rúas, vou dicir 3 ou así, que son bastante simbólicas, como pode ser mesmo a Rúa Puente Deume, el Molino del Viento en Canido, e logo unha que é propia no meu barrio que se chama calle / rúa Camino del Tojo, que é unha cousa que non ten moito sentido, porque se es Camino del Tojo, en galego será Camiño do Toxo, pero non lles debe caber o bilingüismo armónico nas placas en algún momento destos gobernos desta cidade. Entón, esta cuestión, esta moción que se presenta, pois para nós estamos de acordo no plantexamento político da reivindicación política que fai a Fundación Artabria e estamos, como digo, a favor dese acordo, pero un acordo condicionado ao que vou expoñer a continuación, que é o plano administrativo, que implica que todos aqueles cambios de rúas ou aqueles nomes de rúas teñan que ter un informe previo que fai
en este caso, a técnica de normalización lingüística respecto á toponimia tradicional galega, respecto á historia da toponimia do lugar, e en un sitio, en un país como é o noso galego, esa cuestión, e por unha cuestión tamén moitas veces de memoria colectiva, xa non de memoria histórica, moitas veces esa toponimia queda no esquecemento porque non somos quen de facer esa transmisión desa nomenclatura. Entón, un país, como digo, vinculado á terra, cun apego á terra, dun país minifundista, onde cada 15 metros, ou cada 20 metros, ou cada 30 metros, o nome muda de lugar, pois seguramente esta cuestión non sexa fácil, porque igual de ilexítimo nos pode aparecer a nos a porta dunha plaza militar e borbónica, que era a Porta Nova. En todo caso, como digo, o procedimento administrativo para nomear nomes de rúas, ou en este caso de prazas, e unha praza tan simbólica como poda ser a de España ou Porta Nova, según se queira cada quen, ademais de ese procedimento administrativo, creo que requeriría tamén certo debate profundo, porque si é certo que é un tema importante, e ese procedimento, ademais dese informe da técnica de normalización lingüística, pois logo pasaría ao Departamento de Cultura, a Comisión e a Pleno, polo que o acordo, aínda que na cuestión política non nos estamos a favor, sempre nos obligaría a ese outro trámite para poder cumplir o acordo hoxe aquí proposto, polo que nos trasladaremos esa cuestión, como digo, ao procedimento administrativo legal para o seu futuro debate. E, bueno, tamén quixera decir que, bueno, non é unha cuestión menor. O debate, ademais, acabou centrándose, sacándose do contexto daquel acto que facía a Fundación Artabre no Día das Letras, pasou a centrarse nun debate basado nunha cuestión sobre a memoria histórica. Sobre a memoria histórica e sobre os nomes de plazas e sobre os nomes de rúas, pois é un debate super extenso, non só na cidade de Ferrol. Hoxe, xusto antes de entrar aquí a este pleno, estive mirando o mapa da cidade amurallada que está na sala Jorge Juan, onde, por exemplo, pois aparece esta plaza de armas co nome de Plaza de Armas Fuente de Obelisco de Churruca, onde, por exemplo, a praza de Amboaxe igualmente está recollido en textos da Irmandade da Fala de Ferrol, se chamaba Praza de Dolores ou Praza das Dores, non, en todo caso, Marqués de Amboaxe, pero, como digo, entendemos as diferentes posicións aquí hoxe tomadas respecto á búsqueda de consensos sobre cuestións que eu creo que hai que debatir, que non hai que ter medo ao debate, nin o debate, en este caso, do nome dunha praza, nin hai que ter medo ao debate, nin descalificar como cousa de pouco interese, como se fixo en anteriores debates do ano pasado, onde, paradóxicamente, unha cuestión como era o dereito a decidir era unha cuestión menor, e neste mesmo pleno estaban todas as televisións do Estado, e a entrada á web para ver o pleno online batiu récords, co cual demostra que si era un tema interesante. Nos estamos a favor desta moción de carácter político e o que faremos é seguir o procedimento administrativo legal e vixente. Muchas gracias, señor Montes. Señor Rivas. Grazas, señor alcalde. Quixera decir algunhas cousas brevemente respecto ás intervencións que teñen feito o resto de grupos políticos. En primeiro lugar, referirme a señora Masafret, que parece que está empeñada en dar argumentos sin motivacións e considerar que a nos molesta algo do que ela poida opinar. A nos non nos molesta nada. A quen parece que lle molesta que se poidan producir estes debates é a vostede, que considera que poidamos discutir sobre isto nun pleno municipal é unha provocación. Creo que quen ten o problema é vostede. Nos estamos en asumir as decisións que se toman nas institucións e as decisións que se toman mediante o proceso que a democracia ten establecido, que é a votación, sexa a través de procesos nos que participa a xente, sexa a través de ámbitos representativos como son estas institucións. Se vostede está en outra cousa, é problema seu.
non é problema do Bloque Nacionalista Galego. E se vostede considera que eso é unha provocación, quen ten o problema é vostede, non son eu. Vostede compara unhas pegatinas sobre placas que moitas veces están a incumplir a legalidade actual, a súa legalidade, non a nosa, a súa legalidade. Vostede compara, como digo, esas pegatinas con decisións unilaterais dun réxime dictatorial. Eso é o que está vostede a facer. Está a comparar esas dúas cuestións. Non sei nin como se atreve a facer ese tipo de comparacións. E dicirlle, ademais, que o século XVIII non foi nin o inicio do mundo, nin o inicio da humanidade, e menos o inicio desta cidade. E que, ademais, esta cidade existía moitísimo antes de que existise eso, que para vostedes é unha especie de sacrosantidade, que é o Estado español. Moitísimo antes de que existise o Estado español, existía esta cidade. E se rementa bastante máis aló do século XVIII. E, por certo, 1953 é o século XX, non o século XIX. Decirlle tamén que si sabe quen construiu esta muralla e sabe como se fixo esa muralla que vostede se refire, sabe quen a fixo e como. Se fixo a base de impostos, de obrigacións que se lles impuxo aos galegas e galegas por parte do Estado. Se fixo desa maneira, se impuxo por unha imposición dese Estado. E vostede nos ven aquí a decir que eso aparece de xeito natural, como se creceran ervas entre eses terreos yermos, como vostede lle chama, que existían tras esa muralla. Tamén lle quero decir outra cousa, por si non é consciente. É difícil que exista neste país algo que sexa yermo, porque nacen erva entre o asfalto e os adoquíns. E que vostede utiliza a palabra yermo para referirse a calquer territorio, calquer espazo que existe nesta cidade, demostra a súa falta de coñecemento e apego por unha realidade que, por moito que a negue, é tan súa como miña. Se refire a que a realidade é que xa existe unha porta nova e que, por tanto, non podemos retrotraernos para poder mudar esa nomenclatura, porque xa existe nun espazo que o que fixo foi trasladar un nome que estaba socializado, introducido na vida dos veciños e veciñas desta cidade a outro ámbito da cidade. Se non tivera ningunha introdución social, se non tivera ningunha importancia, o lógico sería que se considerase que o mellor era que desaparecese. Pero o que fixeron foi trasladalo. Cambiáronlle o lugar, cambiaron a súa orixe, algo que non é exclusivo de rexímenes como os que tivemos que sufrir ao longo de anos, sino que reproduce o comportamento de outras institucións que seguramente a vostede tamén lle parece que son que comparte cos que comparte os seus obxectivos. E o máis importante, vostede nos preguntaba que onde está a ilexitimidade de cambiarlle ese nome a ese espazo. Preguntouno vostede onde está a ilexitimidade. A ilexitimidade está en aceptar, como lle decía antes, os caprichos dun dictador. A ilexitimidade está na imposición. A ilexitimidade está en que o fundamental é que sexamos capaces de recuperar o que somos, de saber o que somos, e de que cando nos miremos a un espello, aínda que non nos guste, poidamos recoñecernos e que non nos impoñan e nos digan que é o que temos que ser. Hai outros problemas, decía. Claro que hai outros problemas. Decía yo na miña primeira intervención. Non vexo que o portavoz no Congreso se preocupe polo transporte público. Se preocupa porque lle cambiamos o nome a unha praza en esta cidade. E o seu compañeiro de fatigas ten todo o dereito a publicar o que queira nas redes sociais e da maneira que queira. Pero é chamativo que se preocupe por estas cuestións e que vostede nos veña aquí a decir que hai outros problemas máis importantes. Cando menos asuma o discurso da súa organización política e fagao con certa coherencia. Decía o Partido Socialista que isto en nada vai modificar as políticas que se fagan, que en nada vai modificar o feito de que teñamos unha dependencia absoluta
desa administración estatal e dese Estado e que nos está levando a unha situación límite, pois sinceramente creo que vai modificar bastante, porque modificaría a percepción que temos sobre nós mesmos e empezaríamos a perder o medo a enfrontar algúns problemas que son fundamentais, que son graves e que nos están levando a unha situación límite en esta cidade. E, por tanto, que sexamos capaces e que perdamos o medo a mudarlle a un nome, a unha praza, polo único feito de que se chame Praza de España, creo que é importante. Obviamente, estou de acordo que este é un debate complexo, pero que hoxe propoñemos aquí é un debate moi simple e un debate simbólico. Se vostedes o queren aceptar, o aceptan. Se non o queren aceptar, non o acepten. Teñen toda a legitimidade para facelo, pero, sinceramente, non creo que sexa a mellor maneira facelo a través de excusas de que hai outros ámbitos na cidade que deberíamos renomear. Nós estamos de acordo. Fagan as propostas que consideren, traíamolas aquí ao debate. Siguen existindo rúas que se chaman con nomes deturpados como Vivero ou Puente Deume. Obviamente esta é unha realidade que teremos que modificar, pero o que estamos falando hoxe aquí non é deso, estamos falando de un símbolo. E ese símbolo é que queremos mudar, porque a partir dos símbolos se construen as realidades e o primeiro problema, a primeira maneira de resolver un problema é nomealo. Tampouco existen peticións de poñerlle nomes a outros ámbitos da cidade e isto non supón tantas disquisicións, tantos argumentos e tantos razonamentos e se teñen tomado esas decisións neste pleno sin debates tan profundos e tan non argumentados, porque creo que tampouco é esa palabra, pero prolongados. En todo caso, fagámolo e tomemos as decisións que queiramos tomar. Decía tamén o Partido Popular que había temas bastante máis importantes, que non existía unha demanda veciñal. E, señora Neiro, sinceramente, creo que lle sorprendería a demanda veciñal que existe para cambiarlle o nome a este espazo público. Lle sorprendería, porque eu non sei se vostede ten un termómetro especial, ou a súa organización política ten un termómetro especial para saber que é o que pensa a xente e os veciños e veciñas desta cidade. Non sei se o ten, pero creo que lle sorprendería a demanda que hai para tomar unha decisión como a que hoxe estamos aquí a debatir. Non sei se había tamén esa demanda para que mantivéramos o busto do rei Juan Carlos no edificio principal desta cidade. Non sei se existía esa demanda, señora Neiros. Fala vostede fundamentalmente no seu discurso de algo que creo que repite constantemente e que ademais se fai sin argumentos, sin razoamentos e sin ningún tipo de vinculación coa realidade e fala permanentemente, xa yo teño dito en outros plenos, do sectarismo do Bloque Nacionalista Galego. Un sectarismo que vostede o circunscribe o feito de que nos propoñamos aquí un debate e, como lle digo, demostra quen é o sectario e quen é o que admite a democracia e a posibilidade de tomar decisións nunha institución como esta, que nos parecerá mellor ou peor, pero lexítima, e non como aquela que decidiu impoñer o silencio e un nome sobre un espazo que tiña unha denominación asumida por todos os veciños desta cidade. Non sei quen é o sectario, quen cree que estes debates non se poden producir, ou aqueles que consideran que poidamos traer aquí, como ten acontecido e ten argumentado vostede en este mesmo lugar, que poidamos ter debates sobre o convenio con Defensa argumentando que xa se teñen debatido. Non sei quen é o sectario, quen quere impoñer o silencio sobre problemas fundamentais que existen nesta cidade. Se cadra, debería vostede mirarse ao espello e recoñecerse no sectarismo que vostede non para de poñer na súa boca. E, sinceramente, que para vostedes non haxa ningunha xustificación para que se produza este cambio, a pesar de que exista unha lei, non é sorprendente, porque existen outros nomes desta cidade que tampouco se mudan
e que, a pesar de que existe unha legislación evidente, clara e contundente ao respecto de que eses nomes son ilegais, para vostede, eso tampouco é justificación suficiente. E xa lle digo, é a súa lei, que non é a nosa lei. Considera, ademais, que lle parece pouco oportuno facer desaparecer o nome de Praza de España, e que, ademais, se basea, xa o dixo, e o repiten, en colaboración coa outra organización política, con Ciudadanos, que isto é produto do odio. Ou xa lle digo, nós non temos ningún tipo de odio e seguramente respetemos moitísimo máis a outros povos e a outras nacións do Estado que fagan que o que respetan vostedes, calquera de vostedes. Pero mire, o meu tampouco é un sentimento. Nós non estamos a propoñer isto por ningún tipo de sentimento de ningún tipo. Non sentimos nin odio, nin nada. O que temos é un razonamento, o que temos son argumentos. E creo que, ademais, non eludín ningún tipo de debate e creo que fun claro nos meus argumentos polos cales considero que é importante que lle cambiemos o nome a este espazo público. E creo que un deles, claro e contundente, foi que é necesario que asumamos que a dependencia que temos do Estado español non se pode simbolizar nun espazo público como que existe nesta cidade. Facía vostede referencia á Praza de Cuba ou á Rúa Venezuela. Mire, sinceramente, nin Cuba, nin Venezuela deciden se en esta cidade se poden facer barcos ou non. Nin Cuba, nin Venezuela lle impoñen límites a este Concello para que poida destinar o seu diñeiro ao que considere oportuno. E, por tanto, sinceramente, me preocupa pouco Cuba ou Venezuela, pero sí me preocupa a relación de dependencia que temos coa administración estatal. Decía vostede que desde o Bloque Nacionalista Galego non deberíamos falar sobre este espazo da cidade polas obras que ali se desenvolveron. Cando ali, neste espazo, vostedes decidiron ubicar un edificio ilegal que lle costou a este Concello 5 millóns de euros de indemnización á empresa a que vostedes lle adxudicaron a súa construción. Creo que esta decisión súa e que provocou que os veciños e veciñas desta cidade tivéramos que pagar 5 millóns de euros por esa decisión súa debería ser suficiente para que non nomearan nin siquiera o tema. E respecto de calquera outro aspecto, sinceramente, podenlle preguntar ao concelleiro de Urbanismo naquel momento que se presentou unhas listas de Ferrol en Común a estas eleccións municipais. Ferrol existe bastante antes de que existise España. Bastante antes. E este é un motivo suficiente para que vostedes empecen a asumir unha realidade e non sigan argumentando que temos que asumir unhas denominacións impostas por un dictador porque non existe demanda. O debate se centra basicamente en tres cuestións. En primeiro lugar, en poder falar do que consideramos oportuno que necesitemos falar, sexa isto ou sexa calquera outro tema que se poida producir en este pleno municipal. En segundo lugar, en que recuperemos a nosa memoria, que recuperemos o noso patrimonio, que saibamos o que somos e que decidamos como queremos enfrontar o futuro. E en terceiro lugar, asumir que temos dereito a decidir o nome dos espazos públicos que existen nesta cidade e que eso debe ser o símbolo e o exemplo para poder decidir que queremos facer co futuro deste Concello e poder enfrentar problemas gravísimos e que nos teñen maniatados e que parece que vostedes siguen empeñados en non querer ver. Moitas gracias. Moitas grazas. Sí, por favor, pido brevidade nas intervencións, temos moitas mocións. Non se preocupe, señor alcalde, va a ser totalmente breve. Vamos a ver, mire, está empeñado en que yo dé argumentos cuando se lo he dicho muy claro. Su postura es sectaria, su posición es totalmente sectaria y por tanto no puede ser compartida por Ciudadanos. No hay ningún tipo de motivación más. Claro,
que se queje usted de que quién pagó la muralla en el siglo XII me parece increíble. Y en el siglo XVIII ya, pues bueno, pues también. ¿Qué quiere que le explique? Que está obsesionado y vive en su propio mundo de Matrix, donde hay que pagar la depuradora Europa, que ya la pagó, donde la muralla tiene que pagarla, no sé, el Estado español en su ente en el siglo XII, no sé lo que quiere, ni lo que quiere decir, señor Rivas. Yo lo único que le digo es, mundo de Matrix también es, ya lo perdió usted la parte del señor alcalde de nada más de vivir en su mundo de Matrix, también usted, señor Rivas, cuando nos está diciendo que las placas, las pegatinas en las placas son nuestras leyes, no las suyas. Mire, no, son las de todos, lo siento. O sea, vulneran unas ordenanzas e incluso, vuelvo a repetir y reiterar ya finalmente, una posible conducta tipificada. Nada más. Ilegitimidad. Sí, hice una pregunta retórica. Pregunta retórica es al aire, pero bueno, se la voy a contestar. No se cambió nada con la Plaza de España, porque es que la Plaza de España era el terreno, no yermo, perdone, a campo, que existía después de la puerta. La puerta no era plaza de Portanova, era una puerta, Portanova, la puerta de la Portanova, no había más. Entonces, que si creara una plaza después de esa puerta o porta hacia los campos, pues efectivamente es una plaza nueva que, y repito, en la que se llamó Plaza de España, lleva el nombre de España, no es ofensivo, para mí no, para usted sí. ¿Tiene usted el termómetro para hablar de demanda vecinal? Yo no lo tengo. Yo simplemente estoy aquí. Podemos votar. Esto es efectivamente un debate totalmente democrático y puede traer al Pleno las posturas que quiera, pero también está en nuestro derecho el decir que las trae de una manera pues provocadora o buscando efectivamente eliminar y por el odio a España. Y en todo caso, mire, le voy a explicar. Calle de la Trinidad. Hoy es la calle María, podemos empezar también a cambiarla. Calle de San Benito, hoy es la calle Real, pero podríamos llamarla también San Benito. Calle de Castañar, hoy es la calle de la Tierra. Y calle de Isidro, y así iría repitiendo una a una. En fin, repetimos y reiteramos. Posiciones sectarias, no. Gracias. Muchas gracias. Señora Sestallo. Sí, brevemente. Por favor, mantenga silencio. Señora Sestallo. Sí, gracias. Bueno, eu creo que si hai algo que non ten que ver este debate, señor Rivas, é con medo. Desde logo, o Grupo Socialista non ten medo ningún, e así o ten amosado sempre neste pleno, en afrontar as cuestións que teñamos que exixir ao Goberno de España, como se ten amosado en numerosas iniciativas que presentamos en todos os sitios. E iso non cambia co nome. Dende Hispania, non imos facer agora unha orixe etimolóxica do nome, seña Estado, seña Nación, seña República, seña Reino, o nome non varía. Eu estou sendo respetuosa, creo, cos termos do debate, creo que si queremos que seña un debate democrático, así debe producirse. Bruno, por favor. Señor López, xa tivo o seu turno de intervención. Xa, pero por favor. Temos uns... Por favor. Xa tiveches o teu turno de intervención, deixa que faga a exposición, señor Sestallo. Gracias. Bruno, podemos falar do Reino Suevo, pero creo sinceramente que flaco favor faríamoslle a cidade de Ferrol neste momento. Eu creo absolutamente, do mesmo xeito que respeto as túas conviccións sobre a prioridade do Reino Suevo. O certo é que ni a lei de... Non engañemos. Eu o que... Señor López, por favor. Señor López. Bruno, por favor. Manteñan silencio, por favor. O que creo dende o Grupo Socialista é que non se deben pervertir os debates. Nin a Lei de Memoria Histórica, nin a Lei de Memoria Histórica contempla o cambio do nome de España en ningún sitio. Nin a Lei de Normalización Lingüística, que efectivamente falta por cumplir en numerosos rueiros, e así o dixemos, por certo, nesta propia cidade, que hai que cumplir, dende logo obriga ao cambio, nin incita, nin simula ao cambio de España. Si non moi ben é unha conciencia nacionalista que exclúe ese concepto e que respeto absolutamente, pero que non comparto.
dende o Grupo Socialista, se entramos en ideoloxía, estamos a favor dun federalismo dentro do conxunto que é España, pero non vou entrar nesa cuestión. É evidente que este nome obedece máis a unha cuestión nacionalista. E insisto que respeto, pero que non comparto dende a ideoloxía socialista. Pero que mesmo cando houbo consenso entre as forzas políticas no Parlamento Galego para a modificación do Estatuto de Autonomía na legislatura presidida por Emilio Pérez Touriño, todas as forzas políticas, cando falaban das relacións, nos artigos referentes ás relacións entre o Goberno de Galicia co Goberno Central, falaba co Goberno de España, algo asignado polo Bloque Nacionalista Galego. Polo tanto, falemos nos seus términos da cuestión. É evidente que aquí cada un pode plantexar o que sexa respecto dunha moción cambio de nome do que sexa. Isto é un debate plenario, democrático, na que se ten que expresar as voces que presentan propostas diferentes. Pero nós creemos que nin obedece dende logo non obedece a Lei de Memoria Histórica, podemos leela, non obedece a Lei de Normalización Lingüística, podemos leela, e non existe un consenso democrático nesta cidade a favor nin a necesidade nin a prioridade dun cambio de nome. Un nome que está arraigado na cidade e na que eu creo que a maioría se atopa cómodo. Se poden abordar outros debates, se poden, e ademais non excusa a que se poda seguir falando desta cuestión. Pero é certo que as prioridades consensuadas na cidade agora están sobre outros temas. E negar eso é facerlle flaco favor ás demandas da cidadanía de Ferrol. O que sí pregaría ao Goberno é que seña coherente si vai votar a favor, porque vin que existían dúbidas si se iban a votar a favor ou abstención. As viñas coñecemos. Señan valientes. Non se escondan na cobardía das trámites administrativos que cada vez excusan respecto ás cuestións que, bueno, quedan ben para o titular, pero despois non hai que cumplir. Si vostedes son tan valientes para creer, e o alcalde de Ferrol e o goberno de Ferrol cree que é unha urxencia modificar o nome da Praza de España, vostedes son o goberno. E poden, incluso se non sae esta moción aprobada no pleno, iniciar ese expediente e traerlo como proposta do goberno a este pleno. Polo tanto, non se excusen para quedar ben con parte do seu electorado, como fixeron tantas veces nos titulares para mediáticos, escudarse no trámites administrativos, porque ningún goberno, e dende logo ningún goberno de esquerda, se esconde, se agocha tras trámites administrativos. Os trámites administrativos correspóndelles efectuarlos ao goberno. Sabemos que non moi ben neste caso, xa tivemos cumplida conta neste pleno, pero señan valientes e consecuentes cas decisións que toman. O Grupo Socialista é valente e coherente co que pensa, co que ten pensado na Lei de Memoria Histórica, co que ten pensado en cada un dos gobernos dos que formamos parte, e discrepamos. Claro que os símbolos son importantes, sen dúbida, pero os símbolos non son os que transforman a realidade. O que transforman a realidade son as leis, e así o creemos. De feito, que os símbolos transforman a realidade forman parte de frases dictadas por fascistas. E o que transforman a realidade son as modificacións legislativas, son os parlamentos, son as conciencias cidadáns. Entón, teñamos cuidado cando expresamos algunha frase que acaban no fascismo e precisamente acaban finalizando ou poñendo o mesmo que esta moción se supón que quería rexeitar. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Señor Montes. Señor alcalde. Perdón. Señora Neiros. Gracias, señor alcalde. Voy a intentar ser breve también. Yo, señor Rivas, creo que después de visto lo visto, creo que el debate lo ha planteado muy mal. Nos ha llevado a unas clases de historia que nos han llevado a los suevos, a los romanos y demás, que desde luego creo que no aportan nada, como ya le decía antes, a este debate. Mire, usted tiene el atrevimiento de hablar de termómetros como si usted tuviera siempre la verdad en su poder y los demás no. Los demás tenemos termómetros y usted los tiene. ¿Por qué habla de esa manera, señor Rivas? ¿Qué pasa? ¿Es más válida su opinión que la mía? Pues mire, no. ¿Vale? Porque su termómetro, desde luego si lo tiene, le voy a decir que lo tiene bien estropeado. ¿Sabe? Porque realmente esta moción, prueba de ello, lo vamos a ver porque, bueno, yo tampoco sé lo que votará el gobierno, pero todo apunta a que esta moción va a salir con un voto a favor, señor Rivas.
Claro, el termómetro lo tiene estropeado, señor Rivas, porque ni hay demanda vecinal, ni hay ninguna cuestión como para traer aquí, a estar aquí, llevamos más de media hora o 3/4 de hora debatiendo sobre algo que no es un problema para nuestra ciudad, señor Rivas. Mire, y usted dice que los sectarios somos nosotros. Es que no se lo voy a permitir, señor Rivas. El sectarismo es el suyo, señor Rivas. Su sectarismo que le lleva a imponer cambiar una denominación, la de la Plaza de España, por un simple criterio, porque ustedes están en contra de España y todo lo que sabe a español. Ese es su sectarismo y, por tanto, tengan que aguantar las acusaciones de sectarismo, porque eso es el mejor ejemplo de un partido sectario. Igual que sectarismo, el que digan ustedes que la ley, para ustedes, verán ustedes cuál les vale y cuál no les vale. Mire, la ley es para todos y eso es democracia, y no se puede decir que ustedes creen y defienden la democracia diciendo que la ley según me interese la aplico o no la aplico, o la exijo o no la exijo. Eso es democracia. La ley es para todos, señor Rivas. Es el primer principio de un Estado democrático, y defender lo contrario es precisamente defender otros estados que usted está criticando en esta moción, y eso es sectarismo, señor Rivas. Y le digo más. Odio. Dice que no tiene odio contra España. ¿Cómo no tiene odio contra España si acaba de decir que Cuba, que Venezuela no atentan contra los estados, contra los intereses de Ferrol? España sí. Eso es odio, señor Rivas. Eso es sectarismo, señor Rivas. Y mire, para terminar, porque esto es un delirio absoluto, le voy a decir, la Plaza de España no fueron 5 millones de euros, fueron 20 millones de euros tirados en una plaza que no necesitaba unas obras, que su gobierno, el de su partido, por quitar una estatua, que lo podía haber hecho, podía haber tomado esa decisión, estaba en su derecho y tenía la capacidad para hacerlo, pero no era necesario abrir la Plaza de España como se abrió, que tuvo durante varios mandatos un problema con la Plaza de España, 10 años, 20 millones de euros tirados, y hoy la mayoría de la ciudadanía en Ferrol, y utilice el termómetro cuando deje de tenerlo estropeado, utilícelo para valorar que la mayoría de la ciudadanía, al margen de ideologías, está de acuerdo en que el peor error de su partido cuando gobernó en aquella época fue abrir la Plaza de España, porque hipotecó a todos los ferrolanos durante muchos años. Esa es la realidad, y eso es sectarismo, señor Rivas. Así que, si le molesta, será porque las verdades duelen, pero no va a impedir que le acusemos de sectarismo en una moción como este tipo, porque es lo que pone de manifiesto, única y exclusivamente. Nada más. Muchas gracias. Señor Montes. Ben, eu creo que aquí cando temos uso da nosa palabra, temos tamén, cando teñen os demais, en este caso na miña intervención, eu creo que non me expresei ben, ou a escoita activa non foi o que se deu en este pleno, porque na argumentación quedaba claro o apoio político o acordo que presenta esta moción. O que trataba de explicar eran os diferentes planos, o plano normalizador, o plano social, o plano político e o plano administrativo e o significado do procedimento administrativo para mudar o nome dunha rúa ou praza. Como cualquier moción, e iso tamén o sabemos todos e todas, son cuestións políticas a debate, non son cuestións administrativas ou do funcionamento do Concello, que iso van nos puntos, non van nas mocións. E simplemente o que nós non agochamos nunca a nosa posición política. Nós, como digo, o ano pasado trouxemos a este mesmo pleno unha cuestión que era adxetivada como de non interese, como era aquel dereito a decidir, e que, como digo, xustamente este pleno estaba cheo de xente, os medios de comunicación atendendo a esa cuestión, e as visións online do propio pleno batiron récords. Non eludimos ese debate, non eludimos a nosa posición política, nin admitimos que se nos diga que nos escondemos, porque se alguén se escondeu en algunha ocasión é aquelas persoas que fan da causa republicana un día ao ano, e a hora das votacións pois se ausentan ou se van ao baño ou fan cualquier tipo de cousas e non son consecuentes co seu pensamento político. E non estou dando unha opinión, sino que estou facendo un relato de feitos que se deron en diferentes cámaras legislativas ou en diferentes salóns de plenos ao longo do Estado español. Polo tanto, nós, como xa dixemos,
E, como xa explicamos tamén respecto á reivindicación que fixo a propia Fundación do Día das Letras, entendemos esa cuestión como unha reivindicación política e nos damos o noso apoio político a esa cuestión. Outra cousa é o trámite administrativo que debe seguir esta denominación para unha praza ou para unha rúa. Moitas grazas, señor Rivas. Grazas, señor alcalde. Ben, eu, primeiro, entendo que van votar a favor da moción. Vale, como tanta... Entón, bueno, o primeiro que quixera é agradecerlles a súa posición ao respecto desta proposta. Sinceramente, creo que aínda que insisto en que lles agradezo o seu voto favorable, e ademais quero que saiban que o fago de maneira sincera e clara. O que sí creo é que é importante tamén que si admiten que este é un problema político, que é un problema ideolóxico de fondo, si é unha cuestión que vostedes consideran importante, non recurran a problemas de carácter administrativo para obviar un posicionamento que creo que está por encima da posibilidade ou dos trámites que sexan necesarios para que se poida producir. En todo caso, insisto en que lles agradezo sinceramente o seu posicionamento ao respecto desta proposta. En segundo lugar, algunhas cuestións moi breves. Primeiro, decir que a depuradora non creo que a teña que pagar a Unión Europea. A depuradora que na ten que pagar é aqueles que a declararon de interese xeral 1997 e que o Estado español, non é a Unión Europea. Así que se cadra quen vive no mundo de Matrix é vostede, e o que sería preciso é que se tomara a pastilla, a ver se así empeza a ver a realidade tal e como é. Por favor. Sinceramente, yo pediría un poco de respeto, de todas Bueno, formas. un momento. Primero, para intervenir hay que pedir turno. Señor Rivas, por favor, respeto. Sinceramente, en relación coa posición que mantén o Partido Socialista cando afirma que non é unha cuestión de medo e que non teñen ningún problema por facer as reivindicacións que sexan necesarias ante o Estado en problemas que son gravísimos para esta cidade, son cando menos un pouco descreído, e non o digo polas decisións que poidan tomar no futuro, sino polas que teñen xa tomado no pasado. E asumir a situación nas que se atopa esta cidade respecto de problemas fundamentais, como pode ser a situación do sector naval, foi en parte debido á complicidade que por parte das corporacións locais se mantivo respecto das decisións que se teñen tomado en relación con este sector productivo da cidade, e iso me fai ser bastante descreído respecto da súa belixeranza ou oposición ás decisións que se toman desde o Estado. Considerar que as prioridades son outras ao mesmo tempo que se pensa que os símbolos son importantes, creo que non é a mellor argumentación para non posicionarse a favor dunha proposta que, sinceramente, nós si consideramos que sería un punto de partida para poder transformar a realidade dunha cidade que ten unha vinculación e a dependencia do Estado que non podemos seguir asumindo. E, señores e señoras do Partido Popular, si isto non é un problema, non sei por que siguen empeñados en acusarnos de sectarismo por traelo a debate. Non sei por que lles molesta tanto, e non sei por que son incapaces de dar cumprimento á súa propia legalidade. Digo que a legislación elaborana vostedes, pero son vostedes incapaces de cumplir as mesmas leis que vostedes elaboran. Son incapaces de cumplir, e hoxe mesmo, neste mesmo debate, a ordenanza de normalización lingüística que vostedes mesmos teñen aprobado permanentemente
todos os plenos, en todas as súas intervencións, incumplen as ordenanzas municipais. Que farán con outras legislacións, como pode ser as sentencias judiciais que se aplican respecto de plantas como a de Reganosa, que son incapaces de asumir? E iso, non sei se é sectarismo, pero cando menos é provocación. Miren, isto é un debate sinxelo, pero é un debate importante, e creo que era fundamental que o pudiéramos dar en esta corporación. E respecto dos 20 millóns de euros da Praza de España, seguramente terían vostedes que discutilo entre vos para decidir quen é o responsable e onde se gastaron eses 20 millóns de euros, porque terían moito que pensar, moito que decir e moitas cousas que aclarar. Moitas grazas. Moitas grazas. Señor alcalde. Bueno, eu quero facer un rogo. Sí. Hai dous colectivos esperando, a Asociación de Veciños de Santa Mariña. Perdón, hai un rogo a toda a corporación, porque aquí a toda a corporación, porque todo o mundo se estende nas intervencións. Pido que non me interrumpan, por favor. Hai dous colectivos esperando, a Asociación de Veciños de Santa Mariña, os traballadores de Correos que levan dende as 10 da mañá aquí. Así que pido que esta es esa última quenda breve para pechar, por favor. Gracias. Sí, es que no voy a hacer un turno volviendo a la argumentación de la moción, que ya me parece que es sobrado ya los argumentos que hemos dado. Simplemente recordarle, señor Iván, que yo a usted en ningún momento le he faltado al respeto y les pido y le exijo lo mismo que estoy haciendo con usted, respeto. No salte al barro cuando no tiene argumentos. Vale, gracias. Ben, agora sí procedemos a... Únicamente aclarar a cuestión. Fixo a señora Masafret fixo referencia a unha película. Nesa película hai un momento no que se entregan dúas pastillas, vostedes saberá cal quer escoller. Ben, gracias. Bueno, sometemos sometemos a votación a moción do BNG para a recuperación do nome da Porta Nova. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda rexeitada por 11 votos en contra, 9 votos a favor e 3 abstencións. Por favor, hai división de opinións, pero por favor, manteñan a orde. Por favor. Nove votos a favor, 11 en contra, 3 abstencións. Pasamos, por favor, manteñan a orde. Pasamos a moción número 14. Moción do Grupo Municipal Socialista relativa a pasarela peonil de conexión entre Santa Mariña e Onsanchea. Hai solicitada a palabra en representación da Asociación Veciñal de Josefina Salido López. No, nada, no se preocupe. Vale, gracias. Sí, perfecto. Hola, buenos días a todos. A ver, voy a empezar. Reunidos en la Junta Directiva de la Asociación de Vecinos de Santa Marina, acordamos por unanimidad tomar las siguientes decisiones. En varias reuniones que esta directiva mantuvo con el Gobierno municipal se acordó la construcción de una pasarela peatonal tan necesaria para comunicar los barrios de Santa Marina y el ensanche. Los acuerdos alcanzados consistían en la construcción de una pasarela de 4 metros de ancho, dotada de carril bici, acceso a personas con movilidad reducida y acceso a viandantes. Pasarela que sería dotada de todas las medidas de seguridad necesarias. A su vez, estaría perfectamente iluminada y cuya construcción se llevaría a cabo con materiales que garantizasen una calidad
que perdurara para muchos años, sin descuidar las labores normales de mantenimiento y conservación que hubiese que practicar. El precio estimado era de 600.000 euros aproximadamente. Pues bien, dicho esto, la realidad que nos ocupa es que en el hipotético caso de que se construya la pasarela, el coste real de la misma sería de 280.000 euros aproximadamente. Los metros útiles de ancho de la pasarela pasarían de 4 metros, como se había acordado, a 1,90. No se tendría en cuenta ni el carril bici ni el acceso para personas con movilidad reducida, y los materiales empleados para su construcción sería el hierro. Dado que nuestro barrio lleva aislado, sufriendo las consecuencias de las vías del tren, el acceso norte, los depósitos del agua, la subestación de Fenosa, y que los vecinos de Loureiro, entre otros, llevan años sufriendo las consecuencias de este aislamiento, viéndose obligados a desplazarse al puente del Caballo Blanco o en coche, o a la lamentable pasarela que existe al lado de la antigua pista del Colegio Ludi, para realizar las tareas cotidianas básicas, como hacer la compra, acudir al médico o tantas otras cosas, que no tiene acceso ni a carros de compra ni a coches de bebé, y que la gente mayor no baja por lo estrecho de las escaleras y falta para un paso, o sea, para agarrarse a una barandilla. Exigimos a los organismos competentes que se pongan de acuerdo y que la realicen ya, para que se rompa de una vez por todas el aislamiento al que nos tienen sometido, construyendo una pasarela pensada en el presente y en el futuro, una pasarela que se adecúe a los tiempos que vivimos en cuanto a estética, funcionalidad y seguridad. Basta ya de aislamientos entre los barrios. Queremos respuestas ya y que lo tomen como algo prioritario. Llevamos años y años peleando por algo que nos pertenece por derecho. Muchas gracias. Muchas gracias. Señor Estallo. Sí, gracias. Lamentamos a ausencia de membros do Goberno nun debate que é importantísimo para un barrio desta cidade. Se ve que son máis importantes outros debates que os que se poden solucionar dende unha decisión do Goberno. En todo caso, seguimos. En primeiro lugar, dar a benvida á Asociación Veciñal de Santa Mariña e dar as gracias pola súa loita incansable para unha demanda que non só beneficia, sen dúbida, as veciñas e veciños de Santa Mariña, senón a outros barrios veciños, como pode ser o Ensanche ou, sen dúbida, a toda a cidade de Ferrol. Queda moi ben exposto por parte da Asociación Veciñal cal é o argumento desta moción. Unha moción necesaria, unha moción que está aprobada nos acordos de goberno, e unha moción que ten, primeiro, a reivindicación xusta, lexítima e viable para a Corporación de Ferrol, para as arcas do Concello, e que, polo tanto, se pode asumir neste pleno e executar. Non vai a ser que se empecen a poñer os obstáculos administrativos por diante. Queremos exixir unha reivindicación na que houbo compromiso por parte do Goberno antes e despois, e queremos lamentar e criticar que se enganara a veciñanza de Santa Mariña dicíndolles que se iba a facer un proxecto cando en realidade se aprobaba outro. Quedaba perfectamente exposto pola presidenta da Asociación Veciñal cales eran os cambios entre o prometido e o que se aprobaba despois nun proxecto, e que tiveran que enterarse por outras vías que se aprobaba realmente. Tivera que ser outros grupos o que se lle entregara a información do que acontecía verdadeiramente no barrio. Creemos que a falla de transparencia, a opacidade e a mentira non pode ser nunca un instrumento. Hai que ser valientes a hora de tomar decisións. Se se toman as decisións, se teñen que cumplir, e se non se queren meter, non se poden mentir. Se as prioridades do goberno son outras, non se pode mentir a veciñanza.
Efectivamente, nesta mesma semana veíamos a aprobación de 200.000 euros cara as lumieiras do Cantón, en 3 fases cara ao barrio da Madalena, unha vez máis, o único que ocupa a este goberno municipal, por certo, despois sin executar, pero é igual, en 3 fases que son 600.000 euros. O que, para eso sí, existen cartos por parte do goberno, pero para un compromiso dos acordos de goberno entre do bipartito no seu día, que supoño que, como se ve, deixan de ser efectivos unha vez que o Partido Socialista é expulsado do goberno, o certo é que existe, polo tanto, consignación orzamentaria, porque o mesmo que existen para outras prioridades existe para eso. Xa anunciamos ademais que o Grupo Socialista primeiro exixe os orzamentos que posibilitan esta cuestión, pero incluso de forma inmediata apoyaría unha modificación de crédito para que seña posible a pasarela de Santa Marina nos termos expostos pola asociación veciñal. Polo tanto, non hai excusas, non hai ni falta de votos, non hai bloqueo, non hai ningunha desas excusas que o alcalde soe dar aos medios de comunicación para agochar a súa falta de actividade nesta cidade durante este tempo. Todo isto é acreditable o compromiso ante a cidadanía de Santa Mariña, é acreditable a situación na que se atopan, a falta de mobilidade, o aillamento do barrio, as dificultades, incluso os accidentes que se producen moi sinaladamente en persoas de avanzada idade ou con mobilidade reducida, o mesmo para a conciliación da vida laboral o familiar, o mesmo para as familias que teñen bebés e teñen que transcurrir o camiñar con carriños de bebé. Tarefas tan normales e rutinarias como mercar o pan ou calqueira outra se transforman nunha andaina enorme que para os veciños de Santa Marina. Parece que temos unha illa na cidade a que se lle dá as custas permanentemente. Pois ben, o Grupo Socialista quere facerse eco da asociación veciñal, o fixemos nos nosos compromisos en campaña electoral, nos fixemos nos acordos de goberno, nos fixemos posibilitando no seu día os orzamentos para que isto seña posible e ademais de acordo co proxecto inicialmente configurado para Santa Mariña, que é o que exiximos que se cumpla. Polo tanto, esta moción o que pretende é dar resposta a unha necesidade evidente do barrio sobre o que hai consenso. Existen xa 300 sinaturas presentadas no rexistro, moi poucos días, pero ademais se siguen recollendo sinaturas da cidadanía a favor desta pasarela. Cumplan co compromiso ca asociación veciñal, porque ademais non hai excusa respecto da aportación económica cara a este proxecto, tanto máis canto existen todos os proxectos en executar nesta deriva lamentable do goberno municipal. Por a nosa parte, pedir o apoio unánime desta corporación para posibilitar que vexamos cumplido, que ese barrio vexa cumplido unha aspiración histórica nos termos en que eles mesmos propoñían. Grazas. Moitas grazas, señora Fernández Lemos. Os escritos falan antes que os resto de grupos. Bo día a todos. Antes de nada, agradecer á Asociación de Veciños de Santa Mariña por vir aquí, por facer continuas ese intercambio de visitas que fixemos na asociación e no Concello para falar desta demanda de faianos, da conexión entre os barrios de Santa Mariña e o Ensanche. É unha prioridade de urbanismo do noso programa e de mobilidade a conexión entre barrios para facilitar esos percorridos peonís entre os barrios da cidade, pero todos sabemos tamén que a cronoloxía e a tramitación dos expedientes é longa. Vou a facer un pequeno percorrido sobre este expediente porque en realidade o goberno estivo traballando neste proxecto dende o principio e penso que en ningún momento quixemos levar a engano a ninguén.
O goberno anterior, no ano 2014, en decembre, aproba a adxudicación dun plan xeral de ordenación municipal de Ferrol, a oficina de planeamento, e ademais contrata un proxecto para facer o cruce tanto rodado de tráfico peonil en Santa Mariña. Ese proxecto se leva a Xunta de Goberno Local en maio do 2015 e contemplaba unha obra de 1.200.000 euros con financiación a 50%, 600.000 por parte do Concello, de un paso tanto de tráfico peonil como de tráfico rodado que unía a Rúa Seselle co avenida o Camiño do Laxeiro. En ese momento, ese proxecto estaba sin informar e esa financiación ao 50% non tiña un convenio e tal e como nos confirmaron, le confirmou a ministra o alcalde en unha reunión posterior, non estaba pactado esa obra ao 50%. Tampouco estaba sometida a un informe de ADIF do Ministerio de Fomento que é preceptivo para poder construir esa pasarela, non? Cando chegamos ao goberno se estaba redactando esa modificación do plan xeral que había contratado tamén, tiña contratado o goberno anterior. En esa modificación o trazado viario de conexión de tráfico rodado se realizaba por Avenida da Paz ata a travesía de Neira, non? Para que fora unha conexión máis lóxica entre os barrios, unha conexión rodada. Eso o trasladamos á Asociación de Veciños, entendíamos a súa demanda de o día a día de cruzar a vía do tren para poder facer as compras diarias e plantexamos facer unha pasarela peonil unindo a Rúa Seselle co Camiño do Laxeiro, que eran os puntos que a Asociación de Veciños nos propoñían que eran os lóxicos, e empezamos a traballar nese sentido. Nos reunimos cos técnicos do Ministerio, lles presentamos a proposta, contratamos o proxecto contempla a execución dun muro de contención que fai que teñamos no Camiño do Loureiro problemas para a circulación, cortada parcialmente ao tráfico, a reparación da pasarela peonil, que é propiedade do Ministerio de Fomento polo expediente que abrimos aquí no Concello, que non ten titularidade municipal, e a execución desa pasarela peonil a coste do Concello. Unha vez que autorice o Ministerio a construción desa pasarela, nos poderíamos, sin ter que depender dun convenio de subvención, construir esa pasarela peonil, que tería unhas condiciones que facilitarían o tráfico tanto de persoas como de bicicletas entre un punto e outro. E se redacta un proxecto básico con toda a documentación necesaria para que se cumplan as condiciones para que nos informen favorable dende ADIF. A semana pasada tivemos unha reunión cos técnicos de ADIF para falar deste proxecto e, en realidade, os trámites non pararon. Teño que decir tamén que a información que se lle deu á Asociación de Veciños, e aquí pido disculpas aos grupos, foi anterior a darlle aos grupos municipais. Nos, en canto tivemos o proxecto, recibimos os veciños no Concello e lles dimos toda a información do proxecto, que o proxecto diante. Non esperamos a trasladar aos grupos municipais tampouco. Eso tamén teño que decirlo. Non é verdade que os chegara a información por parte dos grupos municipais, porque en alcaldía nos vos presentamos os proxectos e os definimos as características dos proxectos. É un proxecto básico, non de execución, que define non é que define, si eu os leí o que poñía o proxecto aquí perdón, vou a rematar a miña intervención. A pasarela peatonal ven definida no proxecto básico da seguinte maneira: se propone unha pasarela peatonal formada en su totalidade por elementos metálicos, non de ferro, metálicos, estrutura metálica, é unha estrutura totalmente viable para esas luces que se van a trazar, de 141 metros de longitude, terá un total de 9 vanos, cunha luz máxima de 18 metros para salvar a vía de ferrocarril. Unha vez salvadas as vías, se dispondrán de 9 tramos de rampas de 10 metros de longitud para cumplir a accesibilidade e que poidan trasladarse dun lado a outro as persoas con mobilidade reducida, as bicicletas e os peóns, con unha pendente máxima dun 8%, con descansos mínimos de un 50%, cumplindo toda a normativa vixente. A pasarela, e o pon o proxecto, disporá dun ancho mínimo de 2 metros e un gálibo de 6 sobre a vía de ferrocarril. Se disporá valla antivandálica de protección sobre as vías de ferrocarril e cos acordos dos informes dos técnicos. Como mínimo, ten estas características para que se aprobe o trazado por parte do Ministerio de Fomento e ADIF,
que son os que teñen que facer o informe preceptivo para que podamos construir a pasarela. Estas son as características mínimas. O orzamento estimado era de 400.000 euros desta pasarela, que os técnicos estimaban que podía chegar a 600.000, dependendo das condicións que lle déramos. A pasarela que temos agora mesmo, que poñíades como exemplo a Asociación de Vecinos no Porto de Ferrol, ten 2,10 metros de ancho. Caben bicicletas, caben os peóns, non hai ningún problema de circulación. Evidentemente, se vemos que ten que ser máis ancha, este proxecto, que é un proxecto básico, non condiciona a execución da pasarela, nin o importe. O orzamento que teñamos adaptado a este proxecto será o que executemos. E non temos ningún problema en cambiar as características. O que se trata con este proxecto é de avanzar e de poder darlle servicio á cidade e aprobar e que a DIF e Fomento nos aproben a construción da pasarela, que non podemos facer por nos mesmos de forma inmediata. Non podemos licitar a obra sin os informes pertinentes do Ministerio de Fomento. Estamos de acordo por completo da moción, seguimos traballando na mesma liña. Simplemente pois decir que nada, que vos agradecemos que viñades aquí para aceptar as explicacións, pero que todo o que estábamos dicindo aquí pois é como é. Hai que decir tamén que se fai referencia a outros proxectos da cidade, como a iluminación do cantón, que non depende de nós, depende dunha subvención de áreas de rehabilitación, está vinculada a unha subvención de áreas de rehabilitación, que ten que ser no barrio da Madalena e non noutro barrio. Nos, a mellor, priorizaríamos esta inversión en outros barrios da cidade, pero as áreas de rehabilitación vinculan as obras destinadas á urbanización aos barrios onde están destinadas, que é o barrio da Madalena. Moitas grazas. Muchas gracias, señora Fernández de Lemos. Ana Rodríguez Masafret. Muchas gracias. Bien, desde Ciudadanos comprendemos perfectamente la preocupación y el escepticismo que puedan tener los vecinos de Santa Mariña por las retiradas peticiones que han tenido a lo largo de los años para, al final, acabar con esa ansiada pasarela peatonal que pueda conectar su barrio con el ensanche A. Ya promesas que ya en su momento, también fue por el mandato del Partido Popular, no se vieron cumplidas por falta de tiempo, me imagino, y ahora que también entran en el compromiso de este gobierno. Entonces, tras otras obras, bien, aquí la señora Fernández Lemos ha explicado que el proyecto básico no condiciona la ejecución y el importe, y consideramos desde Ciudadanos que sí es cierto que si los vecinos de Santa Mariña tienen que consensuar o tienen que decidir o quieren también abrir el debate de cómo tiene que ser esa pasarela, bueno, pues me imagino y veo que por el Gobierno no habrá ningún problema. Con lo cual, entendiendo que esta moción sirva para ponernos a todos a trabajar, y sobre todo a ustedes, señores del Gobierno, para que rápidamente, en cuanto puedan, agilicen todos los trámites necesarios, que sé que están haciéndolo, para conseguir los permisos de ADIF y para dar forma a este proyecto, mejor. Vamos a apoyar esta moción, por supuesto, y también decimos desde aquí que si al final, por falta de presupuestos como pueda tener el Gobierno en este año, esta pasarela queda sin ejecutar, desde Ciudadanos también damos la autorización o nuestro voto a favor de una modificación necesaria para poder hacer frente a este pago. Gracias. Muchas gracias, señora Rodríguez Masafret. Iván Rivas, por favor. Grazas, señor Montes. Ben, algunhas cousas. Primeiro, penso que o compromiso do Bloque Nacionalista Galego con este barrio e con esta problemática en concreto é indiscutible, non só no momento actual, no día de hoxe, sino ao longo de anos e incluso de todo o mandato anterior. Levamoslle dando voltas a esta cuestión, xa non sei canto tempo, compromisos adquiridos por este goberno e polo anterior, incluso con afirmacións de que estaban incluídos nos orzamentos do Estado cantidades que non o estaban e que se consideraba que ou se facía referencia a partidas que nunca se executaron. E creo que vai sendo hora, aínda que parece que o Estado non ten responsabilidade de ningún tipo, despois do debate que tivemos anteriormente, que exixamos as responsabilidades a quen realmente as ten. Que o Estado dese espazo da cidade este como este, despois de todo este tempo, creo que é inasumible para calquera dos que hoxe estamos aquí. Os riscos xa non de
ou as dificultades de paso e de conexión que existen entre os barrios da cidade, xa non é esa a problemática. Estamos ante riscos evidentes e perigos evidentes que corren as persoas que viven nese espazo da cidade. O muro de contención que debería ter executado o Adif hai moitísimos anos, sigue no mesmo estado que estaba hai moitísimo tempo, e parece que aquí a todos e a todas nos dá igual. Podemos seguir asumindo esta dinámica de seguir asumindo compromisos neste pleno municipal. Teremos que asumir a nosa responsabilidade e executar aquelas decisións e aqueles proxectos que temos obriga de facer, pero creo que é obvio que o que tenemos é que cambiar a dinámica e a relación que establecemos co Estado, e en concreto co Adif, para que asuma de unha vez as obrigas que ten en este espazo da cidade, en concreto para a restauración dese muro de contención, a creación e a construción do acceso rodado, e en todo caso, se nós temos que asumir a construción desa pasarela, fagámolo, pero creo que vai sendo hora que despois de anuncios reiterados, e como digo, non só neste mandato, sino ao longo do anterior, con proxectos, supostamente, que se achegaran ao Ministerio, que lles faltaban informes, despois que non aparecían nas dependencias municipais, pois creo que vai sendo hora de que fagamos algo máis que asumir eses compromisos. En todo caso, obviamente, nós imos votar a favor desta proposta, que agardo que se concreten dúas cousas, en que fagamos algo de unha vez por todas e en que asumamos que é necesario que sexamos un pouco máis contundentes coas reclamacións que lle temos que facer ao Ministerio. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señora Neiros. Sí, muchas gracias, señor alcalde. Bueno, en primer lugar me gustaría reconocer, ¿no?, de alguna manera la insistencia más que justificada de la Asociación de Vecinos en un tema que creo que es una demanda histórica y, bueno, pues creo que argumentos, razones le sobran para justificar la necesidad de esa obra que les permita conectar a esos dos barrios, Santa Marina y del Ensanche A, y que dejen de padecer esa incomunicación, que no es por distancia, pero sí por facilidades de acceso. Yo, después de oír lo que se dijo, pues tengo que precisar un par de cosas, y es que en el mandato anterior se dejó un proyecto, y señor Rivas, había un proyecto en el último año. Si usted no lo vio, supongo que el gobierno actual se lo podrá enseñar. Existía un proyecto del que no había partida presupuestaria, ni nunca se dijo que hubiera partida presupuestaria en el Ministerio de Fomento. Se dijo que había un compromiso, porque ese proyecto se llevó al Ministerio de Fomento y había un compromiso de la ministra. No sé si la señora Ruiz ahora tiene conocimientos de urbanismo, pero bueno, es curioso que tan poco tiempo ya controle. Ruiz non veu. Ruiz non veu. ¿Cómo no vi? Señora Ruiz. Sí. Señora Ruiz. La señora Ruiz está negándome lo que yo digo si tiene conocimientos Señorita, urbanísticos. Debe de ser. Pues a lo mejor le tiene que hacer una nueva reorganización en el gobierno, porque creo que a lo mejor se ha equivocado en el reparto. Mire, le decía que el proyecto existía, a pesar de que la señora Ruiz ahora puede intervenir a lo mejor por alusiones y precisarlo, y realmente ese proyecto tenía un compromiso de la ministra de Fomento, que igual que cumplió con otros compromisos, con este también iba a cumplir. Ocurrió un pequeño detalle, que las elecciones dieron lugar a un nuevo gobierno, y el nuevo gobierno le comunicó al Ministerio de Fomento que el proyecto que dejó el anterior gobierno del Partido Popular no le valía y que iba a redactar otro. Es una excusa más que siempre utiliza este gobierno para paralizar. En cualquier caso, 2 años después, ¿qué tenemos? Pues volvemos al punto de partida, pero peor. Un nuevo proyecto que parece que no se ajusta en todo caso a las demandas vecinales,
un nuevo proyecto y desde luego decía antes que no había consignación presupuestaria porque se presentó a final del mandato y evidentemente no se habían elaborado los nuevos presupuestos que tendrían que incorporar en el Ministerio de Fomento esa partida, que nunca se incorporó porque nadie se lo demandó, porque evidentemente no había proyecto, porque a este gobierno no le valía nuestro proyecto. En cualquier caso, ¿en qué punto nos encontramos? Pues con un nuevo proyecto que no parece el más adecuado y desde luego sin ningún compromiso ni garantía del Ministerio de Fomento, que no sé si este gobierno va a reclamar o los planes que tiene, porque en fin, tampoco tenemos demasiada información al respecto. Pero desde luego creo que hay una cuestión muy importante y que aquí no se menciona, y es que el proyecto del Partido Popular era un proyecto ejecutable y el proyecto de este gobierno es un proyecto que no es ejecutable en este momento, y así se reconoció por la responsable de urbanismo en la comisión. El nuevo proyecto, ese nuevo paso viario, requiere de una modificación del Plan Xeral o bien, como también se dijo, pues la aprobación de esa nueva redacción del Plan Xeral. Cuestiones, las dos, que no se van a hacer de forma inminente. Entonces, lo que a nosotros nos sorprende es, primero, que no se reconozca abiertamente, que no se dé información por un gobierno que efectivamente falta a la transparencia permanentemente. No se reconozca que el proyecto que acaban de presentar es un proyecto a día de hoy inejecutable. Esa es la realidad. A día de hoy el proyecto presentado no se puede ejecutar. Y esa es la realidad, no los informes del Ministerio de Fomento, señora Fernández, no los informes del Ministerio de Fomento. Primero debería empezar diciendo: antes de ejecutar este proyecto hace falta modificar el Plan Xeral o aprobar el que ustedes llevan redactando 2 años. Eso es lo primero, y eso no casa con prometer la iniciación, el inicio de las obras este año. Entonces yo creo que un gobierno lo primero que tiene que hacer es ser realista y no engañar, y decir que este año se podría empezar la ejecución de este proyecto es engañar, porque lo primero es decir, de momento no se puede ejecutar ese proyecto. Y yo creo que la asociación de vecinos, a lo mejor no se le puede decir que este año se puede ejecutar, a lo mejor lo que se debe hacer es ser realistas y decirles la verdad, y decirles, primero hay que hacer esto, esto y esto, y a lo mejor hasta dentro de 2 años no comienzan las obras, por ejemplo, pero por lo menos darles la seguridad de la realidad que se está viviendo en este concello, que no es la que ustedes les están comunicando. Me parece bien, de todas formas, señora Fernández, que les agradezca a los vecinos que vengan, pero de todas formas creo que sería mejor que estas negociaciones, si los escucharan y tuvieran las reuniones que ellos les reclaman o que, en fin, deberían favorecer este tipo de cuestiones y además van a votar a favor de esta moción, pues creo que sería evitable. En todo caso, vuelvo a decir, la pasarela peatonal que ustedes plantean y ese paso viario son a día de hoy inejecutables. No se puede hacer esa obra en tanto no se realice esa modificación del Plan Xeral. Lo único que se puede hacer es reparar ese paso que existe a día de hoy. Hágase. Con lo cual, creo que el importe, según lo que dice el proyecto, no es muy grande, con lo cual, por lo menos, lo que se puede ejecutar, que solo es eso, que se haga por parte de este Gobierno y que este compromiso no caiga en saco roto. Y, desde luego, insto también al Gobierno a que, a través de, pues ya que acuden a Madrid, al Ministerio de Fomento, pues de vez en cuando, pues que aprovechen también para hacer sus deberes en este sentido. Pero desde luego lo que sí que les garantizo es que ese compromiso existía, no la consignación presupuestaria, que nunca la hubo porque no podía haberla, porque no dio tiempo, porque este gobierno llegó y lo que hizo fue vamos a empezar de nuevo, que es lo que suelen hacer para no trabajar. Nada más. Muchas gracias, señor Montes. Bueno, brevemente, porque asumimos a explicación que dá titular de Urbanismo Fernández Lemos, simplemente dicir que dende un primeiro momento este goberno e máis con a entidade veciñal de Santa Mariña houve un diálogo permanente, como ben se explicou, o propio proxecto se puxo sobre a mesa antes con a propia entidade que co resto de grupos e esa é a liña que nos marcamos nós. E logo, simplemente, me gustaría, por lo menos, facer unha pequena reflexión, porque xa que antes o debate iba sobre si España, sobre si no España e tal, que realmente eu creo que, como mínimo, a xente que vivimos en Ferrol, como mínimo, debemos sentirnos certamente maltratadas ou maltratados
polas políticas que fai non só Fomento en esta cidade, sino as diferentes administracións. E parece que, ao escoitar esta cuestión, parece o relato da historia interminable da ponte, historia interminable de moitas outras cousas como son os accesos ferroviarios e historia interminable dos compromisos de Fomento con esta cidade e dos compromisos da ministra de Fomento con esta cidade. E poño, por exemplo, que ese compromiso se lle quedou en modo de cartel na Asociación de Veciños de Ultramar, onde estaba exposto os accesos á cidade pola avenida das Pías. Un proxecto que é unha auténtica historia interminable en esta cidade porque ven de casi 20 anos atrás. Ese compromiso quedoulle ali en modo de cartel, pero de igual xeito que tamén lle quedou o café que tomou no barrio. Así que, bueno, podemos seguir respecto á política que fai o Goberno do Estado en Fomento, como a novela de Historia Interminable, darlle a volta á realidade e pasar ao fantástico, como ese relato onde Bastian abandona o mundo real e entra no mundo fantástico, onde todo ten significado porque todo o fai o Partido Popular. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señora Sestallo. Sí, por respecto á Asociación Veciñal de Santa Marina non vou entrar noutro debate que outra vez a falta de lealdade do alcalde a súa palabra cando se comprometeu no ese día no transfugismo a que o goberno non falara dúas veces. Entón, vou centrarme por respeto, insisto, a Asociación Veciñal que ten bastante máis importancia para nós neste momento que outros debates aos que estamos acostumbrados. Clarexar, primeiro, que a Concelleira de Urbanismo a intervención que fai sea para decirlle á Asociación Veciñal que non di a verdade realmente é sorprendente. Creo que debería rectificar as súas palabras. É evidente que a Asociación Veciñal enterouse e tivo a man o proxecto porque lo entregou ademais o Grupo Municipal Socialista. Vamos a ser claros aquí, e foi cando se enterou do que era do proxecto que se aprobaba na Xunta de Goberno, que distaba moito de ser aquel que tiña do que se tiña falado ca Asociación Veciñal. Se di que cabe que se circule en bici, unha cousa é que se cabe que circule en bici e outra cousa é que exista carril bici. É evidente que nun 1,90 m non poden existir un carril bici, máis existir zonas de descanso nun percorrido de 140 metros, nin existir con rampas do 8%, nin poden existir a vez transcurrindo peóns mesmo con carriños de bebé. É evidente que é imposible. Entón, por favor, insisto, lealdade á verdade. En un 90 non cabe ese proxecto comprometido pola Asociación Veciñal. O que existe é, como no pasillo da calqueira casa, pois unha persoa transcurrindo outra detrás. Entón, o que estamos solicitando é o que se comprometeu no seu día ca Asociación Veciñal, nada máis e nada menos que os que se comprometeron. Ademais, estamos dicindo que apoiaremos calqueira modificación de crédito neste momento. Por suposto, creemos que se debe reclamar a outras administracións públicas ou que cooperen, pero sin perxuízo de que toda vez que neste momento as arcas municipais o posibilitan outras inversións que non se fan pola deixadez do goberno, que se priorice, que sexa un punto común desta corporación aprobar ese orzamento para Santa Mariña. E xa insistimos, o Partido Socialista o vai apoiar. Polo tanto, poden transcurrir ben o apoio xa anunciado por outros grupos e non hai excusa. Respecto do que se fala de reclamacións a outros, a Fomento e demais, quero deixar claro, o Grupo Socialista no Congreso foi o único grupo político que fixe unha emenda aos orzamentos do Estado para contemplar precisamente as obras en Santa Mariña, co que respeta tamén a Fomento. Polo tanto, ao final, volvemos, hai grupos políticos que buscan titulares, todos temos a máxima vontade, pero a hora de verdade o que importa
en elaborar enmendas, pois o mesmo que acudía representante de En Marea, máis ferrolana, Yolanda Díaz, con outras reivindicacións ante o Congreso, con distintos membros do Goberno, adscritos e non adscritos. O certo é que as enmendas cara ás obras de Santa Marina só as levou no Congreso o Grupo Socialista, por certo, votadas en contra. E tamén discrepamos en que para este proxecto non é necesario unha modificación do plan xeral. Polo tanto, estamos ante unha reivindicación xusta, temos un proxecto escrito, polo tanto é ben fácil saber o que se comprometeu no seu día, o que se comprometeu por o goberno bipartito no seu día, o que se prometeu a asociación veciñal, que non hai que tapar a man. É evidente que se pode facer, é evidente que estamos apoiando os orzamentos necesarios para que se desenvolva, polo tanto, que non quera cumplir con Santa Mariña simplemente porque ten outras prioridades na súa cabeza, como se ten amosado nestas cuestións. Por outra parte, que se diga que se está pendente dunha autorización de fomento despois de 2 anos de goberno parécenos lamentable, porque falábamos da autorización no seu día, efectivamente, para pasar por riba da vía, se comprometeu no comenzo de goberno e xa se estaba tramitando, e resulta que nos enteramos nunha comisión recente que agora, cando se cursa nun exercicio de deixadez en respecto das políticas que afectan ao barrio de Ferrol. Espero que se aprobe esta moción e que o resultado da mesma os veciños e veciñas de Santa Mariña e todo Ferrol vexa por fin culminadas unha expectativa ben sinxela, ben xusta, que mellorará a calidade de vida de moitas persoas. Gracias. Señora Fernández Lemos. Bueno, en primeiro lugar, decir que eu non dixen que a Asociación de Veciños mentira, dixen que mentía a portavoz socialista. Respecto ao que decía Martina Aneiros, simplemente decirlle que o proxecto que o Partido Popular redactou está aprobado nos mesmos termos que está aprobado este proxecto en Xunta de Goberno local. Non se adapta a ningún dos dous no que é o trazado viario, o trazado de plan xeral, ordenación municipal. É unha proposta de aprobación para que a DIF informe favorablemente e se modifique o plan xeral. Están os dous informes redactados nos mesmos termos e os ten en urbanismo para poder velos. Entón, a súa proposta, a que tiñan, tampouco se adaptaba ao plan xeral de ordenación municipal. E, ademais, non sei por que razón, tiñan contratado un plan xeral de ordenación municipal e tiñan contratado un proxecto, pero non poñían de acordo os redactores dos dous documentos, co cual cada un redactaba unha cousa diferente. Un paso por un lado e un paso polo outro. Agora, do que se trata é de que o paso de tráfico rodado cumpla cos condicionamentos do plan xeral de ordenación municipal que se está trazando. En canto a Beatriz Estallo, nada a decirlle que ten que facer un curso de enxeñería, de arquitectura, de o que queira, porque o pasillo dunha casa ten 90 metros, esta pasarela di que como mínimo ten 2 metros, as beiras rúas, por favor, as beiras rúas de calquera rúa, e falamos moito da accesibilidade nesta cidade, teñen que ter como mínimo 1,80 metros para que se poidan cruzar 2 persoas, para que poida pasar persoas con mobilidade reducida e incluso bicicletas. As dimensións son de acordo coa normativa vixente e poden ser maiores se queremos e se temos orzamento para facelas. Moitas grazas. Eu, por alusión, simplemente moi brevemente. A señora Neiros que eu non son urbanista, pero coido que vostede tampouco, como moito sería todóloga, porque de todo sabe, pero con refráns. En este sentido, se é unha urbanista nesta sala é María Fernández Lemos, entón polo menos disminúa vostede a súa osadía ao falar. E se de algo sei, pois é dun partido que o que maior partido mentiu ao barrio, como persoa do barrio que son, pois foi o seu no mandato anterior, o Partido Popular, que enganou moitísimo aos veciños. Señor Rivas. Señor Rivas. Non quere. Grazas, señor Suárez. Únicamente dúas cuestións, pero creo que é importante que as aclaremos. Señora Neiros, vostedes afirmaron no seu momento que o Ministerio pagaría o 50% dos custes e, ademais, afirmaron que está nos medios de comunicación do seu momento
en boca do anterior alcalde desta cidade, afirmaron que existía unha partida orzamentaria destinada para a construción de pasos a niveis nos orzamentos do ano 2015, creo, ou 2014, que non o digo eu, o dixeron vostedes, o dixo o señor Rei Varela. O único que ten que facer é coller os xornais deses días e comprobar o que vostedes mesmos decían. Home, obviamente, cando vostedes afirmaban que había unha partida para pasos a niveis xenérica para toda Galiza e que aí estaba a construción desta conexión, as dúbidas que existían eran bastantes. E non só por parte do Bloque Nacionalista Galego, pero non veña ahora a decirnos que vostedes non dixeron eso cando afirmaron e foron incluso ao barrio a decir que eso se iba a executar de maneira inmediata. E, por tanto, o que sí creo é que a demagoxia que están vostedes a facer hoxe aquí non é admisible. E, por tanto, que vostede veña a decirnos agora que hai deixación de funcións e que isto non se executa, asuma cando menos a súa parte de responsabilidade nas decisións que tiveron que tomar ao longo do anterior mandato. E realmente, como decía na miña primeira intervención, se realmente queremos facer algo, é fácil de facer. Traíamos esa modificación puntual do plan xeral, que tampouco pasa nada, non é a morte de ninguén modificar un plan xeral, e por tanto que se faga, pero parece que para vostede a modificación do plan xeral supón unha especie de modificación da Constitución, e que é un problema gravísimo. Tampouco creo que sea tan grave que poidamos modificar un deseño de conexión cando, ademais, si consideramos que o deseño que se propón resolve mellor a conexión urbanística entre eses dous barrios. E respecto da execución desa pasarela peonil, asumamos o compromiso de facelo de maneira inmediata e fagámolo. E o terceiro, porque vexo que aquí ninguén quere exixir o que é fundamental e é prioritario, e é que o Ministerio de Defensa ou o Ministerio de Defensa bueno, é que claro, é que son moitas que o Adif asuma as responsabilidades que ten, que xa non son os seus compromisos, e que ten a responsabilidade de manter ese espazo da cidade nunhas condicións que permitan que poidamos circular por el sin correr perigo de sufrir ningún tipo de accidente. Ainda lembro que as manifestacións que tiñan que producirse ali, porque incluso ese espazo estaba sin vallar e podía provocar que calquera puidera sufrir danos persoais únicamente por circular. E se queremos facer algo, fagámolo, e se non, pois sigamos botándolle a responsabilidade a non sei quen. Moitas grazas, señor Rivas. Señora Aneiros. Sí, muchas gracias. Bueno, para empezar, yo simplemente, señora Ruiz, deberían explicar lo que son las alusiones. Desde luego ya tuvo su minuto de gloria, no se preocupe si era lo que buscaba defendiendo a su compañera, ella ya la defiende usted también en las comisiones, pero en fin, disfrútelo. Vamos a ver, yo primero, señor Rivas, decía usted antes, claro, es que las palabras quedan ahí, parece que nos olvidamos. Dijo que no había proyecto, no sé si escuchó a la señora concejala responsable de urbanismo, dijo que el PP no había dejado proyecto. La señora concejala dijo que sí que lo había. Ahora ya se va a los presupuestos de fomento. Usted dijo, señor Rivas, se lo digo más tranquilamente, a ver si así me entiende, dijo que el PP no había dejado ningún proyecto para el barrio de Santa Marina. Acaba de decir en su primera intervención. La concejala responsable de urbanismo acaba de admitir que sí. Entonces debería empezar primero rectificando sus palabras. Primero. Segundo, dice usted que no había partida orzamentaria. ¿Cómo la iba a haber si el proyecto es del 2015, cuando ya estaban aprobados los presupuestos generales del Estado? Ya se lo expliqué en mi primera intervención. Nunca hubo partida orzamentaria en los presupuestos generales del Estado. Lo que le dije es que había un compromiso, compromisos que hubo en muchas otras cuestiones y que se han venido cumpliendo. Señor Montes, usted sigue en su mundo de la fantasía, pero debería informarse un poquito más. Y si se informara un poquito más, puede hablar con su gente de esta
estamentos superiores en el Congreso de los Diputados que a lo mejor le pueden informar de que ese es un proyecto, el de las PIAs, que está en trámite. Ojalá estuvieran tan en trámite esos proyectos, los municipales, tan en trámite como ese. No fue un cartel, señor Montes, no fue un cartel, está en trámite, superó el procedimiento de exposición pública y demás, y está en trámite con consignación orzamentaria, eso sí. Sí, puede confirmarlo, pero eso lleva presupuesto en los presupuestos generales del Estado, con lo cual no es un cartel, por eso debería informarse un poquito más. Por otro lado, decía usted, señora Fernández, que el proyecto que ustedes tienen está ahora en los mismos términos aprobado que los nuestros. Bien, con una diferencia, que los nuestros quedaron aprobados hace 2 años y se podía haber avanzado, cosa que ahora nos remontamos al mismo tiempo que hace 2 años. Con informe desfavorable. Bueno, señora Fernández, pues ya nos lo enseñará. El proyecto que dejó el Partido Popular, porque de momento eso no nos lo demostró, era un proyecto ejecutable. Este debe de reconocer que no es ejecutable. Y, señor Rivas, no es ninguna modificación de la Constitución española, por cierto, hacer una modificación puntual del Plan Xeral. Claro que no, pero se tiene que hacer. Y eso lleva un tiempo. Y lo que no se puede es engañar a unos vecinos diciendo aquí está el proyecto, lo vamos a ejecutar, cuando requiere de una modificación del Plan Xeral previa. Por lo menos que se diga. Si a usted le da igual, si este gobierno oculta información a los vecinos, pues en fin, allá usted. Pero no, yo no estoy diciendo nada más que es necesario hacerlo, punto. Y no estoy mintiendo. Estoy diciendo, primero hay que hacer esto antes de ejecutar un proyecto que parece que ya se anunciaba como algo inminente. Y yo decía a la señora Sestallo, y creo que a lo mejor no me expliqué bien, que yo del proyecto lo que comentaba era que se haga lo que sí se puede hacer, que es ejecutable, que es esa pasarela, reparar esa pasarela actual, que eso no depende de ningún tipo de modificación, por supuesto, y que no requiere una inversión tan grande. Por tanto, insto al Gobierno a que lo cumpla. Otra cosa es el resto del proyecto, que no cumple con el Plan Xeral actual. Y decía usted, señora Fernández, también que no habíamos acompasado los tiempos entre el Plan Xeral y este proyecto. Claro, es que el Plan Xeral, la redacción la hemos adjudicado, la redacción del Plan Xeral la adjudicamos al final del mandato. ¿Cómo íbamos a acompasarlo con un proyecto que ya quedaba redactado? Fueron distintos tiempos, señora Fernández, distintos tiempos. Se adjudicó la redacción. Se adjudicó la redacción de un Plan Xeral que se redactaría, como se está haciendo, bueno, en fin, a un ritmo de tortuga, en este mandato. Con lo cual, el otro era un proyecto ya elaborado. Yo creo que, vamos, es bastante sencillo. Y pues poco más. Desde luego nosotros vamos a apoyar la moción porque creo que es una cuestión de justicia para los vecinos, pero desde luego en lo que es la parte de la pasarela que existe actualmente. En el resto, pues no sé lo que va a hacer este gobierno, que ya nos irá informando de cuáles son sus planes y sobre todo a los vecinos, que son los primeros que deberían tener esa información. Muy bien. Señor Montes. Ben, non se pode intervir ao turno. No, que temos que cumprir o regulamento. Ben, me gustaría dou por feito que a portavoz do Partido Popular, a señora Neiro, sabe o que é a execución do orzamento. E digo isto porque, facendo lectura dunha nova que saía nos xornais, creo que no 2014, cando se presentaba o proxecto, o anterior titular de urbanismo, se facía referencia a que nos presupostos xerais do Estado para 2015 que se contemplaba unha partida de 3,5 millóns de euros para actuación en seguridade vial na Ponte das Pías, que permitiría suprimir o actual taluz e mellorar a comunicación dos 4 barrios Esteiro, Ultramar, Bertón, Caranza. Se trata dunha intervención que se desenvolverá en varias fases e que o proxecto se redactara tamén no anterior mandato. Polo menos, aínda que este incluído nos orzamentos xerais do Estado, en esta cidade temos experiencia do que é a execución orzamentaria sempre. O que é a execución orzamentaria con esta cidade ven sempre con débedas. Ven sempre con débedas, porque este tema dos accesos a Ferrol
polas pías. É un tema que ven dende moi atrás, igual que as melloras do ferrocarril, que está tamén precisamente orzamentado en estes orzamentos xerais do Estado 500.000 euros, que eso, cualquiera que saiba un pouco de obras sabe que eso apenas dá para unhas mínimas actuacións. Entón, o dito, vostedes sigan no seu mundo fantástico, no seu mundo da xustificación, onde o Ministerio de Fomento, polo simple feito de compartir o mesmo carné que vostedes, pois fai todo ben. Moitas grazas, señor Sestallo. Sí, para rematar, hai algunhas obviedades aquí. Eu non vou faltar o respeto a señora Lemos dicindo que estudie Dereito. Eu non teño ningún interés en estudiar enxeñería. Se así o tivera, hubiera estudado outra cousa. Pero o que sí é que só faltaría que os proxectos que se presenten non cumplan a normativa vixente. E que eso xa non é de Dereito, eso é de Barrio Sésamo, apartado 1. En fin, intentar confundir a cidadanía reclamacións con debates estériles e con burocracia é absurdo. Existe, sí ou non, a vontade de cumplir o comprometido. Non só a normativa vixente, que é evidente, senón a palabra comprometida. Segundo, sabe perfectamente que a palabra comprometida, afortunadamente a Asociación Veciñal coñece quen di a verdade e quen non. Cada un que se erixa en Suiza, haberá outros que teñan maior afán. O que é evidente que existe unha necesidade por parte dos veciños e veciñas e que se pode facer. E ademais existe, e agradezo sinceramente, que se teñan sumado varios grupos á proposta do Partido Socialista dicindo que si é necesario facer unha modificación de crédito, ou insisto, é necesario orzamentos. Pero, dada a demora, que se adianta unha modificación de crédito para facer a pasarela, bueno, parece que xa, polo que contei, existen os votos suficientes para que se produza esa modificación de crédito. Polo tanto, non lle demos máis voltas ao que se pode executar e aprobemos hoxe algo útil e se poñan a traballar dunha vez do Goberno para cumplir non só a legalidade, senón a palabra que é tan importante. Gracias. Moitísimas grazas, señor Sestallo. Vamos a votar esta moción. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos á moción número 16. Moción de Ferrol en Común BNG e PSOE dirixida ao Pleno en apoio ao Comité de Empresa e Xunta de Persoal de Correos e Telégrafos. Ten a palabra Jesús Carlos del Río López. Moi bons días a todos e a todos. É un placer estar aquí. Antes de dar lectura á moción, quero facer unha breve exposición para refrescar a memoria ao Pleno do que aconteceu fai 3 anos, xusto en xuño do 2014, nunha moción moi parecida que se presentou aquí e que foi desvotada polos 14 votos daquela do Goberno, no cal estaba o Partido Popular e máis o voto de Independente por Ferrol. Decir que, bueno, xa sabemos que o Partido Popular e máis Independente por Ferrol, parafraseando a Silvio Rodríguez, non era lo mismo, pero era igual, como se demostrou despois no ano 2015 nas eleccións municipais. Decir que daquela presentamos unha moción contra os recortes, unhos recortes que se iban a producir na cidade de Ferrol. Quero dicirlles que dende aquela, no ano 2014, pois se perderon en Correos en Ferrol 10 postos de traballo. 10 postos de traballo, 3 de interior e 6 seccións de reparto. Isto é debido, creemos, que a unha postura de política austericida que se levaba e se leva dentro do Goberno. Nos dixemos que volveríamos e creemos que a día de hoxe, pois, como cambiaron as cousas, pensamos que pode salir esta moción adiante, non? Decir que en Correos, no total do Estado, desde o ano 2014, se perderon 14.848 postos de traballo. De 65.000 postos de traballo pasaron a 50.152. É dicir, todo un logro para o que é o emprego público. Todo un logro para o que é
digamos, a unha das empresas ou a empresa maior que ten de empregados públicos que hai no Estado. Decirlles ao Pleno que estes foron os feitos. Se celebraron unha manifestación bastante ampla, onde realmente moita xente acudeu a favor dos traballadores e traballadoras da cidade de Ferrol, a favor do servicio de correos, do servicio público na cidade de Ferrol, que, bueno, naqueles intres, pois, o goberno municipal non está pola labor de apoiar esta moción. Pois, dito isto, despois de refrescar un poquinho o que aconteceu, 3 anos despois, pois traemos esta nova moción cos cambios que se produxeron, lóxicamente, nestes 3 anos. Entón, paso a dar lectura para o coñecemento de todas e todos. Exposición de motivos. No Estado español, Correos é o operador responsable de prestar o servizo postal universal de acordo aos parámetros de calidade, regularidade e accesibilidade que marca a Lei 24/1998, de 13 de xullo do Servizo Postal Universal e de liberalización dos servizos postais e a súa posterior modificación da que resultou a Lei 43/2010 de 30 de decembro do Servizo Postal Universal, dos dereitos dos usuarios e do mercado postal e que fan efectivo o dereito de todos os cidadáns das comunicacións postais. No ano 2014, Correos puxo en marcha na oficina de Correos en Ferrol un dimensionamento, entre comillas, que se traduciu na perda de 5 postos de traballo nesta oficina. Eses 5 postos de traballo foron inmediatos. As consecuencias deste dimensionamento foi o aumento da carga de traballo para o persoal existente, un empeoramento das condicións laborais e unha gran merma da calidade no servizo que se lle dá aos cidadáns de Ferrol. No caso de Ferrol, estes recortes teñen unha especial gravidade xa que non tiveron en conta o déficit histórico de traballadores e traballadoras que xa existía nesta cidade e que a Xunta de Persoal e o Comité de Empresa da provincia da Coruña xa trasladou á Subdirección de Servizos Postais do Ministerio de Fomento no ano 2007, no que xa se solicitaba un incremento de 5 traballadores. A partir desta entrada en vigor da Lei 24/98, de 13 de xullo do Servizo Postal Universal e da liberación dos servizos postais e a súa posterior modificación, da que resultou a Lei 43/2010, de 30 de decembro, do Servizo Postal Universal, dos dereitos dos usuarios e do mercado postal, a situación postal da cidade de Ferrol apenas sufriu modificación algunha, posto que a cota de mercado que se desviou a outros operadores postais de carácter privado non tivo repercusión no volumen do negocio da Sociedade Estatal Correos e Telégrafos S.A. Polo tanto, na cidade de Ferrol, o Servicio de Correos ven arrastrando un déficit histórico na plantilla, tal vez superior á media de outras cidades do Estado, así como a incidencia da competencia de outros operadores postais no volumen do negocio non é relevante. Mención aparte merece o Servizo de Reparto Urxente, a USE, debido á grave precarización da plantilla que están a sufrir a día de hoxe, dado que contan con 7 traballadores, un xefe de equipo e 6 carteiros para facer fronte ao reparto dos concellos de Ferrol e Narón, cando fai 5 anos a plantilla era de 9 traballadores para repartir tan só o concello de Ferrol. A dirección da empresa ven a justificar o recorte da plantilla basicamente en 2 parámetros: a disminución da poboación nos últimos anos e a baixada do volumen de correspondencia ordinaria. Estes 2 dados son totalmente insuficientes para justificar o recorte da plantilla na cidade de Ferrol, porque si ben é certo que existe unha disminución da poboación no censo de Ferrol, tamén é certo que ao servizo de reparto urxente se lle sumaron os máis de 38.000 habitantes que ten a cidade de Narón. En segundo lugar, dende a crise que estamos a padecer, o volume anual da correspondencia ordinaria sufriu unha disminución, pero a día de hoxe volta a haber un reponte sostido. En embargante, o volumen de envíos certificados, sobre todo notificacións, aumentou de xeito considerable ata o punto de chegar a representar máis do 45% do actual volumen de negocio da Sociedade Estatal Correos e Telégrafos S.A. Tamén aumentou o volumen da paquetería nestes últimos anos debido, sobre todo, ás compras por internet, os contratos con as empresas de telefonías móviles e coa empresa Amazon. Nós creemos que a reducción da plantilla, tanto en Ferrol como en outras cidades do Estado, nos últimos 5 anos, que pasou de 65.000 traballadores aos 50.152 ao peche de 2016, se debe a causas de cambio estructural que tratan de amoedarse a criterios privatizadores e recentralizadores, posto que Galiza pasa a ser unha das comunidades do Estado con maior destrucción de emprego, sobre todo pola súa especificidade poboacional que contén o 50% do reparto rural do Estado.
O redimensionamento da oficina principal de Ferrol estivo acompañado por parte de Correos da promesa de que todas as baixas derivadas de vacantes, xubilacións, baixas de enfermidade, permiso, etc., serían cubertos inmediatamente por persoal eventual, promesa que dende o primeiro día da súa implantación non se cumpriu. A consecuencia deste incumprimento é que a plantilla está a levar continuamente, ademais da súa sección de reparto, partes de outras seccións dos compañeiros e compañeiras que faltan os recargos, así se conocen. Polo que resulta imposible o reparto completo da correspondencia e temos que rotar por barrios e zonas que descoñecemos, polo que é inevitable que problemas como erros no reparto e incumprir os prazos de entrega nalgúns envíos sucedan. Na oficina de Ferrol entraron no primeiro trimestre de 2017 unha media de 19.098 envíos ordinarios, dos cales 4.272 de media quedaron pendentes de reparto na oficina como consecuencia principalmente de que non se cobren as ausencias dos empregados e empregadas, incumprindo o estipulado na Lei 43/2010 de 30 de decembro do Servicio Postal Universal, que no artigo 24 cita textualmente: as entregas practicaránse cando menos todos os días laborales de luns a venres. Unha obriga que Correos está a incumplir sistematicamente na cidade de Ferrol, onde seccións enteiras de reparto quedan sin cubrir, incluso durante varios días, por non contratar a persoal eventual para cubrir as ausencias. Por todo o exposto, e polo que solicitamos ao Pleno do Concello a aprobación da seguinte proposta de resolución. Primeiro, que ningunha das seccións da Oficina de Correos de Ferrol se quede sen repartir diariamente e que se cubran as baixas, vacacións, permisos retribuídos, etc., con persoal eventual das bolsas de contratación. Segundo, que se dote de medios suficientes e eficaces para poder cumprir o servicio de reparto dignamente. Terceiro, que se aumente a plantilla de unidade de reparto urxente para atender axeitadamente o servizo dos concellos de Ferrol e Narón. E cuarto, que o Pleno do Concello de Ferrol se dirixa de sitio institucional á dirección da Sociedade Estatal Correos e Telégrafos S.A., lembrándolle o seu deber de repartir todas as zonas da cidade todos os días laborais da semana, como dicta o artigo 24 da actual Lei 43/2010 de 30 de decembro. Decir, para rematar, que ao mellor se nos ve aos carteiros cara, como empregados públicos, cara de ociosos. Nosotros de ociosos non temos nada. Penso que ociosos ou ociosas son outros que no seu mandato, na execución do seu goberno, pois levaron ao Estado a un saqueo e expolio das arcas públicas. Nada máis, moitas grazas e agardamos os compañeiras e compañeiros que esta moción sexa hoxe día pois que saia adiante. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Río. Señor Montes. Ben, esta intervención dos traballadores e das traballadoras de Correos que nos apoiamos o seu comité de empresa ten uns antecedentes que só hai que mirar na hemeroteca ou mirar en Google expresións propias como no 2015 nas protestas, por exemplo, que houve en Oviedo, onde dicían os traballadores non poden admitir máis sacrificios que os que levan feito. O feito está en que esta sociedade de correos e telégrafos está na SEPI, e a SEPI é o que para o goberno do Estado é a brigada de demolición de toda aquela empresa pública que a cal, por cuestións de competencia, de liberación do mercado, pois hai que desfacerse dela. Existen probas, como o personal funcionario que tiña a empresa tamén se reduxo, actualmente é 1/3 e está sendo sustituído, ou foi sendo sustituído paulatinamente por personal laboral. Despedíronse, como decimos, cerca de 14.000 empregados nos últimos anos, o que obriga a que a carga de traballo se reparta entre o resto de traballadores. Aumenta, polo tanto, a precariedade no servicio e no traballo. A plantilla, como sabemos, é curta, está saturada, o que leva ao límite a esta empresa estatal. E sabemos que, como explicou o compañero de Correos, o PP rexeita votar para que Fomento dé marcha atrás o recorte de traballadores. Sucedeu no pasado, seguramente sucederá no presente, tanto en Ferrol como en calquera outra localidade. Os argumentos, e falando un pouco da nosa localidade, caen un pouco polo seu propio peso e sempre estamos falando deses eufemismos como o termo dimensionamento. Dimensionamento
quere decir mandar persoas á rúa. E en este caso o fan con alevosía e seguramente con nocturnidade, porque anos atrás houbera sucesivas campañas publicitarias onde a empresa estatal Correos iba a convocar oposicións. Froito desas oposicións ou desas convocatorias, o único que se fixo foi abrir unhas bolsas de correos e xenerar unhas expectativas a xente que daquela, en plena crise económica, estaban no desemprego, e o único que se fixo foi precisamente encher esas bolsas de contratación para nunca empregalas ou ben empregalas moi pouco. En esta mesma comarca, todas as localidades teñen a súa bolsa de traballo e seguramente as sustitucións que se fixeron por vacacións ou por enfermidade ou por xubilacións foron seguramente ben escasas. Nos entendemos, ademais, que o servicio postal universal, que é o que se mantén un pouco blindado respecto á liberación do sector que pretende non só este goberno do Estado, sino tamén a Unión Liberal Europea, é un pouco a garantía de que exista unha empresa estatal, pero unha empresa estatal a cal o seu propio goberno, o seu propio ministerio, a está levando a ruína, porque ese servicio postal universal moitas veces non se cobra ou se cobra con retraso, e fai que aluden a cuestións como que está pendente da validación o servicio por parte da Comisión Nacional de Mercados e da Competencia. Un servicio de dimensionamento, un servicio de adaptación ás circunstancias reais, que vemos que as circunstancias reais precisamente o que fan é que aumente a paquetería, donde os traballadores de Correos mesmo están obrigados nas propias oficinas a facer de axentes comerciais de Correos, vendendo sobres, vendendo bolis, vendendo fotocopias. É unha realidade con solo pasarse pola oficina, e sabemos que se este sector sigue precarizándose, tendo en conta que a dispersión que ten a poboación en Galicia, ese servicio postal universal vai estar en risco, porque non é o mesmo prestar nunha zona urbana un servicio postal que prestar nunha zona rural. E, de feito, moitas compañías privadas xa non prestan o servicio na zona rural porque non lles resulta beneficioso. E de seguir así, como digo, a política de desmantelamento por parte do goberno do Estado desta empresa estatal pública, seguramente o servicio postal universal tamén está en risco de que se poda seguir prestando cunha mínima de calidade para os veciños e veciñas e cunha mínima de calidade no posto de traballo para os traballadores e traballadoras. Por iso, nos apoiamos esta moción e damosles os parabéns pola loita que levan anos tanto o Comité de Empresa como o resto de compañeiros e compañeiras. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Señor Costolla. Sí, non, por orde de concelleiros. Señor Costolla, e logo señor Rivas. Bueno, bons días. Vou ser sumamente breve nesta intervención, sumamente breve e claro, porque é obvio que apoiamos esta moción, xa que a presentamos conjuntamente, e que é de xustiza. É de xustiza porque aquí o que se trae nesta moción a solicitar o apoio son cousas como que no punto 1 que se cubran as baixas, no punto 2 que se faga un servizo de reparto digno, no punto 3 que se atendan axeitadamente os servicios, e no punto 4 que o Concello cumpla co seu deber e solicite que se reparta en todas as zonas da cidade. E, polo tanto, non pode haber reivindicaciones máis xustas como para non darlles o apoio. Por outra parte, o Partido Socialista sempre defende os traballadores, os servicios públicos e os intereses da cidade. En este caso, danse as tres circunstancias. Polo tanto, dende o Partido Socialista non podemos máis que darlles aos traballadores de Correos todo o noso apoio e todo o noso
ánimo para que sigan adiante con estas reivindicacións e, polo menos, dende a parte que nos toca, dende o Concello de Ferrol, que fagamos todo o posible para que estas, repito, reivindicacións totalmente xustas podan verse satisfeitas. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Costolla. Señor Rivas. Grazas, señor Suárez. Decir que os argumentos que se están a expoñer por parte dos traballadores neste pleno municipal son os mesmos que se teñen exposto hai anos neste mesmo lugar. Decir que ese proceso de externalización ou privatización que se pretendía cometer con este servizo no conxunto do Estado en relación co traballo que desenvolve o servizo de correos supoñía aquí unha singularidade, e é que a aplicación desas medidas no noso país provocaría o seu desmantelamento e a súa precarización. Estes argumentos, estes razonamentos que naquel momento se expoñían e pretendían evitar a aplicación dunhas decisións que no momento actual comprobamos que eran acertadas, pois se repiten e se volven a suceder no día de hoxe. A situación é que xa naquel momento o servizo tiña unhas circunstancias para desenvolver o seu traballo con moitas dificultades. Xa naquel momento a precarización dos traballos que se tiñan que desenvolver por parte destes traballadores estaban nunhas condicións difíciles, e despois das decisións que se tomaron naquel momento é obvio que esas condicións non melloraron. Se cadra, si algo podemos facer que mude respecto daquel momento no que o Bloque Nacionalista Galego participou en movilizacións e incluso en manifestacións diante do edificio de Correos, diante deste Concello, e presentando propostas a debate a este pleno, si cadra, como digo, si dentro deste contexto no que parece que a dinámica seguir avanzando neste proceso podemos facer que exista un punto de inflexión, se cadra pasa porque hoxe aquí aprobemos esta proposta e poidamos encarar o futuro deste servizo co obxecto de que mellore, que se incorporen efectivos e que as condicións nas que se prestan estes traballos se fagan con dignidade. Muchas gracias, señor Rivas. Señora Rodríguez Masafre. Sí, muchas gracias, señor alcalde. Bueno, antes de iniciar la intervención sobre la moción en sí, tengo que manifestar y aclarar que el viernes desde el Grupo Municipal de Ciudadanos recibimos pues la petición de esta moción dirigida desde el presidente de la Junta de Personal y el Comité de Empresa para que asumiéramos esta moción, ¿no? Y tengo que explicar que ha sido realmente un error de comunicación con el resto de grupos porque no se entendió que teníamos la intención de hacer la presentación conjunta también, con lo cual que quede claro que asumimos desde la primera palabra hasta la última todo lo que aquí el señor Carlos del Río ha leído, no solamente porque nos explica detalladamente un problema que existe en el personal que redunda inevitablemente en la calidad del servicio por mucho que los trabajadores pongan todo su empeño, sino porque es que además conocemos esas deficiencias personalmente. Entonces, como las conozco y sabemos que hay una falta de personal para el reparto en zonas en las que incluso se han estado sin repartir varios días, por no decir 2 semanas, en algunos casos. Bueno, sabemos que efectivamente esa deficiencia existe y, por tanto, aunque no hayamos sido partícipes en la presentación conjunta, van a tener el apoyo de Ciudadanos porque es justo, es todas las reivindicaciones una tras otra, del 1 al 4, de todos los puntos que están reclamando. Simplemente eso. Gracias. Muchas gracias, señor Padilla. Muchas gracias, señor Suárez. Venimos hablando de dimensionamiento. Bien, para mí el dimensionamiento lo que viene siendo es el proceso para determinar la dimensión de algo según las características que existan. Esas dimensiones se determinarán según unos estudios o según unos datos, no porque sí. Bien, sí que es cierto que en el 2014 hubo un dimensionamiento que se realiza a través de un estudio que realiza Correos buscando la eficacia y la eficiencia de los servicios que se prestaban.
se estudiaron las zonas de reparto y se produjo una modificación de dichas zonas. Pero lo mismo que pasó en Ferrol, pasó en el resto de España, que es lo que hace Correos en todas sus oficinas. Es un estudio que realiza mediante un seguimiento personalizado de todos y cada uno de los carteros de sus unidades y que tiene en cuenta las características de sus entornos, la tipología y el número de envíos. Sí que es cierto que ahora, con las nuevas tecnologías, el descenso del correo postal ha sido muy grande, un 40%. Por lo tanto, hay que adaptar todo a las nuevas realidades. Pero bueno, también creo, si no me equivoco por lo que me habían contado, es que en octubre del 16 Correos incrementó la plantilla aquí en Ferrol para dar cumplimiento a la disposición legal reciente que obliga a la entrega de notificaciones por la tarde en segundo intento. Es un trabajo de segundo intento que ha retirado las obligaciones de la plantilla de la mañana y que se realiza por la tarde con un incremento de personal para dar un mejor servicio. Entonces, bueno, yo la baja calidad del servicio que se ha dicho aquí tampoco estoy nada de acuerdo, porque por lo que yo estuve mirando, el objetivo que tiene de calidad Correos en las entregas creo que es del 93%, y en Ferrol supera ese objetivo. Entonces, si hay problemas de calidad en la entrega del servicio, si hay problemas de personal, oye, igual con un siguiente estudio que realice Correos se podrán determinar las actuaciones precisas y Correos tomará las medidas y pondrá los medios suficientes para que no se deje de prestar un servicio que se sigue prestando y en buena medida, creo yo, pero bueno. Moitas grazas. Señor Montes. Eu, para rematar, bueno, se non sei se os demais queren facer unha outra intervención, na propia exposición que fan os traballadores se fala e sabemos que existe un correo ordinario, as típicas cartas que todos recibimos que non son as de amor que se facían antiguamente, sino son todo facturas, moitas delas se tramitan digitalmente ou electrónicamente, entón eso fai que se reduzca o correo ordinario, pero a propia exposición de motivos que se fai aquí se fala de que unha vez superada ou o tramo máis duro da crise económica existe un repunte de correo ordinario e logo existen uns servicios de paquetería que fan que aumente esa carga de traballo. E o que falamos de dimensionamento, eu teño o convencemento de que Correos e Telégrafos é a mellor compañía de reparto non só do Estado, sino tamén de Europa. Entón, poñan en valor a empresa, poñan en valor o conxunto de traballadores e traballadoras e, por conseguinte, tamén o resto de cidadáns. E para rematar co concepto de dimensionamento, o que aquí se dá non é un concepto de dimensionamento, é un concepto clásico de plusvalía do capital respecto á forza de traballo. O que é dicir, manter ou aumentar a parte de beneficios respecto e proporcionalmente aumentar a xornada de traballo, que é o que están soportando os traballadores e traballadoras de Correos. Eso é o que está sucedendo en este dimensionamento e en moitos outros, tanto públicos como privados. Moitas grazas, señor Montes. Señor Rivas. Grazas. Brevemente, dúas cousas. Primeiro, señor Padilla, a calidade do servizo, si sacada é grazas ao esforzo dos traballadores e das traballadoras, non polos medios que se pon a disposición deles por parte da empresa. E, sinceramente, os estudos dos que vostede fala casi é mellor que non saibamos deles, porque vostedes utilizan eses estudos para justificar o que queren facer, e fan estudios para justificar as súas decisións. E cando vostede se refire ao dimensionamento, deixe de utilizar eufemismos cando o que está a falar é de desmantelamento, porque hai unha realidade evidente e a ver se asumen de unha vez. As empresas privadas que xestionan este servizo incrementan o seu volume de negocio. Correos reduce o seu volume a súa capacidade de traballo, e ámbitos
desta cidade e deste país, como é a zona rural, cada vez teñen máis dificultades para que lles chegue o correo ordinario. Por tanto, non sei que é o que significa para vostedes dimensionamento. Se ese servizo non é rendible, hai que deixar de prestalo. É o que están dicindo vostedes. Ou senón, que aquelas persoas que non poidan acceder a este servizo, que é un servizo público, van ter que recurrir aos servizos privados para que se lles preste. Eso é o que significa dimensionamento para vostedes. Entón, deixen de utilizar palabras eufemísticas para xustificar o que vostedes persiguen, que é o desmantelamento de un servizo e dentro da parte que pode ser rendible, vendela ao mellor postor e déxense de estudos e asuman a realidade. Se queren votar a favor, fágano, pero non nos veña con eufemismos. Moitas grazas, señor Rivas. Votamos a moción. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada por 13 votos a favor e 10 abstencións. Moitas grazas. 13 votos a favor, 10 abstencións. Pasamos á moción número 9 do Grupo Municipal Ciudadanos para a reactivación dos baixos comerciais pechados e sen actividade. Bueno, gracias, señor alcalde. Bien, voy a ser muy breve. La moción que hoy Ciudadanos plantea al Pleno y que vamos a presentar, entendemos que sirve para impulsar y revitalizar un Ferrol que está totalmente hundido. Hacen falta políticas destinadas a recuperar los locales sin uso para que, por ejemplo, cuando leamos, como hemos leído hace unos días en la prensa, que el Foro Ferrol Vivo nos habla de que existen solamente en el barrio de la Magdalena casi un 35% de bajos cerrados, paralizados o en ruinas, no lleguemos a pensar que efectivamente esto no puede de alguna manera arreglarse. Y es evidente que las políticas destinadas a esa recuperación de bajos ayudarán, por supuesto, a dinamizar la ciudad, ¿no? Por eso, lo que hemos hecho, no hemos inventado nada, simplemente hemos cogido lo que mejor está ocurriendo o otras ideas que ya han tenido en otras ciudades de España y proyectos que nos parecían innovadores, que han estado aquí, los hemos uno a uno presentado. Por eso la moción quizás, pues bueno, pues explica brevemente, claro está, uno a uno todos esos proyectos. Y hablamos, por ejemplo, del proyecto como Espais Actius, que está en Olot, que consiste en usar escaparates de locales en actividad para dar a conocer espacios disponibles y la actividad de los comerciantes en otros puntos de la ciudad. El ayuntamiento adquiere el compromiso de dejarlos libres y se alquilan o venden, y mientras tanto se utilizan para que los comerciantes y asociaciones de Olot puedan exponer sus actividades y sus productos, dándoles mayor alcance, y dando así también actividad y mejorando la imagen cara a un futuro de alquiler o venta de ese mismo local. Otro proyecto también interesante es el proyecto Encuéntrame en el Centro, en Málaga, que a través y con la subvención de fondos FEDER lo que consigue es aunar sinergias entre empresarios, propietarios y clientes a efectos de que puedan encontrar una oferta de oficinas y locales a través de una página web, una plataforma web. El Ayuntamiento de Tudela subvenciona también 10.000 euros a la apertura de nuevos comercios. Estas medidas también están financiadas a través de un 65% de fondos FEDER y sirven pues para rehabilitar el casco histórico de la ciudad. Recordemos también que, además, ya cuando la peatonalización se ha hablado en varios plenos y en comisiones del casco antiguo de Ferrol, de la parte de la Magdalena, creemos que una serie de propuestas que ya hacíamos de aquella era la creación de un plan de ayudas a emprendedores para el alquiler de bajos comerciales cerrados y también un plan de adecentamiento de bajos comerciales paralizados o en ruinas. Creemos, con todas estas propuestas que estamos indicando, que es la vía fundamental para poder llegar a rehabilitar
los barrios que se están deteriorando en el barrio de la Magdalena, en el centro de Ferrol, y también los de toda la ciudad, ¿no? Por lo expuesto, aquí lo que pedimos para que apruebe el Pleno son 3 puntos. Una, instar al Gobierno municipal a poner en marcha a la mayor brevedad un conjunto de medidas y ayudas económicas destinadas a la recuperación de locales en desuso que permitan regenerar calles en situación de degradación urbanística. 2. Instar al Gobierno municipal a poner en marcha un plan de ayudas a emprendedores para el alquiler de bajos comerciales cerrados. Y 3. Instarlo también para que redacte una ordenanza municipal de ornato y estética de locales comerciales. Bien, creo que todos los grupos pueden asumir estos 3 acuerdos que aquí exponemos, teniendo en cuenta, como ya digo, que hemos dejado una moción con unos puntos muy concretos, pero con muchos ejemplos de otras ciudades que hemos visto que están haciendo una serie de apuestas por ese tipo de reactivación de bajos y locales cerrados, y aquí animo a todos los grupos a que nos den su apoyo. Gracias. Moitas grazas, Ana Rodríguez Masaferet. Señor portavoz do BNG, Iván Rivas. Grazas, señor Montes. Ben, eu brevemente decir que, a ver, puntos moi concretos non son. O que vostedes nos veñen a decir é que temos un problema de baixos valeiros, de que hai unha cantidad importante de baixos valeiros nesta cidade e que a súa solución son que se desenvolvan un conxunto de medidas destinadas á recuperación deses locais. Vale. Estamos de acordo. A cuestión é cales son esas medidas e como as vamos a executar e de que maneira, cales son as medidas que vostedes propoñen. A segunda cuestión que nos propone é que se desenvolvan unha liña de axudas a emprendedores para alugar deses baixos comerciais pechados. Tampouco sei exactamente que o que nos está a propoñer aquí, se existen criterios, se vostedes pensan que se pode asignar esas axudas a todo tipo de empresas, se existe algún tipo de discriminación. Non sei cales son as cantidades ás que vostedes se refiren. E a terceira cuestión que nos propoñen é unha proposta de carácter estético que consiste en desenvolver unha ordenanza municipal de ornato e estética, é dicir, fundamentar o problema nunha cuestión aparencial cando non sabemos cal é o problema de fondo. Sabe vostede por que están eses baixos desocupados? Esa é a cuestión que se debería preguntar. Por que hai tanto número de baixos desocupados en esta cidade? E cando respondamos a esa pregunta, se cadra podemos atopar as solucións a ese problema. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Iván Rivas. Señor Bruno. Ben, bons días a todos. Compartindo un pouco a argumentación que se está facendo do Coleccionista Galego, é certo que moi concretas as medidas non son, e precisamente por eso, porque son medidas xenéricas, dentro do Grupo Socialista imos a apoiar, porque seguramente se defendésemos ao concreto a posición ou os plantexamentos que se puidesen traer dende Cidadáns, pouco coincidirían cos que nos entendemos que deberían ser implementados. A mí, antes se falaba de Matrix, estaba pensando, non sei se ten un nome, pero bueno, en Matrix puxose no seu momento de moda estas imaxes na que se aparentaba que a acción quedaba conxelada mentres a cámara seguía movéndose. É un pouco o que se pretende con este tipo de medidas, a mí me recorda isto, conxelar ou focalizar a vista nun aspecto concreto cando en xeral a realidade sigue movéndose por unhas causas moito máis estruturais, porque de feito un pouco que se plantexa para solucionar un problema é combatir os efectos en lugar de combatir as causas, porque que os locais están vacíos é evidente, pero un pouco como decía o voceiro do Nacionalista Galego, por que eses locais están vacíos? Ben, eu creo que hai pouco salía un informe do INE, non de ningún foro, senón do Instituto Nacional de Estatística, onde se reflexaba e se reflectían os datos da nosa cidade en comparación con todas as urbes de España e con todas as áreas de influencia urbana de España. En ese estudo, Ferrol, ou a área de influencia urbana de Ferrol, aparecía nos últimos 3 lugares en canto a poboación envellecida, en canto a poboación nova, en canto a taxa de actividade. Esa é a realidade da nosa cidade e, polo tanto, se existen locais valeiros é porque non existen persoas que os ocupen. Entón, o que é un pouco, ás veces, absurdo é pretender ter máis emprendedores que persoas. A pregunta sería, en Ferrol existe un índice de emprendemento por debaixo da media da súa cidade? Bueno, eu creo que seguramente non, e seguramente non, tendo en conta ademais que a idade para emprender normalmente se atopa nesa franxa de idade na que a nosa cidade amosa unha problemática. No mes de xaneiro se trouxo a este pleno e se aprobou por unanimidade de todos os grupos a creación dunha comisión formada por todos os partidos políticos na que pudésemos ter
a escoitar a voz de expertos que nos axudasen a combater o principal problema da nosa sociedade, que é un problema demográfico que ten que ver con causas estruturais e o que hai que ter é un estudo, neste caso, un estudo serio, a partir de aí descender a medidas concretas que teñen que ver coa realidade da nosa cidade dende hai 30 anos. Evidentemente, nunha cidade que no ano 1980 tiña 93.000 habitantes e que a día de hoxe perde a ritmo de 2 ou 3 habitantes diarios, pois que existan locais baleiros, pois é unha obviedade. E, polo tanto, xa digo que, aínda que apoiamos a moción, porque pois quen vai estar en contra de que se combata esa situación, o que hai que facer, en realidade, é estudar cales son esas causas e como se pode combater esas causas estruturais para que a nosa cidade, máis alá de que se encha artificialmente de vida eses locais, porque non se trata de que os emprendedores enchan un local, se trata de que os emprendedores, despois de emprender, poidan manter eses negocios abertos. E iso non se pode producir artificialmente, senón porque exista unha realidade económica que o permita. De xeito contrario, que se estaría actuando subsidiariamente nun mercado que, en principio, funciona pola oferta e pola demanda. Por tanto, a veces tamén sorprenden que dende un partido que promove o liberalismo económico como é Cidadáns, cando fala de determinadas cousas ou que se plantexan esas medidas que van na luña contraria do que, en teoría, o seu ideario ideolóxico propón. Moitas gracias. Muchas gracias, señor Díaz. Señor Lantri. Muchas gracias. Desde el Grupo Popular, la verdad es que estamos preocupados por la situación de la ciudad, de los bajos cerrados y sin actividad, pero de la ciudad en general. Y de la misma forma que nos preocupa la salud del comercio y de la hostelería, estamos muy preocupados también por lo que son los barrios históricos de Ferrol, especialmente lo que es la Madalena, Canido y Ferrolbello, sin olvidarnos del resto de los barrios. Estando muy de acuerdo con que es necesario apoyar al comercio en la ciudad y a todos los emprendedores, y que además hay que seguir trabajando porque la industria local se recupere y se vaya diversificando cada vez más, yo lo que lamento es que en esta moción que se nos presenta se hayan buscado ejemplos de otras ciudades cuando tenemos un buen ejemplo en nuestra propia ciudad. Y digo un buen ejemplo, señora Masafret, porque yo me permito recordarle que en el mandato anterior nos hemos preocupado mucho de este colectivo y precisamente ya hemos tenido en cuenta esas ciudades que ha mencionado, Olot, Málaga, Tudela y muchas otras, y hemos copiado lo que allí sucedía para hacer aquí un plan de apoyo a estos colectivos. Me preocupa que ponga el plan de Barcelona con el título de ocupar un local vacío. No sé si eso se refiere a lo que vemos de vez en cuando en las noticias o lo que vemos también en Santiago, pero bueno, espero que vaya por otros derroteros la cosa. Lo que sí le puedo recordar es lo que ya se hizo y que este gobierno, el señor Suárez, ha paralizado casi en su totalidad, porque gracias a Dios lo que son las ayudas a las actividades se mantienen. Pero le voy a recordar que se hizo un plan diseñando mediante mesas de trabajo con los colectivos de comercio y de hostelería, que se promocionó la tarjeta del comercio ferrolano, una campaña de atracción de clientes a la comarca con la campaña de Ferrol Comercio con Corazón, sorteos por compras realizadas en comercios y locales hosteleros, ayudas a la realización de actividades de dinamización de los comerciantes y hosteleros, ayudas a la compra de mobiliario de hostelería y para terrazas y demás, ayudas a la reforma de comercios y también locales de hostelería, ayudas a los emprendedores para iniciar su negocio en los barrios históricos. Se contrató un estudio concienzudo y detallado del estado de los locales por barrios históricos y además un plan de actuación dirigido a la recuperación de todas estas zonas comerciales, con recomendaciones además que todo el mundo puede consultar de qué tipo de negocio sería el ideal en función de la población y demás en cada tipo de barrio. Se puso también una página web a funcionar donde se anunciaban los locales vacíos y en colaboración con las inmobiliarias y con los particulares propietarios de locales los podían anunciar gratuitamente para que cualquier emprendedor, además de toda la información que allí tenían, bueno, pues pudiesen ser fácil localizar esos bajos en calidad, bueno, en situación de cierre, ¿no? Y digo casi todo porque sí que se mantienen
lo que son, insisto, las ayudas a la dinamización que hacen los comerciantes y hosteleros. Pero, bueno, lo que francamente me sorprende además es que la web Activate en el centro, que es la web que se puso a funcionar en aquel momento, sigue activa. Sigue activa, está colgada de la página web municipal y tenemos al señor Rey Varela, alcalde entonces, presidiendo esa página web, preocupándose todavía por los comerciantes y los hosteleros, cosa que se ve que el señor Suárez no le preocupa ni siquiera cambiar la foto. No sé si es porque espera que pronto volvamos a tener la misma foto sentada en su sillón o si realmente es que le da lo mismo, como casi todo. Pero, señora Masafré, yo le voy a decir más cosas, y es que como no se ha molestado en mirar para Ferrol y solo ha mirado para otros sitios para ver lo que se puede hacer sin mirarse primeramente al espejo y ver qué es lo que tenemos, yo le voy a recordar datos. Entre el plan de dinamización de comercio y hostelería, la tarjeta de comercio, la iluminación de Navidad, comunicación y difusión comercial, eventos de dinamización comercial y hostelera y la mejora de las zonas comerciales que iba dentro del plan, dotando de mobiliario urbano, especialmente a la Magdalena, le voy a decir lo que se gastó el mandato anterior, que me gustaría conocer los datos de este mandato, los ridículos, porque como no se hace nada, no se gasta nada. Bueno, se gastan otras cosas, que para eso hay dinero. Pero le voy a dar los datos. En 2012, 235.000 euros. En 2013, 143, 262 y 225. O sea, en total, si no me fallan las cuentas, es casi 950.000 euros, casi 1 millón de euros en un mandato, en medidas de apoyo directo al comercio y a la hostelería de Ferrol y de los barrios históricos de Ferrol. Eso es predicar y eso es dar trigo a la vez. Entonces, también le voy a decir que todos estos ejemplos que me ponen están financiados con los fondos FEDER, efectivamente, o sea, con el Urban, efectivamente, o sea, que han finalizado en el año 2014 o 2015 y, por lo tanto, seguramente ni siquiera estén activos. A finales del mandato, precisamente con la finalización de los fondos Urban, lo que se hizo por parte del gobierno anterior es una modificación de crédito y un compromiso de dotar 150.000 euros para ayudas directas a los emprendedores, para que los emprendedores tengan oportunidades de montar con una pequeña ayuda su negocio en la ciudad de Ferrol. Y hay que lamentar que este gobierno le pareció mucho mejor idea destinar esos 150.000 euros a otras cosas. Y a pesar de que se han aprobado ya varias mociones en el sentido de apoyar al comercio, a la hostelería, de apoyar la rehabilitación de los barrios y apoyar al emprendedor que quiere montar un negocio, generar su propio empleo y además seguramente contratar a más gente, bueno, pues seguimos sin cumplir esas medidas, esas mociones aprobadas por el Pleno, con la cara de que aún encima la han votado a favor. Pero bueno, aquí como responsabilidad cero, se vota lo que se quiere, se hace lo que le da la gana. Aquí en este Pleno se aprueban cosas que después no se cumplen. Bueno, pues ya nos estamos acostumbrando a tener de todo con este gobierno. Estamos absolutamente de acuerdo con que hay que reactivar el diálogo con comerciantes hosteleros, dotar esos 150.000 euros comprometidos para que los emprendedores tengan ayudas y, por tanto, bueno, pues digamos que esas iniciativas tengan más fácil acceso. Y, francamente, ya no quiero enturbiar este debate hablando de la peatonalización a las bravas de forma escandalosa que se pretende por parte de este gobierno y, por lo tanto, no quiero entrar en ese debate. Quiero decir, vamos a apoyarle esta moción, quiero decirle que vamos a estar a la altura de las circunstancias y estaremos pues dispuestos al diálogo permanente con el gobierno para reactivar la economía, reactivar la recuperación de los barrios y, en definitiva, reactivar Ferrol, porque creo que lo que hace falta es sentarse a trabajar. Señor alcalde, muchas gracias. Muchas gracias, señor Lantri. Señor Montes. Señor Lantri, sabe vostede cal é a foto que recordan os ferroláns e as ferrolás? Hai dúas, fundamentalmente. Unha é a de José Manuel Rey Varela inaugurando a Fashion Night diante un negocio pechado na Rúa Real, e outra é a de José Manuel Rey Varela inaugurando Burger King en un centro comercial ás aforas da cidade. Esa é unha cuestión que
como sempre, non son subxectivas, sino que son datos e cuestións que forman parte do noso pasado. Pasado que non usamos para xustificar o presente, pero sabemos, e non é unha cuestión que pase só en Ferrol, pero en Ferrol esa cuestión se ve agudizada, o principal elemento, a principal causa de que se pechen negocios son as circunstancias económicas globais. E iso foi o que se dá nesta cidade, e non por unha cuestión estrutural, como explicaba o portavoz do Partido Socialista, sino que esa cuestión de perda demográfica e, polo tanto, de perda de poder adquisitivo ou de PIB, de aportación do PIB de Ferrol ao resto da economía galega, está basada en cuestións estruturais, sí, como o resto do país, pero en cuestións basadas en decisións políticas, porque cando todo o eixo atlántico, incluído Portugal, gaña poboación, Ferrol seguiu perdendo unha gráfica que explicamos aquí un día, que ten unha pendente negativa, pero que esa pendente negativa se incrementa cada vez que en Madrid se tomou unha serie de decisión política que quixeron chamarle reconversión industrial e que non era outra cousa que un proceso de desindustrialización. E iso ten uns responsables con nomes e apelidos. Iso é a principal causa da perda de poboación e do peche de negocios en Ferrol e o consecuente crise perpetua a que nos condenaron dende as institucións. E agora vou á cuestión da moción, e tamén recordo as mocións aprobadas anteriormente e que eu mesmo xustifiquei, e creo que máis ou menos houve certa empatía sobre a cuestión, que unha vez consultados os técnicos de emprego, unha vez tendo en conta esa moción onde se fixaban unhas axudas de 3.000, logo enmendada polo propio ponente a 3.005 euros, os propios técnicos de emprego decían que o mellor a cantidade inicial para empezar con un plan así de axuda ao emprendemento, o mellor adaptábamos mellor en ese plan piloto con 75.000 e non o mellor ir con 300.000. E simplemente tamén me gustaría decir que esta é unha cuestión que realmente o Concello de Ferrol cos seus medios trata de, na medida do posible, de axudar a unha cuestión que realmente as competencias plenas non son do Concello de Ferrol, de ningún concello, sino que son da Xunta de Galicia. E vou aportar un dato que elaboramos na área de participación e que mesmo o podemos desglosar por áreas, pero vou dar un dato, por exemplo, onde Ferrol, tendo en conta o seu número de habitantes, tendo da base de datos do INE de 2016 e os orzamentos de 2016, pois ten un gasto por habitante Ferrol de 722 euros, cando, por exemplo, a Coruña ten 1.002, ou cando Santiago de Compostela ten 1.035, ou cando Narón, que está aquí ao lado, pois ten 50 euros máis de gasto por habitante que Ferrol, ou Vigo, ou Lugo, que ten 925, ou Ourense, que ten 922. Esa é a realidade económica de Ferrol. Tamén dicir que o propio Concello de Ferrol, nas súas ordenanzas fiscais, ten algunhas delas que favorecen o emprendemento, que favorecen as persoas desempregadas que queiran montar un negocio e que favorece tamén a esas persoas a hora de facer reformas ou obras no seu local. Son unhas disposicións que, aparte, tamén están feitas por zonas nas diferentes cidades, onde a zona urban ten uns criterios e o resto da cidade ten outros. Decir tamén que eses, como decía o propio Alejandro Lanti, eses fondos europeos que axudaron a poñer en marcha todos esos programas, pois dende o goberno do Concello de Ferrol e dende o goberno do Concello de Narón, pois se fará ese plan director de xestión dos fondos EDUSI. Esperamos que con igual ou seguramente maior éxito podamos poñer en marcha non só axuda ao emprendemento, sino cuestións relativas ao cuidado das persoas ou cuestións relativas a unha calidade de vida mellor para todas as persoas que decidan vir a vivir ou a traballar, se é posible, nesta cidade. Nada máis e moitas gracias. Muchas gracias, señor Montes. Señor Masafred. Sí. Bien, en primer lugar agradecer a todos los grupos políticos que vayan a apoyar esta moción y hacer un par de matizaciones al señor Iván Rivas, que evidentemente sabíamos desde Ciudadanos ya desde el minuto cero, antes de empezar a abrir la boca, que iba a decir que había una falta de concreción. Mire, señor Iván Rivas, le hemos puesto 4 ejemplos. La moción tiene 3 folios con ejemplos de diferentes ciudades. Y si no hemos concretado más, hemos puesto ejemplos para que este gobierno pueda reactivar esas políticas que de momento no están existiendo, porque lo que es muy triste, y ha hecho la pregunta de
no buscar soluciones porque hace la pregunta de por qué están cerrados. Bueno, están cerrados efectivamente por una crisis económica grande y porque hay que plantearse muchas cuestiones, pero el primer paso, esto no es la pescadilla que se muerde la cola, el primer paso para que esta ciudad tenga un poquito más de vida y que desde luego pasear por ella resulte atractivo y atractivo también para la inversión es que sus escaparates y no estén cerrados y además estén cerrados con, bueno, tal como están muchas veces con papeles sucios y demás. Entonces, lo que estamos proponiendo simplemente es un intento desde la política municipal de ayudar a la rehabilitación y revitalización del centro y de esta ciudad, no otra cosa. El preguntar qué tipo de empresas es que me parece increíble y absurdo. Pero bueno, en fin, siguiendo su dinámica, pues es lógico que hable de falta de concreción y que no esté dispuesto a buscar soluciones a, por lo menos, las que están en nuestras manos y desde un punto de vista desde el Concello. Por otro lado, al Partido Socialista, el explicar que nosotros votamos esa comisión de la que están hablando, de las medidas por expertos para poder saber exactamente cuál es el motivo y luchar ese motivo y buscar maneras, ¿no? Bueno, esta moción no deja de ser eso. Si con fondos FEDER no puede ser, serán con los DUSI, será de alguna manera, pero estamos dando ideas, simplemente ideas, para que lo intentemos todos. Nada más, gracias. Muchas gracias, señor Rodríguez Masafed. No sé, segunda quenda. Pasamos a votación. Votación. Esperamos a que pase la señora Casal. Votos a favor. Unanimidad. Abstencións. Vale, queda aprobada por 22 votos a favor e unha abstención. Vamos a moción número 11 do BNG relativa á situación do transporte público na cidade. Señor Rivas. Grazas, señor Suárez. Creo que intentaré ser breve respecto dun problema importante para esta cidade como a situación do transporte público e as condicións nas que se quere seguir mantendo a precariedade na que se atopa, porque a realidade é que isto non é unha situación nova. No ano 2010 a Xunta de Galiza decidiu facer unha prórroga das concesións que tiña do transporte regular, fixo de maneira ilegal, tal como se ten declarado nunha sentenza do Tribunal Supremo no ano 2016, sin que puderan acudir outras empresas e proceso de contratación e, ademais, mediante unha legislación que otorgaba un dereito preferencial para as concesións de transporte escolar ás empresas que eran que recibían a adxudicación do transporte regular. Obviamente isto se facía exclusivamente buscando os intereses económicos das empresas concesionarias e despois desa sentenza do ano 2016 na que o Tribunal Supremo anulou esas concesións, a Xunta de Galiza non se lle ocurriu máis que buscar unha solución que si é certo que podemos calificala como creativa e é de, xa que non me deixan facer dúas concesións independentes nas que unha ten carácter preferencial polo feito de ter a outra adxudicada, o que fago é unificoas nunha soa, pacto a renuncia coas empresas concesionarias e lles volvo a entregar o mesmo paquete e o mesmo servizo nas mesmas condicións ou en peores sin que nada cambie. E esta é a realidade do momento actual no plan de transporte que pretende desenvolver a Xunta de Galiza, que ademais o fai cunha periodicidade de 2 anos, que curioso, coa perspectiva unhas eleccións municipais tamén dentro de 2 anos, pero lamentable ademais é que o faga coa complicidade deste goberno municipal, que tivo a oportunidade no seu momento e que ademais a través dun debate que tivemos neste pleno tivo a oportunidade de asumir a xestión deste servizo, de asumir a xestión destas concesións e que a sentenza do Tribunal Supremo permitiría que esas indemnizacións que se argumentaron en outros plenos por parte de algunhas organizacións políticas non tiveran que producirse. Isto aconteceu hai máis dun ano e, por tanto, a urxencia que argumenta a Xunta de Galiza e a urxencia que argumenta este goberno municipal non ten ningún sentido, porque esa urxencia, o único que se xustifica e o único argumento polo cal se argumenta é para poder facer unha adxudicación de maneira directa e asignar
as mesmas empresas que renuncian ás concesións as que renuncian. O problema é que, como digo, coa complicidade deste goberno, a situación do transporte nesta cidade, en concreto na zona rural, todavía se vai a precarizar máis, e non só a do transporte regular, sino tamén a do transporte escolar. Porque, claro, a unificación deses servizos o único que ten son prexuizos, e o único que provoca é precariedade. Precariedade no transporte regular, que ve como se disminúen o número de servizos que se prestan, e precariedade no transporte escolar, que incrementa os tempos de viaxe en algúns dos traxectos, que elimina as prioridades que existían até este momento para aqueles usuarios que non son lexítimos e que teñen o dereito a poder usar este transporte nos centros escolares nos que a lei obriga a que o poidan ter, e que, en definitiva, o que fai é seguir mantendo a situación de deficiencia na que o transporte se presta nesta cidade. Isto provoca, ademais, unha perda de postos de traballo, unha precarización desas condicións laborais, e encima se nos quere facer creer que estas circunstancias son produto de que nós non usamos o transporte público despois de reiterados procesos de reestruturación deses servizos, sempre en función dos intereses das empresas concesionarias, e non o di o Bloque Nacionalista Galego, sino que o din informes elaborados polo mesmo Partido Popular no anterior mandato, e que, por tanto, creo que inasumible e que deberíamos, cando menos, opoñernos á aplicación deste novo plan de transporte, e non só opoñernos, sino dar cumprimento a aqueles acordos que adoptamos neste pleno, e rescatar as concesións que agora mesmo se xestionan a través da Dirección Xeral de Mobilidade, tanto aquela a que renunciou a empresa concesionaria para o transporte na zona rural, como aquela a que a empresa que xestiona o transporte na zona urbana desta cidade non renunciou, pero que a sentenza do Tribunal Supremo no ano 2016 anula. E estes son os obxectivos que se pretende, que non podemos permitir este novo plan de transporte, e que, ademais de non poder permitilo, deberíamos cumprir cos acordos que tomamos, crear a nosa empresa de transporte e deixar de facer deixación de funcións respecto dun dos problemas fundamentais que ten esta cidade. Moitas grazas. Muchas gracias, señor Rivas. Señora Rodríguez Massafret. Muchas gracias, sí. Mire. Perdón, señora Fernández de Lemos. A actuación da Xunta, en concreto da Dirección Xeral de Mobilidade, en canto ao transporte de viaxeiros, é pouco responsable. Acumula erros, mala xestión e despropósitos ao longo dos últimos anos. A excusa de ampararse na sentencia do Tribunal Supremo que anula o plan de modernización non ten sentido se a que dito plan é anterior redactado con posterioridade ao regulamento comunitario no que se apoia a sentencia. A Dirección Xeral de Mobilidade non está a cumplir cos obxectivos de mellora do transporte, servicio eficiente, reestruturación de líneas que sempre tende a disminuir os traxectos que temos na nosa cidade. Logo da renuncia das concesións en este proxecto que presentaron por 2 anos en espera que se habilite o plan de transporte definitivo, as alternativas propostas pola Xunta frente a esta renuncia de concesión teñen os seus erros, como hemos alegado no noso escrito de alegacións, non prevé unificar servizos que actualmente se prestan en concesións diferentes, polo que non se mellora a estrutura actual do trazado de líneas, nos afecta a Ferrol especialmente, coa ampliación de percorridos por parte da concesión de tranvías, que son unha demanda da poboación desde fai tempo. A proposta feita por eles, a que presentamos as delegacións, é unha pérdida de oportunidade en canto á reestruturación do transporte en Galicia. Para Ferrol, agora mesmo, a anulación e paralización do plan de transporte supón un grave problema, porque non somos capaces, non temos capacidade neste momento polos medios persoais e económicos que temos na cidade para asumirnos a xestión do transporte. A cuestión é que a Dirección Xeral de Mobilidade acepte as peticións de alegacións nas que se exixen as condicións de mínimos que deben ter estes servicios durante estes 2 anos ou antes, hasta que podamos habilitar un servicio xestionado polo Concello. En todo caso, o tempo de vigencia do proxecto, do plan, nos dá un marxe ao Concello para poder elaborar o modelo do que estamos redactando os pregos para a contratación do que se axusta máis ao sistema que queremos, con criterios de sostenibilidade, eficiencia económico e funcional.
non podemos demandar tampouco a Xunta de forma inmediata a titularidade dos servizos porque non somos capaces a renuncia, con esa renuncia a poder darlle os servicios cidadáns. Neste sentido, o Concello, como decía, estamos a redactar os pregos para ofrecer un transporte de calidad obxectivo aos cidadáns. En Galicia isto é moi difícil debido á dispersión e envellecemento da poboación. Isto significa un esforzo de aportación económica moito maior. As sustitucións dos contratos de concesións, penso que por contratos programa, que son moito máis eficientes, e o objetivo final sería que o Concello poidera decidir o modelo de xestión e institucionalización do servizo de transporte cara a viabilidade do exercicio das súas competencias na materia de transporte que permita garantir unha oferta de servicio público transparente con maior nivel de eficiencia posible. Muchas gracias. Señora Rodríguez Masafred. Gracias. Bueno, previamente nos gustaría recordar aquí las mociones de Ciudadanos por el transporte, y han sido dos y importantes que han presentado en este pleno, tal cual la de marzo de 2016 y la de octubre de 2016 también. En la de marzo se instaba a la Xunta a aumentar la partida económica para la inversión del convenio del Plan de Transporte Metropolitano. Se instaba también a la Dirección General de Movilidad de la Xunta de Galicia para que adoptara un nuevo plan de reestructuración de líneas, y también se instaba al Gobierno local para poner una partida en los presupuestos para aumentar las líneas más demandadas por la ciudad. En octubre, esa moción, la de 2016, pedíamos el impulso del transporte rural en general y particularmente denunciábamos un problema concreto con los vecinos de Covas, Esmella y Marmacón con relación al transporte escolar. Dicho lo cual, ahora, efectivamente, el Plan de Transporte Público de Galicia es evidente que era obligado su modernización y su desarrollo. Que dicho plan se vaya a adaptar a las necesidades lo veremos en estos 2 años. De hecho, las alegaciones realizadas en cuanto concretamente a la ciudad de Ferrol, realizadas por aquí por el Gobierno municipal, también eran asumidas por Ciudadanos en cuanto a la lógica de esas peticiones, esas alegaciones para mejorar lo que pretendían en las líneas. En todo caso, a lo que sí entendíamos o entendemos es que el negocio que realizaban las líneas de transporte escolar, que mantenían un negocio muy lucrativo, al unirlas puede verse, y al unirlas y además al dotarlas, me imaginamos, de una vigilancia que hasta la fecha no tenían, servirá para aumentar el transporte, tanto a nivel no solamente escolar, sino también el transporte de líneas regulares, como han hecho en otras comunidades en las que ha funcionado. En todo caso, hace falta una regulación que sea suficientemente ágil y versátil y dotada con medios y medidas para controlar. En eso estamos de acuerdo. Pero lo que también tenemos claro es que este plan, de momento, es la única iniciativa y la única propuesta que tenemos, porque no existe viabilidad en tener, como ya dijimos al Bloque Nacionalista Galego en su moción de hace unos meses, no podemos tener una empresa de transporte. Ojalá pudiéramos tener una empresa de transporte y pudiéramos asumir todos los costes que eso llevaría tanto en la ciudad como en zonas de alrededor, con lo cual votaremos en contra de esta moción. Gracias. Muchas gracias. Señor Costoya. Bos días de novo. Bueno, non me vou estender moito porque penso que esta problemática do transporte urbano na nosa cidade é unha problemática que xa ven de longo, que xa foi moi debatida noutras ocasións, que hai mocións aprobadas no pleno, que se nunha cousa penso que estamos todos os grupos municipais de acordo é que o transporte público na nosa cidade é un desastre. É un desastre, penso que estamos todos de acordo, o que tal vez non estemos todos de acordo é como solucionalo, se é mediante unha xestión privada, se é mediante unha municipalización. Aí pois cada quen teremos a nosa solución ou a nosa solución, digamos, que preferiríamos que se adoptase. En todo caso, obviamente, pola nosa parte sería a municipalización. É certo tamén que pese a que todos decimos que é un desastre,
cando menos, e sobre todo no último lustro, non se avanzou absolutamente nada en mellorar o transporte público na nosa cidade. Mais ben, ao contrario, vimos máis abandono do medio rural, vemos barrios como Ferrolvello que se quedaron sin ningún tipo de comunicación e sin ningún acceso aos centros hospitalarios. Vemos como unha problemática como é o acceso ao Hospital Naval continúa sin resolverse. Vemos tamén, sobre todo nestas datas, ou as dificultades que temos para acceder ás nosas praias por medio do transporte público, e claro, isto xenera ao seu baixo uso, que en Ferrol está por baixo do 5% da población. Neste mandato, con respecto ao transporte público na nosa cidade, bueno, pois se puso en marcha unha aplicación para o móvil, a Movit, que, bueno, pois é certo que é o único que nos sirve é para percatarnos do mal que funciona o transporte público, porque obviamente si tal e como funciona esta aplicación informática non ofrece os datos en tempo real dos autobuses das liñas, pois de pouco sirve, porque nada máis que nos está dando datos teóricos. Por lo tanto, tal vez habería que seguir avanzando nese senso e intentar conseguir unhas paradas que teñan uns paneis informativos e que nos informen en tempo real de como están a liña e o autobús que queremos coller. É certo que na problemática do transporte público, xa saíndonos do que é un pouco a nosa cidade, máis ou menos se iba salvando o transporte escolar. E, sin embargo, pois, agora nos atopamos con este plan novo da Xunta, que o transporte escolar vai ser un outro desastre máis. O único que se podía salvar, pois, vai se unir aos desastres do transporte público, tal e como din, pois, dende os sindicatos, os propios usuarios do servizo, é unha das causas polo que actualmente se atopan en período de folga. En Ferrol, dende o Partido Socialista presentamos no programa electoral un rediseño de liñas que foi fruto de acordo coas reunións con veciñas e veciños e que foi totalmente esquecido por este goberno. Estaría ben que lle botaran un ollo, sobre todo considerando que a concelleira responsable foi elexida nas listas na que se levaba este estudio e fai absoluto caso omiso del. Actualmente en Ferrol as liñas están basicamente diseñadas para dar un servizo a través da estrada de Castela e, sin embargo, se obvia que esa estrada de Castela pois medrou as súas beiras de maneira importante a súa población e desta maneira pois están quedando esquecidos de transporte urbano tanto en Sancheá como Ultramar, como Fasardo ou como San Xoán, por exemplo. Así mesmo tamén se debería de aproveitar para adaptar as liñas á peonalización que se quere acometer no barrio da Madalena, pois, bueno, sería
un bon momento ahora para adaptar estas líneas para unha posterior peatonalización do barrio da Madalena. Nós o que pretendemos e o que solicitamos dende o Partido Socialista é que se atendan as demandas dos veciños da cidade e que se cumplan coas súas necesidades de desplazamento. E para iso creemos prioritario que sexa o propio Concello de Ferrol, única e exclusivamente o Concello de Ferrol, o que teña a potestá e teña nas súas mans o servicio de transporte urbano que se refire cando menos aos desplazamentos dentro do propio Concello e, si se quere, pois se poden ter convenios con outras administracións para as líneas interurbanas que comunicarían o noso Concello cos concellos limítrofes. Dito isto, pois nada máis que anunciar o noso voto favorable e o noso apoio en todos os términos á moción que ven a presentar hoxe aquí o Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Costolla. Señor Rivas. Perdón, señor Aneiros. Es que era para abreviar, que a estas horas ya estamos descentrados. Bueno, intentaré ser breve. Bueno, realmente al margen de lo que se está comentando en este salón de plenos, lo cierto es que la moción lo que pide básicamente es la paralización, la anulación del plan de transporte público de Galicia. Y bueno, yo quisiera empezar diciendo que efectivamente tiene el origen un poco este tema en esa sentencia del Tribunal Supremo que anula esas prórrogas y que llevó a que pues el Gobierno tuviera que en el 2016 de alguna manera garantizar la prestación del servicio de transporte, y lo hizo pues con una norma que obligaba al propio Gobierno de Galicia a elaborar un nuevo plan de transporte público. Y precisamente también para garantizar la continuidad de la prestación del servicio se establecía que sería obligatorio ese servicio siempre y cuando las empresas concesionarias no renunciaran al mismo en un plazo de 15 días desde la publicación de la ley. Y lo cierto es que en ese plazo de 15 días el 50% de las empresas concesionadas pues decidieron renunciar. Y esas renuncias no podemos no podemos olvidar que esas renuncias son efectivas en agosto del 2017. Es decir, que si no hacemos nada, la realidad es que en agosto del 2017, es decir, en 2 meses, se deja de prestar el servicio y los trabajadores de estas empresas se van a la calle. Esa es la realidad y el punto de partida. Y por eso la Xunta de Galicia adoptó, a finales del 16, aprobó una ley que aprobaba este plan de transporte dividido en 2 fases. Una primera fase hasta agosto del 2017, hasta esa fecha, y otra hasta diciembre del 2019, que sería el momento en el que tendrían que estar ya adjudicados los definitivos contratos en este nuevo plan. Bueno, pues hasta ese mes de agosto del 2017 se preveía, para dar solución y no quedarnos sin el servicio de transporte, unas adjudicaciones directas, una integración del servicio de transporte escolar y del servicio de transporte general, y en esa fase estamos, en la de intentar aprovechar esta oportunidad para reordenar y modernizar el transporte de pasajeros, pero garantizando que a partir de agosto del 2017 el servicio continúe y, por supuesto, que los trabajadores también continúen. Y esa es la realidad. La realidad es que la solicitud que desde el BNG se nos está planteando de paralizar este plan, traducido a la realidad, supone que si se paraliza sería una grave irresponsabilidad. ¿Por qué? Porque nos pondríamos en agosto del 2017 sin servicio y sin empleos. Sin servicio y sin empleos. Esa es la realidad. Y desde luego nosotros no vamos a tener esa irresponsabilidad de dejar pues a 1,7 millones de gallegos
sin este servicio y, desde luego, tampoco de dejar en el aire el empleo de 5.000 familias. Hay 42 contratos de transporte que se han sacado para que las empresas interesadas pudieran optar a los mismos, esos 42 anteproyectos. Y, desde luego, creemos que lo que no podemos es perder el tiempo y correr el riesgo de que lleguemos a ese mes de agosto sin tener garantizado este servicio. Por tanto, a día de hoy, este plan de transporte que el BNG pretende que se anule y se paralice es la única alternativa viable para garantizar tanto los servicios como los empleos. La única, porque si no, llegaremos a agosto y pasará lo que ya hemos dicho. Desde luego, decir, a pesar de que se repite, bueno, pues de alguna manera se quiere dejar entrever la pérdida de empleos, que está prevista, y así está prevista legalmente además, la subrogación de los trabajadores y que además la integración de ese servicio escolar y regular va a incrementar las posibilidades de la movilidad, sobre todo en la zona rural, y va a garantizar que en todos los servicios en donde hay esa integración se cuente con un monitor acompañante que hasta ahora no era obligatorio en todos y cada uno de esos servicios. Por tanto, desde luego, insistir en que nos parece irresponsable paralizar un plan en este momento cuando podríamos vernos abocados a una situación terrible en el mes de agosto. Y, en segundo lugar, y ya para terminar, decir que sí que nos llama la atención que en las propias alegaciones el Gobierno incluso critique, ¿no?, esta forma de concesión que se realiza por parte de la Xunta, cuando creo que ha habido una oportunidad, que es la de aprovechar precisamente la renuncia de una de las empresas en esta ciudad para poder asumir, si es lo que el Gobierno considera oportuno, asumir la gestión directa y a través del propio Concello de ese servicio. Nos dice aquí la concejala responsable que no hay recursos, que no hay medios. Es lo que tiene gobernar, señora Fernández, pero hay que tomar decisiones. A nosotros también la oposición nos exigía cosas y no había recursos y no había medios, pero hay que tomar decisiones. Con lo cual, creo que en aquel momento fue el momento oportuno para poder plantear la posibilidad de que esta administración local pudiera recuperar la gestión de ese transporte sobre el que se había renunciado y que nos permitiría no tener que estar condicionados con negociaciones con terceros, con empresas y con las posibles indemnizaciones que se pudieran derivar de todo ello. Con lo cual, creo que ha sido una oportunidad desperdiciada, a pesar de lo que ustedes dicen que no están de acuerdo, pero en cambio sí que lo aceptan y tampoco buscan otras alternativas. En todo caso, pues por la irresponsabilidad que he explicado que supondría votar esta moción, pues evidentemente vamos a votarla en contra. Muchas gracias. Señor Rivas. Gracias, señor Suárez. En primeiro lugar, decir que certo que este goberno é cómplice da situación actual e da proposta que está a facer a Xunta de Galiza, porque foi este goberno quen decidiu de novo entregar a Dirección Xeral de Mobilidade a xestión destas concesións, e realmente teñen poucas excusas. Tiveron un ano para resolver esta situación, abonan vostedes anualmente, bueno, vostedes e todos e todas os ferroláns anualmente centos de miles de euros para prestar, para que a Dirección Xeral de Mobilidade preste un servizo inexistente nesta cidade e nunhas condicións que son absolutamente precarias, e a realidade é que a súa decisión provoca que nos vayamos a topar no ano 2019 nunha situación igual ou peor que cando estábamos en 2015, máis ben peor, porque o que é irresponsable, señora Aneiros, o que é irresponsable é que, sabendo que hai unha sentenza do ano 2016 do Tribunal Supremo, vostedes se pasen un ano sin facer nada para despois justificar na urxencia repetir as mesmas condicións nas que os servizos se están prestando e basicamente únicamente reducindo, empeorando as condicións laborais dos traballadores e das traballadoras, precarizando o servizo tanto do transporte escolar como do transporte regular, e encima saltándose a legislación
que vostedes mesmo modifican. Porque vostedes tiveron que modificar no ano 2014 a legislación que otorgaba un carácter preferente ás empresas concesionarias do transporte regular para a xestión do transporte escolar, que realmente é o que teñen interese. E como eso lle impedían a Unión Europea, como lle impedía darlle ese carácter preferente a esas empresas concesionarias, vostedes decidiron que, como non podían facer dous contratos vinculados e independentes, decidiron unificalos nun só. E iso sí que é irresponsabilidade. E a irresponsabilidade é pasarse un ano sin facer nada. Ese é o que é irresponsable. E que agora, cando a situación é límite, cando ademais as mesmas empresas que renuncian son as que optan a esas concesións, nos veña argumentando que a urxencia e que, por tanto, a adxudicación directa está xustificada, é absolutamente irresponsable. E non é que só sexa irresponsable, é que se fai exclusivamente pensando nos intereses das empresas e non dos veciños e das veciñas e non nos usuarios do transporte escolar, non só desta cidade, senón deste país. Porque non sei en que mellora este plan de transporte a situación na cidade. Non sei en que condicións o transporte regular que perde servizos en este concello mellora con ese plan de transporte da Xunta de Galiza o servizo que se vaya a prestar. Porque non sei se pretende que viaxemos exclusivamente en horario lectivo en ese transporte escolar, ou se pretende, ademais, que o fagamos nos meses en que hai aulas. Porque no momento en que esas aulas desaparecen, eses supostos servizos desaparecen. E cando, ademais, non sabemos exactamente cales son as vacantes que ese transporte escolar deixa para os usuarios e as usuarias regulares de ese servizo. Porque nin eso teñen feito, nin teñen feito unha previsión de cales son as prazas que se poderían habilitar dentro dese transporte escolar para os usuarios do transporte regular. E obvio, por tanto, que o único obxectivo que ten este plan de transporte é, primeiro, dilatar no tempo unha problemática, segundo, seguir avanzando nun proceso de precarización en función dos intereses económicos das empresas e, terceiro, facer que todo siga igual aparentando que algo cambia. Moitas gracias. Moitas grazas. Señor Fernández Lemos. Bueno, primeiro ao Partido Socialista decirlle que sí, que eu me presentei con eles a unhas eleccións e non recordo haber presentado en todas as accións que fixemos ningún plan de transporte público, ningunha proposta de líneas en ninguna das ocasións. Sí que había un documento redactado por un militante, pero que non tiña unha base técnica detrás e que facía percorridos demasiado longos de algunhas líneas e non é un estudo exhaustivo sobre as líneas de transporte que ten que ter a cidade. O Concello sí que conta con abundante información: o plan de mobilidade do espazo público, redactado no ano 2009, a nova red de bus urbano que redactou o anterior goberno, o goberno do Partido Popular, pero que como o plan de mobilidade quedou nun caixón, o estudio de viabilidade para implantar un servicio de transporte da demanda, que tampouco se utilizou, e ademais, pois, Tranvías de Ferrol no seu momento presentou unha proposta de modificación de líneas que ian levar a Xunta para mellorar o transporte na cidade, pero que tampouco se chegou a aprobar en ningún momento. Entonces, é verdade que temos documentación técnica suficiente que dicen que se trata dun servicio que non satisface nin as necesidades da poboación, nin as empresas, nin as administracións. E o que se trata agora é de facer un estudio exhaustivo de saber como podemos dar resposta á demanda do transporte da nosa cidade, pero sin interrumpir o servizo. Eu non atopo a maneira, Iván, de resolver o problema do transporte paralizando actualmente o plan e a xestión para poder dar un servizo no mes de agosto. Eu penso que non somos capaces legalmente de dar unha solución legal a este tema e darle unha continuidade ao servicio de transporte. En cuanto a Martín Aneiros, decirle que es verdad que tiene una sentencia del Tribunal Supremo que anula el plan de modernización que se aprobó de manera posterior al reglamento de la Dirección de la Comunidad Económica Europea en la que se basa el plan de modernización. O sea, es un plan de modernización posterior que no corresponde con un reglamento anterior que tenía que cumplir. Entonces no os podéis excusar en haber aprobado un plan que no cumplía con las directrices que tenía que tener de la Comunidad Económica Europea. Es un error muy grave que cometió la Xunta y que ahora mismo tiene que subsanar. Y lo está subsanando mal. Muchas gracias. Señora Rodríguez Masafred. ¿No? Señor Costoya.
Bueno, simplemente para puntualizarle a concelleira que bueno, é un estudio que fixo evidentemente un militante, non se encargou a ninguna empresa e como militante cos seus propios coñecementos hizo un estudio, un diseño de líneas como ben soupo e dende logo que sí, fruto de reunións cos veciños dende había moitos meses e incluso dende anos de antes de que fora o proceso electoral, non foi fruto de 15 días antes e foi presentado a todos os veciños, o que bueno, xa non me sorprende que teña descoñecemento deste estudio e do traballo dos militantes, porque estamos acostumados a hilo. Eu penso que debería de ter un pouco máis de respeto nese sentido, señora Lemos, porque por parte do Partido Socialista non solamente foi nunha lista na que gracias a iso está hoxe sentada aquí, sino que foi tamén o Partido Socialista o que lle asignou as competencias que tivo, polo menos de principio, neste goberno. Por iso lle pido, señora Lemos, que cando menos teña un respeto pola xente que traballou para que hoxe vostede pueda estar aquí sentada. Moitas gracias. Moitas gracias. Señor Neiros. Sí, bueno, en primer lugar decía a señora Fernández que la Xunta subsana mal, en fin, pues no acepten, porque aceptan y no remunicipalizan el servicio. Han tenido la oportunidad sin tener que indemnizar a ninguna empresa, porque no lo han hecho. Ustedes no hacen nada, critican lo de los demás y asumen lo de los demás. No tiene mucho sentido. Es muy fácil criticar y aceptar lo que te viene dado y tú no asumir tus responsabilidades, porque hay una cuestión, y no nos olvidemos que el transporte es una competencia municipal en este concello. Con lo cual, si no estamos de acuerdo con lo que hace la Xunta y lo asumimos, por lo menos seamos coherentes y no lo critiquemos. Claro, es que es una postura muy cómoda. Yo no hago lo mío, que vengan los demás a arreglármelo y aún encima lo hacen mal. Mire, en fin. Y otra cosa, señora Fernández, decirle que el reglamento al que usted aludía, el reglamento europeo, aprobado por el Parlamento Europeo, es del 2007, pero no sé si sabe que entró en vigor en diciembre del 2009 y ya estaba aprobada la resolución de la Xunta de Galicia. Cuando entró en vigor, primero se aprobó la resolución y después entró en vigor el reglamento. En cualquier caso, acatamos la sentencia del Tribunal Supremo, pero en todo caso el reglamento se aprobó antes, pero entró en vigor después de la resolución de la Xunta. Es que hay que ser un poco riguroso en las cosas que se dicen, porque no se ajustan a los términos que usted estaba expresando. De todas formas, decir también al señor Rivas que no puede decir que la Xunta estuvo desde la sentencia del Tribunal Supremo en un año sin hacer nada y ahora viene con las prisas. Usted se está confundiendo, eso es más propio de este gobierno, no del de la Xunta. El de la Xunta, la sentencia fue de marzo. En julio aprobó ya una ley, la Ley 10/2016 de medidas urgentes, una ley que obligaba precisamente al propio gobierno gallego a elaborar ese plan de transporte público, y una ley de la que vinieron las renuncias de las empresas de las concesiones. Con lo cual, en primer lugar, desde marzo a julio, primera actuación, y la segunda en el mes de diciembre, cuando se aprueba este plan de transporte. Con lo cual, señor Rivas, también le pido rigor. La Xunta no estuvo mirando para otro lado un año esperando a que viniera el mes de agosto. En todo caso, usted puede decir, tener la postura que considere oportuno. Si hubo algún error en la gestión, pues, en fin, de lo que se trata es de buscar soluciones. Aquí no se está defendiendo a ninguna empresa, porque de lo contrario, señor Rivas, no estarían las empresas movilizándose en esta huelga como están. Si tanto es el interés que tiene la Xunta en defender a estas empresas. Por cierto, si tuviera interés en defender a las grandes multinacionales o las grandes empresas del sector, como usted dice, no se habrían hecho 42 lotes como se han hecho para que pudieran optar pequeñas y medianas empresas. Se haría
1, 2 o 3 lotes que impediría que precisamente pequeñas y medianas empresas no entraran en esas ofertas que se le han hecho para la gestión de estos servicios. Con lo cual, y en cuanto a la precarización, le vuelvo a decir lo mismo. Creo que son argumentos totalmente gratuitos que usted está esgrimiendo aquí pues para, bueno, con ánimos políticos, porque le he dicho y está garantizado por ley la subrogación de los trabajadores. Y en cualquier caso, vuelvo a decir lo que le comenté antes también, que hay incluso el tema de los cuidadores del servicio de transporte escolar que se van a hacer obligatorios en todas y cada una de las líneas en las que se integra el servicio regular. Por tanto, vuelvo a decir, hasta aquí hemos llegado. En el mes de agosto se acaba el servicio de transporte. En el mes de agosto 5.000 personas se pueden ir a la calle. Tenemos dos opciones, o continuar con este plan de transporte que aún está en unas fases iniciales, aún se han presentado alegaciones, aún hay tiempo más que suficiente para ir remodelando y ordenando nuestro servicio de transporte público hasta el 2019, que es cuando tendrá que estar ya la adjudicación definitiva de esos contratos, o hacemos eso, o de lo contrario pues nos vamos a encontrar eso, sin servicio y sin empleos. Desde luego para nosotros es responsabilidad. Si a usted le da igual y prefiere decir ahora han venido a las prisas, que no es cierto, de la Xunta, y dejamos todo mangado, pues mire, allá usted. Nosotros desde luego no opinamos igual. Muchas gracias, señor Rivas. Gracias. Señor Suárez, en primer lugar decir que lamento que este goberno renunciase a xestión deste servizo no seu momento. A realidade é que vostedes tiveron un ano para dar este servizo, tiveron un ano para buscar esas solucións e tiveron tempo suficiente para buscar algunha alternativa, si querían, transitoria durante todos estes meses. Teñen a posibilidade de buscar algunha solución transitoria, pero o certo é que non teñen ningún interese. E o certo é que vostedes o que están a facer é avalar coa súa complicidade este plan, un plan de transporte que non só reproduce a precariedade do servizo nesta cidade, sino que ademais aínda o vai a poñer nunha situación todavía peor do que está, porque o que si é certo é que neso van vostedes parellos ao goberno da Xunta de Galiza, porque a urxencia que argumenta a Xunta de Galiza é a mesma urxencia que ustedes argumentan. A urxencia que se justifica para justificar unha adxudicación directa ás mesmas empresas que renuncian ás concesións e que agora, mediante esa adxudicación directa, van a recibir a mesma concesión. Unha urxencia despois de un ano. Que tipo de urxencia é esa? Obviamente vostedes non fixeron nada máis que entregarlle ás mesmas empresas que xestionaban o servizo as concesións en condicións diferentes, porque a lei lles impedía que o puderan facer. E vostede dice que acatan as sentenzas. Vostedes non acatan ningunha sentenza. Vostedes están facendo que empresas, grandes empresas, sobre todo, que renuncian a esas concesións, despois deste procedimento, despois deste plan de transporte, volvan a xestionar nas mesmas concesións ese servizo. Pero hai empresas que non renunciaron. Hai empresas ás que vostedes non lle queren aplicar a sentenza. A esas empresas non lles exixen a renuncia a esa concesión, verdade? Por que non o fan? Por que non fan eso? Por que o fan coas grandes empresas que van a xestionar esas adxudicacións? Por que o fan? Porque teñen interese fundamentalmente económico en facer que o servizo se xestione mal para beneficiar as empresas e os seus intereses particulares. Pero non é algo novo, o levan facendo ao longo de todos estes anos. Non é novidade que vostedes poñan por diante os intereses económicos das empresas concesionarias cos intereses dos veciños e veciñas desta cidade. Nesta cidade aconteceu de maneira permanente, con constantes reestruturacións dese servizo. E con este plan de transporte é o que pretenden. Lles dicen que a maneira en que vostedes xestionaban o transporte público era ilegal e o que fan é modifican a lei para que todo siga igual. E esta é a realidade. Esa é a súa responsabilidade da que hoxe ven aquí a facer gala. En todo caso, eu insisto en que lamento que este goberno, despois de un ano e despois de asumir que este era unha das prioridades e dos servizos fundamentais que debería prestar este Concello, renuncie a facelo e que ademais o faga sin propoñer ningún tipo de alternativa. Moitas gracias. Moitas grazas. Sometemos a votación esta moción. Votos a favor. Votos en contra.
Queda rexeitada por 18 votos en contra e 5 votos a favor. En deferencia ao señor López Pintos, que sae tarde, está no público, imos adiantar a moción número 15 ao resto de mocións. Moción dos grupos municipais Ferrol en Común, BNG, Partido Socialista, dirixida ao Pleno, en apoio aos dirixentes Jesús López Pintos, e rexeitando a aplicación da chamada Lei Mordaza. Señor Montes. Ben, vou facer unha parte introductoria da exposición de motivos desta moción que aquí presentan conxuntamente os grupos de Ferrol en Común, BNG e PSDG-PSOE, e que tamén hoxe se ven debatir no Concello de Narón. E é que, bueno, rematada a fase de instrucción, o xulgado de instrucción número 3 de Ferrol ven de emitir auto polo que se abre xuicio oral e sinala a competencia da Audiencia Provincial para xulgar os feitos que sucederon no marco dunha protesta convocada polos comités de Navante e Poligal con motivo dun acto electoral do Partido Popular en Ferrol no inicio da campaña das autonómicas de 2012. Acordas así abrir xuicio oral que se desenvolverá na Audiencia Provincial dada a gravidade das acusacións. En canto ás acusacións por parte da Fiscalía, atribúese ao compañero Pintos un delito de atentado e unha falta de lesións. Recordemos que nas conclusións provisionais de Fiscalía de 2013 non se facía referencia á carga policial que foi no seu momento cualificada como brutal por parte das centrais sindicais e das organizacións políticas da comarca, ni tampouco a como se produciu a detención de Pintos e moito menos a denuncia que este presentou por torturas e malos tratos na propia comisaría. Mais ben, a aquela altura o Partido Popular, facendo valer a súa maioría absoluta, buscaba reprimir a contestación social a todo este paquete de políticas neoliberais perfectamente deseñadas, mediante o endurecemento do Código Penal e a imposición da coñecida como Lei Mordaza. Ben é certo que o Partido Popular finalmente decidiu retirar a denuncia contra Pintos, unha denuncia que nunca debeu ter presentado, pero o caso é que o proceso xudicial sigue o seu curso. Non é de recibo, pois, que o noso veciño poda entrar en cadea por participar nunha protesta unitaria onde estábamos todos e todas aqueles que defendíamos un futuro da comarca de Ferrolterra. Naquela protesta estaban representados sindicatos, comités de empresa, partidos políticos, e a consigna debería ser ou todos ou ningún. Pintos non pode ser cabeza de turco que meta o medo no corpo aos traballadores e as traballadoras que queiran facer uso da lexítima protesta na rúa. O xuicio contra Pintos convertes así deste xeito nun xuizo contra a clase traballadora máis consciente e supón a aplicación máis despiadada da inxusta Lei Mordaza. Defendemos a idea de que as traballadoras e as traballadoras nun Estado de Dereito non podan pagar con cadea a súa participación nunha protesta. Isto é un feito inadmisible. E logo disto, gustaríame facer unha pequena reflexión que xente máis nova que a nós ten feito no Club de Debate, por exemplo, que tuvo recientemente a súa edición no Concello de Compostela, onde un grupo moi novo dun instituto de Pontevedra falaba en temas relacionados coa lingua, de que os prexuicios da lingua eran uns prexuicios de clase e facían fincapé en que nos roubaron a linguaxe. Nos roubaron a linguaxe e esa linguaxe hoxe se demostrou cando se falaba de dimensionamento, ese tipo de eufemismos que se utilizan para ser un pouco máis suaves nas decisións que sempre van contra as clases traballadoras. E en este sentido, a propia expresión de clase proletaria foi sustituído por traballadores e traballadoras e nos reivindicamos o sentido de clase proletaria porque esta sigue sendo unha sociedade de clases. E poño tamén un exemplo dunha película que recientemente deron nunha cadena de televisión onde un dos xefes estaba intentando convencer a un empregado que fixese o que fixese, tivese ética ou moral, tivese a dignidade de protestar ou non, o mundo seguiría tendo ricos e pobres e na mesma porcentaxe que sempre tivo. E como eso é así, a loita sindical, a loita obrera, a loita proletaria seguirá viva e vixente. Nos reivindicamos, como tamén facíamos alí en Pontevedra nesas xornadas de debate, a nosa memoria como pobo rebelde e pobo obreiro, porque se existe un Ferrol da Ilustración, un Ferrol departamental, é que existe un Ferrol rebelde. Nos reivindicámonos como herdeiros e como herdeiras desa Comuna de París, desa primeira internacional, dese López Bouza, presidente da Deputación Socialista, dese Xaime Quintanilla, desas Irmandades da Fala, dese Segundo Vilaboy, dese camarada Balón e do mesmo Moncho Reboiras. López Pintos, a loita obreira, son tamén herdeiros de todas esas loitas. E, por contra, temos
o poder único, o poder represor do capitalismo en forma de legislativo e de executivos nos diferentes gobernos dos diferentes estados da Unión Europea e do resto do mundo global. Nós somos herdeiros de todo isto e o que temos aquí é a herdanza, a lei Mordaza, a herdanza da conocida tamén lei orgánica sobre a protección e a seguridad ciudadana, conocida tamén como lei Corcuera, lei da patada na porta, leis que atentan contra a liberdade individual e colectiva de expresión política, antecedentes como a lei de represión de la masonería e el comunismo de 1940, a lei de vagos e maleantes de 1933, modificada en 1954, e así tantas e tantas outras en esta sociedade que camiñamos novamente e facemos unha referencia literaria a unha sociedade orwelliana, donde a policía castiga o pensamento, donde a neolingua, o que non forma parte da lingua, non pode ser pensado, polo cual a protesta, a clase proletaria, eliminando a da linguaxe, nunca existirá. Onde se manipula a información e o que se practica é a vixiancia masiva e a represión política e social. E houbo un pleno aquí onde a min non me chamaba a atención e a compañeira de Ciudadanos, Ana Rodríguez Masafret, mostraba a súa sorpresa por un feito que trataba de denunciar o compañeiro Sinde de un caso onde os servicios secretos, non sei se tamén españois e tamén internacionais da CIA, pois non lle permitían o acceso a certas partes da empresa Navantia. Pois eu simplemente mostrei en aquel momento que non me sorprendía esa cuestión, porque éramos conscientes, e somos conscientes, que en este país se persigue a diferencia política. En este país se persigue e existen presos pola súa conciencia e pola súa militancia política e pola súa reivindicación sindical. Unha reivindicación sindical que cada vez que se intenta facer efectiva sempre sae ese poder único en voz do poder mediático dicindo que hai que respetar o dereito individual daquelas persoas que queren exercer o dereito a traballar. Pero resulta que temos unha legislación laboral que o que fai é sementar o medo, a precariedade, polo que de facto a propia participación nunha folga tradúcese en moitas ocasións cun despido, co cual o propio dereito á folga nin siquiera está garantido, aínda que estexa recoñecido pola lei. Simplemente de mostrar con esta moción o apoio ao compañeiro Pintos e a toda aquela loita sindical, a toda aquela loita contra o capital que se ten feito na historia da humanidade dende os seus comenzos ata o día de hoxe. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Montes. Por o Partido Socialista, moción conxunta. Sí, bueno, creo que está no propio texto da moción todo o que se quere decir presentado polos tres grupos políticos. Creo que hai que chamar a atención especialmente a contestación frente á lei Mordaza e as consecuencias das que advertíamos no seu día na aplicación desta lei, que teñen tanto nos xulgados como fora dos xulgados, moitas veces en sancións administrativas que mesmo non atopan as garantías que deberían atopar nunha segunda instancia ou en procesos máis garantistas, e que por iso foi recurrida polo Partido Socialista. Quero lembrar, unha vez máis estamos a falar que tamén fronte a quen exhibe exclusivamente titulares, o Partido Socialista non só critica, concéntrase, maniféstase contra a lei Mordaza, senón que ademais leva aos tribunais un recurso contra unha lei que supón un secuestro e un recorte dos dereitos e liberdades individuales, que supón un recorte das garantías para os cidadáns, que supón un secuestro daquelas opinións que vayan en contra da autoridade gobernante, como nos peores tempos de outras épocas. Creo sinceramente que esta lei é unha das peores que se teñen aprobado por dentro de moitas leis aprobadas polos gobernos da dereita. A lei Mordaza, sen dúbida, é unha do que reflexa o peor do autoritarismo, sen dúbida as consecuencias son tales. Confío, sin embargo, en que na aplicación
xudicial na que os intérpretes teñen que estar sometidos a procedimentos xudiciais. As consecuencias serán diferentes das que se prevén na lei Mordaza. En todo caso, valga esta moción como solidaridade para un traballador, ademais moi coñecido, en contra dos autoritarismos e en defensa das liberdades e dos dereitos dos traballadores, e valga como chamamento sobre a vixencia aínda dunha lei moi perigosa para a cidadanía. Moitas grazas, señor Rivas. Grazas, señor Suárez. Eu despois de, xa de terse explicitado os motivos que acompañan o texto da moción por parte do representante de Ferrol en Común, eu quixera decir tres cousas que creo que son importantes e creo que para nós, cando menos, resumen o que hoxe se trae a debate. En primeiro lugar, algo fundamental, e é que este Concello asuma claramente e de maneira contundente que a aplicación desta lei é inasumible para esta cidade. Unha lei que vai en contra dos principios máis básicos e dos dereitos fundamentais das persoas para poder expresarse libremente e poder enfrentarse a situacións que son intolerables. A segunda cuestión é que esta moción pon nome ás cousas, ponlle cara e ponlle rostro aos feitos que acompañan aplicacións de leis que supostamente teñen un carácter xenérico e que non teñen ningunha implicación directa sobre as persoas. Pois ben, esta moción ponlle cara a ese tipo de comportamentos e é importante que sexamos conscientes de que a aplicación deste tipo de legislacións, a aplicación destas normas non é gratuita e nos sae moitas veces moi caro. E a terceira cuestión, que creo que tamén é importante e é fundamental e que tamén se recolle neste texto, é que creo que os que estamos e as que estamos aquí temos obrigas, temos compromisos adquiridos. E creo que unha das nosas obrigas é mostrarnos solidarios coas sufrimentos e cos penalidades que teñen que sufrir persoas en concreto desta cidade. Creo que é importante que o fagamos, porque non é o mesmo enfrontar estas situacións sin o respaldo de colectivos, sin o respaldo de organizacións e sin o respaldo de plenos municipais como este, que facelo con ese respaldo. E por eso é importante que hoxe adoptemos decisións como esta, que o fagamos de maneira clara e contundente e que ademais o fagamos de maneira pública e que non quede exclusivamente limitado á aprobación dunha moción neste pleno municipal e que os que estamos e as que estamos aquí poidamos facer conxuntamente un comunicado público respecto do acordo que hoxe estamos a tomar. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señora Rodríguez Masafred. Muchas gracias. Bien, en Ciudadanos defendemos y somos muy respetuosos además la necesidad de separar poderes del Estado y por tanto somos respetuosos con las resoluciones de los tribunales, de nuestros tribunales. Por eso consideramos que no es prudente ni acertado el manifestar o opinar o realizar un apoyo político sobre cuestiones y hechos que presuntamente revisten carácter penal y que además están sin juzgar. Al señor Jesús López Pinto se le imputan unos delitos que en su momento presuntamente se produjeron al irrumpir en un acto electoral del Partido Popular en el inicio de campaña de 2012. Esos son los datos objetivos que la prensa plasmó y que en definitiva no conocemos, ni sabemos, ni podemos entrar a valorar. En todo caso, y de manera genérica, como principio general, lo que sí podemos decir es que el uso de la violencia como forma de protesta y reivindicación resulta injustificable, como que también no se puede ejercer ningún tipo de violencia en las protestas cuando son pacíficas.
Y dicho lo cual, la ley debe de garantizar la seguridad de todos los españoles, sus derechos y libertades. Y yo estoy segura que el señor Jesús López Pintos tendrá en el Tribunal de Justicia la satisfacción, si no es así, de que se demuestre su inocencia. Es así. Entonces, apoyar o a nivel político actos que están judicializados no nos parece de recibo. En cuanto a mezclar aquí en la moción una serie de cuestiones como son la ley Mordaza, bueno, la que se llama ley Mordaza, que es la ley de seguridad ciudadana, tenemos que decir que no tiene nada que ver, por cierto, con la tipificación del Código Penal y los delitos que se le imputan al señor, presuntamente se le imputan al señor José López Pintos. La ley de seguridad ciudadana es una ley aparte de carácter administrativo, pero en todo caso hay que decir que Ciudadanos a esa referencia tiene que decir que los preceptos que sean inconstitucionales, por supuesto, que estamos a favor de que se deroguen. No toda la ley en sí, porque también creemos que es necesaria una ley, y de hecho en nuestro pacto de legislatura con el Partido Popular, el punto 150, así lo reflejamos. Entonces, no tiene cabida, entendemos, aquí hablar de la ley Mordaza, sino de una manera fugaz, porque no está relacionada con estos hechos en este momento en apoyo al señor Pintos, ¿no? En todo caso, manifestar y dejar claro que esa ley es anticonstitucional, entendemos que es anticonstitucional en una serie de artículos, que el Partido Socialista, además, en su momento recurrió esos artículos ante el Tribunal Constitucional y que, a la espera, deben derogarse y deben de reformarse esa ley. Nada más. Gracias. Muchas gracias. Señora Aneiros. Sí, muchas gracias. Bueno, yo, en primer lugar, reconocer que efectivamente hubo unas diligencias previas en ese juzgado de instrucción número 3 que se les ha dado trámite y ahora parece que pasan para la audiencia provincial y que proceden de lo acontecido en una protesta que, parte de los que estamos aquí estábamos presentes ese día y desde luego yo no puedo definir como una protesta pacífica por lo que hemos vivido y por la situación que allí vivimos. El Partido Popular no mantuvo esa denuncia, el Partido Popular renunció a ejercitar acciones, por tanto, actualmente ni está personado, ni ha solicitado condena, ni acusación, ni ha pedido la acusación contra el señor Pintos. Sin perjuicio de ello, sí que es cierto que el orden judicial tiene sus tiempos, sus procesos, sus trámites y lo cierto es que el Ministerio Fiscal y una acusación particular sí que han pedido la apertura del juicio oral y han mantenido la acusación por una serie de delitos que dan lugar, darán lugar a ese juicio. Yo, desde luego, sí me gustaría precisar que las acusaciones de las que estamos aquí hablando no son por participar en una protesta, son infracciones penales previstas en el Código Penal. Estamos hablando de un delito de atentado, de una falta, que son infracciones penales. Se habla en la propia moción de que el Partido Popular, con su mayoría absoluta, llevó a cabo un endurecimiento del Código Penal. Bueno, yo no sé esto quién lo miró, pero sí me gustaría decir que el Código Penal fue modificado en el 2015 y concretamente para el delito de atentado contra la autoridad. Antes se preveía una pena de prisión de 2 a 4 años y se modificó en el 15 con una pena de prisión de 1 a 4 años, con lo cual creo que el endurecimiento no lo ha habido. Y por otro lado, se insiste reiteradamente, creo que con un ánimo de perjudicar la aplicación de la ley Mordaza. Y yo creo que hay que ser rigurosos y estamos hablando aquí de la aplicación de un código penal, no de la que ustedes denominan como ley Mordaza, que por otro lado se aprobó en el año 2015, es decir, casi 3 años después de estos hechos que acontecieron en el 2012. ¿Cómo que se está aplicando esta ley? La ley, insisto, es del 2015. Por eso digo que creo que hay una cierta confusión en ciertos temas que, en fin, yo apelo a la justicia, apelo a que es una causa judicial por infracciones tipificadas
y que creo desde luego en la independencia del orden judicial. Desde luego dejaremos que la justicia haga su trabajo y que si corresponde una sentencia absolutoria, pues en fin, pues será, porque no hay motivos para la condena, pero que en todo caso creemos que quien debe opinar es el orden judicial, que es en donde se está tramitando estas diligencias. Nada más. Moitas grazas. Eu quero facer un pequeno inciso moi breve, 30 segundos. Eu estaba ese día aí co compañeiro Pintos, creo que tamén estaba Xan, Celso, moita xente. Estábamos no outro lado, quero clarificar que non se irrumpiu en ningún acto do Partido Popular, non houve ningún atisbo de violencia co que aconteceu na esquina da Rúa do Sol, máis ben ao contrario, o camarada Pintos trataba de pacificar a cuestión e foi agredido. Só quero, porque eu vivín a 3 metros de onde estaba él, bueno, non estou mentindo, estaba aí. Eu estaba aí a 3 metros de onde estaba. Sí, vale. Señor Montes. Ben, o que queríamos reflectir con esta moción e con estas intervencións é que, si evidente, o que fai a lei Mordaza é pasar a unha, o sea, dar legalidade a unha cuestión que se viña producindo de facto, que é a represión do pensamento a marxe do pensamento dominante. E quero decir tamén que esta cuestión do compañeiro Pintos, se fose un único caso en Galicia, no Estado, ou mesmo en Ferrol, pois non tería maior importancia, pero que eses casos, desgraciadamente, hai moitos. Mesmo días atrás, un compañeiro foi xulgado no xulgado de Ferrol pola súa actividade sindical nunha protesta, precisamente nunha protesta onde a precariedade, e deste caso dun ministerio como de defensa, pois nas súas contratacións leva a que a clase traballadora as súas condicións laborais e económicas se vexan perxudicadas sempre. E en este caso eu creo que a administración pública debe exercer ese exemplo de que os contratos non deben repercutir na precariedade. E nada máis, só é unha cuestión que, como digo, é unha cuestión de dignidade, unha cuestión de dereito á expresión política e o dereito á diferencia que hai que respetar e non únicamente perseguir coa lei. Houbo moitos casos de persecución, non só de cuestións relativas á actividade sindical e política, sino mesmo a cuestións de conciencia. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Señor Rivas. Eu únicamente quixera decir que creo que esta moción sería asumible por calquera dos que estamos aquí e por eso insisto en que reflexionen sobre a súa posición ao respecto e si queren e coa permisividade do resto de organizacións políticas, creo que hai cuestións que aquí se explicitan que non implican nada máis que un apoio solidario a unha persoa en concreto desta cidade. Creo que é algo que podíamos asumir todos, porque, insisto, en que non é o mesmo enfrontar estas situacións sin ese apoio que facelo con ese apoio. E sería importante que o fixéramos por unanimidade o conxunto de organizacións políticas que estamos nesta corporación. E por eso quixera insistir sinceramente en pedirlles ese apoio e que o fagan, porque este tipo de legislacións, este tipo de normas, como decía na miña intervención, teñen consecuencias, teñen nome, teñen cara, e creo que unha das nosas obrigas é ser solidarios con este tipo de comportamentos e con este tipo de situacións. E por eso reitérolles a posición do Bloque Nacionalista Galego para que apoyen esta proposta. Moitas grazas. Moitas grazas. Non, pois votamos esta moción. Votos a favor. Votos en contra.
Queda aprobada por 12 votos a favor e 11 votos en contra. Pois retomamos a orde do día. Punto número 12. Moción do Grupo Municipal do Partido Popular para a posta en marcha dun programa específico que garante a alimentación saudable e equilibrada dos menores pertencentes a familias con graves dificultades económicas. Señora Martínez Beceiro. Muchas gracias, señor alcalde. No hay mucho más que decir que lo que ya dijo usted, que es el título de la moción. Es una moción que ya ha venido a pleno. Es un tema recurrente desde que se formó este gobierno. Esta petición que hacemos ya en el 2015, cuando empezaron a ser gobierno, ustedes echamos en falta el que una de las primeras medidas a tomar por ustedes fuera, bueno, pues el tener en cuenta que se aproximaba la época de vacaciones y sobre todo así el cierre de los comedores escolares. El año pasado se propuso por este grupo una moción en donde además fue aprobada por esta corporación, y visto lo visto que nos anuncia por este gobierno, por la responsable de bienestar, nada más y nada menos que los campamentos urbanos, tanto campamentos urbanos y en la zona rural, para la conciliación o para la igualdad. Echábamos en falta eso, no tuvimos oportunidad, dado que no se convocaran las comisiones de manera totalmente regular, de hacerlo, pero sí lo hicimos a través de los medios, pues a mediados más o menos de este mes. Y bueno, no queremos tampoco que se caiga en la respuesta de ya se llegó a un acuerdo, ya lo estamos haciendo, ya hay un programa que no son nada más y nada menos que las emergencias sociales de toda la vida, con algo que además hizo mención el señor Iván, que es un cambio administrativo en su gestión administrativa, en la justificación, es lo único que cambia. Y dado que esperamos que esa iba a ser la respuesta, tampoco que quizás nos quisiéramos adelantar repasando el acta del año pasado, bueno, pues a que era a lo mejor una petición un poco genérica. Bueno, pues hacíamos mención ahora, había esa diferencia, a la tarjeta monedero, a la posibilidad de tarjeta monedero, a la posibilidad de un programa específico de reparto, como se había hecho con el mandato anterior, incluso a la posibilidad de que en los campamentos que ahora se hacen en la época estival se podía haber ofertado la posibilidad de, bueno, pues facilitar la comida a los menores de las familias que así lo necesitasen. Y bueno, sobre todo, bueno, pues hacer mención a que nos consta que la anterior responsable estaba trabajando en la posibilidad de hacer posible la tarjeta monedero, que era una de las posibilidades que se había hecho mención el año pasado cuando propusimos esta moción, sin haber dicho específicamente nada. Nos valía con que se propusiera por parte de este gobierno algo, y dado que a día de hoy no hay nada específico, ni se ha hecho una detección de las familias que tienen a sus menores en los comedores y sobre todo, bueno, familias que no tienen ingresos o que solo tienen un RISGA, que eran las que se habían seleccionado en el mandato anterior. Y además nos hacemos eco de escritos que entran por el registro municipal de madres cuyos menores pues eran usuarios de los comedores escolares, y que además hacen una petición muy explícita, muy concreta, que es que se le tenga en cuenta que son usuarios de los comedores y que iban a hacer con sus hijos en la época estival, dado que no pueden facilitar la garantía de la alimentación. Yo creo que es fácil y bueno, una demanda de un cumplimiento plenario que a día de hoy no se ha hecho. Muchas gracias. Señora Rodríguez Mazafé. Bien, siendo muy breves, vamos a decir que apoyamos la moción del Partido Popular porque entendemos que hay que garantizar la alimentación de los menores pertenecientes a familias con dificultades económicas. Entendemos que, efectivamente, el programa de becas comedor que ha salido precisamente publicado en el BOP hace unos días, que va desde septiembre de 2017 a junio del 2018, pues deja una serie de meses a una serie de familias que están ya con un estado muy precario y que debería de plantearse por este gobierno algún tipo de plan supletorio específico para esos mismos menores que reciben las becas durante el año escolar y, sin embargo, en tiempo de vacaciones pues dejan de recibirlas. Entendemos que efectivamente desde Bienestar se ha hecho un esfuerzo grande por desbloquear las ayudas de emergencia en su día, con programas como Solidarízate, que están muy bien. O sea, Ciudadanos de ahí no va a quitar pues la posibilidad de elogiar una medida que desbloqueó en gran parte un tema que estaba muy enquistado. Ahora bien, la tarjeta de monedero, por ejemplo,
era una propuesta que lanzó el Partido Popular en un momento dado en alguna moción, que es también, creemos que interesante por una sencilla razón. Los vales con los que se está pagando con el programa Solidarízate son vales de carácter mensual, según se nos ha explicado por algunos usuarios, no en todos a lo mejor, pero que no permiten el fraccionamiento de los mismos en las cantidades. Está la señora, bueno, ya me lo aclarará, no lo sé. En principio fue lo que nos han dicho. Entonces, si eso es así, obliga, el no fraccionamiento obliga a hacer una sola compra y que no se puedan adquirir productos frescos. En todo caso, la tarjeta monedero, si va a funcionar igual que el vale, pues entonces no hay problema, pero si funcionara fraccionando esas posibles compras, estaríamos también, creemos que, recuperando pues la posibilidad de que se vaya fraccionando la compra y que se compren productos frescos al día, ¿no? Además, y en todo caso, reiterar, los niños que tienen un problema, las familias, que no son los niños, con problemas económicos, que están disfrutando de unas becas comedor en los meses de invierno, tienen el mismo problema en los meses de verano. Y hay que darles un plan específico, y con lo cual insto y animo efectivamente a este gobierno que así lo intente y así haga algún tipo de plan. Si no es para este año ya, y tiene que ser a través de las ayudas de emergencia para el año que viene. O sea, intentando de todas maneras que estamos en el mes de junio y que hay tiempo. Gracias. Gracias, señora Masafred. Señor Rivas. Señora Sestallo. Sí, bueno, vou intentar ser breve por las horas. E ben é certo que se despertou moita reflexión sobre esta cuestión. Acaba de, precisamente a representante de Ciudadanos acaba de decir unhas cuestións sobre a axuda de emerxencia que respeto, pero das que o Grupo Socialista discrepa absolutamente, non só polas enormes contradicións da normativa de emerxencias aprobada na actualidade, sino como ademais esas contradicións supón un bloqueo absoluto en situacións como as que se abordan por parte agora na plantexada na moción do Grupo Popular, tanto por fraccionamento, tanto como polo que é a dinámica establecida nesos vales de emerxencia, tanto como que imposibilita pola inseguridade xurídica que leva denunciando o Partido Socialista con escaso éxito, que despois de comisións seguimos sin atopar a información que solicitamos, seguimos sin que nos la entregan a Presidenta, pero non queremos entrar nesa cuestión. É evidente que existe unha necesidade de dar cobertura aos dereitos esenciais de todas as persoas, sinaladamente dos menores, con independencia da época do ano. E é evidente que durante esta época na que non existen outros recursos disponibles, sobre os que habería moito que falar, porque seguramente existen posicións discrepantes nesta corporación respecto aos comedores. De feito, chama a atención, me sorprende que por parte do Goberno non se fixera ningunha reflexión respecto da rectificación do Goberno nesa posición continuista do Partido Popular que veíamos outro día nos comedores escolares, que a volta a asumir sin ningún tipo de requisito incluso as axudas ao comedor para os colexios concertados, a diferencia do que acontecerá no primeiro ano de Goberno, e que ten que ver tamén con medidas como esta cuestión. O Grupo Socialista vai votar a favor porque é certo que ademais a propoñente, como explicaba, o que establece o obxectivo, o programa específico, pero nin siquiera sinala cal debe ser a vía pola que se establece. Por lo tanto, se dá ademais unha fórmula xenerosa ao Goberno para que seña a medida que se estableza o obxectivo que, sen dúbida, se persigue loable, non teña que darse a través dun cauce específico. Saben que, efectivamente, como responsable estaba traballando nesa tarxeta na que existen algúns puntos en común e outros en discrepancia, toda vez que hai que fuxir de notas que podan estigmatizar ás familias e, dende logo, aos nenos,
pero que non cabe ninguna dúbida de que hai que dar cobertura a esta situación. Polo tanto, votaremos a favor dentro da liberdade do goberno que ten para facelo de forma que estime oportuno. Dende logo nos creíamos fuxindo de algunhas cuestións que máis acercaba en algunha época a beneficencia da, sin embargo, da que debe ser a igualdade de oportunidade real para todos e todas. Creemos que esta moción dá unha amplia liberdade ao goberno para que configure como queira esta situación e, polo tanto, imos a votar a favor. Moitas grazas, señor Estallo. Señora Ruiz. Grazas, alcalde. Boa tarde xa a todas e a todos. Comentar que compartimos, sí que é certo, o espírito da moción, o seu título, que é, garantir a alimentación saudable e equilibrada aos menores pertencentes a familias con graves dificultades socioeconómicas, pero sí que é certo que, no acorda non se especifica nada ou nada novo, porque o único que especifica é a creación dun programa específico, entre paréntesis pon tarxeta moedeiro ou reparto a domicilio. O programa específico está creado, que foi Solidarízate, que agora, agradecerlle as palabras ao grupo de Ciudadanos, e estou segura que tamén se estivese Eva Espiñeira aquí, como dixo noutras comisións, pois tamén estaría en parte de acordo. Simplemente o que vostedes propoñen aquí é unha cuestión de forma, que é unha tarxeta moedeiro. Nese sentido, xa presentaron unha moción na que nós, cun cambio de criterio, o noso grupo votou a favor, xa que o anterior responsable, neste caso o Partido Socialista, votaba en contra, así que tamén darlle a benvida a seu novo criterio de intentar loitar por unha tarxeta moedeiro, cando nesa moción no seu día ou xa estivo ou votou en contra, non me lembro agora, cando nos votamos a favor. Para facer un pequeno repaso, simplemente comentarlles que, pese a compartir o espírito de moción, o acorda é algo que xa trouxeron en outras mocións e que xa se está facendo, porque, como ben dicía neste caso a portavoz de Ciudadanos, temos o programa Solidarízate, que dende, nesa chegada en outubro había un atasco de moito tempo, non por unha cuestión tan só administrativa, había que ter a vontade política tamén de mudalo, de dar un paso para intentar propoñer outros programas que resolvesen ese atasco. Nos o fixemos, e ademais é que o fixemos en 2 meses, non nin en 4 anos. Entón, nese sentido, comentar que o programa Solidarízate non é simplemente un cambio administrativo, porque o que vostedes reflexan nesta moción era un programa que se levaba a través dun convenio nominativo con Cáritas e se repartían unhas bolsas de alimentos con Cáritas e con un supermercado. Se repartían unhas bolsas de alimentos, no que o Concello poñía, neste caso, me parece que eran, agora de memoria non o lembro, penso que 10.000 euros. Nos co programa Solidarízate temos unha cuantía bastante moito máis superior, e a parte compre inclúe a toda a unidade familiar, tendo en conta, por suposto, aos menores. O sistema anterior que se empregaba das axudas de emerxencia e a través de cheques, que isto implicaba que as familias tiñan que guardar todos os tickets da compra nun proceso bastante estigmatizante, no que tiñan que ir a Benestar Social a xustificar ticket a ticket todo o gasto da cuantía que se lles proporcionaba nesa emerxencia, facendo colas, incluso tamén creando moito traballo e atasco no departamento, por iso era pouco áxil e se pagaba moi tarde. Con este novo programa de Solidarízate, agora o que se fai é unha factura electrónica, en troques de ser un só supermercado, abriu a tamén tendas locais de alimentación, que se apuntou unha do mercado de Caranza, e máis supermercados que non solamente co que vostedes tiñan convenio, que era un. Nese sentido, tamén se remunicipalizan diferentes partes das bolsas de axuda para levar da cociña económica, que os usuarios e tanto a cociña económica nos deron os parabéns, porque agora non hai colas desas bolsas de alimentos, que a nós non estamos moi de acordo nese criterio, porque nos lembran a épocas escuras de ir a recoller os alimentos. Pensamos que o programa Solidarízate tamén é un cambio ético-político, porque ademais permite ás familias, a través dun vale, ir a recoller os alimentos, mercalos como calquera persoa que está nunha situación difícil, teñen o dereito a elexir o que compran e non darlle o pechado nunha bolsa, como dicía, lembrando tempos escuros.
Outra mellora que fixemos é que un programa máis áxil, porque vai, pois, como dicía, estamos no século XXI, vai a través dunha factura electrónica que nos fan directamente pois onde fan a compra ou onde deixan facer a compra as persoas. Antes, como dicía, tiña que facerse por ese modelo de caixa fixa, que o trámite administrativo é moito máis engorroso, crea atascos tamén no departamento de intervención, hai que ir axuda a axuda. Este novo modelo tamén pois permite pois que esa compra se xa destinada realmente a alimentos, porque ten que facerse pois para ese concepto. E tamén, pois, non por presumir, pero sí que é certo que está sendo pois modelo de outros exemplo para outros concellos, porque sí que é certo que nos chamaron dende algún concello para intentar saber como fixéramos este programa. Eu xa lle dixen noutros plenos, por eso nos imos abster, porque xa o votamos a favor, que estamos totalmente a favor da tarxeta Moedeiro, e intentaremos conseguilo. Como vostedes saben, non é un xeito doado, porque pois neses 4 anos que vostede foi responsable tampouco o conseguiu. Eu agardo conseguilo, non o sei se poderei, pero é un compromiso tentalo. Vostede sabe que eso leva a unha informatización que ata agora non está feita, non existe en ningún sitio esa aplicación con eses perceptores para este tipo de axudas. Entón sería un concello bastante innovador en todo o Estado, porque para estas axudas, me refiro, sí que hai para outras cuestións, pero non para todas estas axudas. De feito, pois tivemos reunións con desenroladores destas aplicacións e estamos dando pasos nese sentido, o que pasa que non é doado. Simplemente tamén foi unha colaboración sacar este programa foi unha colaboración con diferentes departamentos, tanto intervención como servicios sociais e outros departamentos. Neste caso, pois, consideramos que a necesidade dos menores está cuberta, porque tamén traballamos en rede con outras administracións, sen ningún tipo de sectarismo, como é co equipo técnico de menores da Xunta de Galicia, e sempre que temos algunha cuestión, pois tiramos deles ou eles tiran de nós, e a verdade é que nese sentido non tivemos ninguna demanda de que isto non estivera cuberto. Ademais, pois, como vostede sabe, tamén, pese ao que dicía a señora Sestallo, as bases sociais dos comedores e a escolarización, os criterios sociais se mantiveron o mesmo. O único que fixemos foi subir os presupostos, aumentamos un total de, me parece agora de memoria, 21.000 euros para os dous, para cubrir a máis, para os dous programas e cubrir a máis persoas, e aparte pois aumentamos a primeiro de bacharelato no caso de escolarización para ir coa vontade de seguir ampliando pois a outros lugares, e tamén ampliamos aos institutos que teñen comedor, porque non é unha cuestión, non sale dicir que o instituto ten comedor ou non, pero se hai unha familia que ten unha necesidade, temos que cubrila, sexa donde sexa. Nos cubrimos a persoas, nin a institutos, nin a eso que fai benestar social, non? Entón, bueno, pois consideramos que este programa está de sobras cubertas actualmente de benestar social, por eso o acorda nos parece que é redundante de outras mocións que xa teñen presentado, que xa votamos a favor, e por iso nos imos a abster, porque xa se está elaborando o programa Solidarízate, para aclararlle as preguntas que me facía a portavoz de Cidadáns. Pois decirlle que sí que contempla algo que non sabemos todavía se podería facer unha tarxeta Moedeiro, pois ao fraccionamento de vales. Hai unha cuantía total que se entrega a persoa, que me parece de memoria que son un máximo de 1.500 euros para un período de varios meses, se fraccionan en vales de 100 euros para que se teña contemplado para unha compra mensual, non para unha familia. Isto, bueno, máis ou menos, porque dependendo do número da unidade familiar e dos ingresos, pois é máis cantidade ou menos cuantía, non? Eso o valoran os técnicos mediante uns criterios sociais. Por agora están totalmente cubertos todo o mundo. De feito, aumentamos bastante o presuposto que se está entregando. En ese sentido, pois os decretos son públicos polo dereito de acceso á información dos concelleiros, que poden consultarse sempre que asino un decreto en secretaría. E máis ou menos de media pois asinamos un decreto cada 15 días con bastantes axudas para este concepto. Entón, bueno, logo respecto ao que comentaba a señora Martínez Beceiro nos campamentos, non en todos, pero en a maioría, sí que hai moitos campamentos que temos pois un desayuno, un pequeno aperitivo saudable que o inclúen esas
actividades, pero bueno, como ustedes saben, os campamentos son de conciliación, non son para axudas socioeconómicas, entón non entendí moi ben esa proposta que vostede facía, pero como dicía, está cuberto e nós non respaldamos ese programa que había anteriormente que nos lembra un pouco, como dicía tamén a señora Sestallo, a beneficencia. Non temos diferencias nese sentido e non é simplemente unha cuestión administrativa, é por recomendación tamén técnica e por unha cuestión ético-política de que non compartimos ese modelo de bolsas para levar. Muchas gracias, señora Ruiz. Señora Martínez de Ceiro. Muchas gracias. La verdad es que me es un poco difícil saber por dónde empezar, porque como lo están haciendo todo tan bien y tiene usted la tranquilidad de que todos los menores que iban a los comedores tienen esa necesidad cubierta, tengo que decirle que no es cierto. No es cierto y le voy a decir algunos casos. Para empezar, bueno, pues me remito a lo que usted acaba de decir, casi terminando su intervención, hace mención a los vales y al fraccionamiento. 100 euros. 100 euros para cualquier familia, porque el fraccionamiento es de 100 euros. Decreto firmado por usted. 100 euros por a casi las 20 familias que están aquí, independientemente de los miembros de la unidad familiar, independientemente de la cantidad que necesiten. Porque 100 miembros para 100 euros en 6 vales, de 100 euros para una familia que necesita 600. Y para una familia de 1.200, 12 vales, o sea, todo el año, fraccionado en 100 euros. O sea, el fraccionamiento siempre es de 100 euros, independientemente del número y la necesidad de cantidad de dinero. Lo firma usted, yo no lo digo. Y ahora, yo entiendo que usted tiene una vida independiente, no tiene aún cargas familiares, por lo que yo tengo entendido, pero cualquier madre o cualquier padre con 100 euros al mes, no. Es que ya no hablamos de técnica, hablamos de sentido común y del día a día. Con 100 euros al mes para una familia que necesita 1.200, usted con 100 euros al mes en la misma área de supermercado, ¿cómo fracciona esa compra? Tengo que hacer una única compra de 100 euros cada mes. Por lo cual es así, es que además lo consulté y llamé a Bienestar Social. No, estas bases, precisamente estas bases, son las bases de las emergencias. Esto es un debate que ya tuvimos porque usted no ha puesto unas nuevas bases. Usted ha adherido distintos supermercados, incluso algunos que no aceptan las vales de este ayuntamiento, pero usted lo que hace es, independientemente de la cantidad que se necesite por un criterio técnico, a cada familia le da 100 euros al mes y que se las apañe, sin saber si iban al comedor o no. Y, insisto, es además incumplimiento total de las bases de emergencia social que usted no ha modificado. Hombre, las tengo aquí, yo no las voy a leer porque sería ya aburrirla, porque se las hemos leído muchísimas veces. Pero es que además es que me habla de épocas oscuras cuando se hacía el reparto de la cocina económica. ¿Y a usted no le parece una época oscura? ¿Y no le parece a usted una época, o recuerdo de una época oscura, el ir con un vale de pobre a un supermercado? Con un vale de pobre. Con un vale de pobre, a la cola de un supermercado. Yo creo que es menos época oscura el tener que ir con una justificación de una compra a un negociado de un ayuntamiento. Es bastante menos estigmatizante que una tarjeta monedero. Y no vamos a descubrir nada, porque además yo hice mención en que se intenta copiar lo que otros ayuntamientos hacen bien. Y cuando nosotros lo propusimos era para intentar desbloquear pues lo que pues pasaba en el negociado y sobre todo para no estigmatizar y para pues en este momento de época de vacaciones, sobre todo teniendo en cuenta que se identifican muy rápidamente las familias que tienen estas necesidades, precisamente dotarle de esta tarjeta monedero, apoyado técnicamente porque además había un informe y una entidad bancaria. No ponga cara de sorpresa, entonces me preocupa que no lo sepa, porque la antigua jefa de negociado, que usted la tiene como personal, pues realmente tenía todo el informe. Si no, usted me podría informar de cuál es la entidad bancaria con la que ya usted va a trabajar de mano, con la tarjeta monedero. Nosotros lo teníamos todo cerrado. Si usted no lo sabe, la verdad me preocupa bastante. Y es bastante más integrado una tarjeta monedero porque no deja de ser una tarjeta bancaria, en donde usted hace la compra y la raciona y la organiza también para hacer economía también en su hogar. Y realmente me preocupa que además no se haga eco de lo que hace poco una entidad de nuestra ciudad, que además colabora estrechamente con el ayuntamiento, pues hizo mención a una memoria en donde hablaba de que era preocupante la situación sobre todo de Ferrol. De Ferrol era la comarca, pero hablaba de Ferrol. Y habla de Ferrol, pues una entidad como Cáritas, donde decía que se estaban incrementando
las necesidades de cubrir lo más básico, entre otras cosas la alimentación. Y lo hacían a través del reparto en las parroquias y también en su sede central. Y le preocupaba porque se estaba cronificando. Y además tienen un perfil de los usuarios que van a cubrir, a hacer una demanda de la alimentación, que son familias con hijos menores o familias monoparentales, o sea, mujeres con hijos menores. Y entonces, claro, si usted no se quiere hacer eco de esto, y usted quiere decir que las ayudas de emergencia, que son todo el año, de ahí esos vales de alimentación para todo el año, no para un programa específico, si usted calma así su conciencia, me parece perfecto. Pero realmente lo único que hacemos es, bueno, y hago referencia a lo que también decía el señor Iván, vamos a ser valientes y vamos a ser un poco pesados pidiendo nuevamente que se haga un cumplimiento plenario, porque es que si ya están trabajando en esto desde el año pasado a ¿por qué no la presentan? Y si están trabajando en otro programa específico que no sea una tarjeta monedero, que nosotros no decimos que tenga que ser para el verano la tarjeta monedero, le damos, bueno, pues digamos de alguna manera libertad para que hicieran el programa que ustedes considerasen oportuno, dado que los comedores escolares no se abren. En verano podían ustedes tener cualquier otro tipo de alternativa, incumpliendo además lo que están haciendo ahora con su propio programa electoral y sus compromisos con la pobreza infantil y demás. Pero realmente me preocupa porque cuando nosotros estábamos con la responsabilidad de gobierno, bueno, pues parte de los que son Ferrol en Común, Izquierda Unida, y es una lástima que el señor Mascarrete no esté, pues hacía mención a que no iba a ser sospechosa de que Izquierda Unida apoyara y avalara los informes de Cáritas, porque Cáritas no era una entidad subversiva, pero que constataba que era una realidad lo que estaba pasando en Ferrol, y lo mismo digo yo ahora, constata la realidad de que aquí la pobreza en las familias pues no se ha erradicado, y que los menores que van a los comedores escolares en verano, muchos de ellos, pues quiero recordar, casi 140 menores, cerca de 80 familias estaban detectadas por los servicios sociales como familias con una situación de extrema pobreza, por lo cual había que darles esta cobertura, no con algo que se hacía durante todos los años como eran las emergencias. Por lo cual, bueno, si usted cree que con los vales se cubre esa necesidad, y de verdad que no quiero caer en la demagogia, me gustaría que, porque además me puse en contacto personalmente llamando a los teléfonos de estos escritos, me gustaría que le dijera a Lucía, que es una madre de 2 años, por qué no se la ha llamado ahora, dado que sus hijos no quieren el comedor y aquí le pide precisamente eso, que en verano no acuden al comedor escolar y tiene que cubrir esas necesidades básicas para su hijo. O a María Socorro, no digo apellidos, becados 3 hijos, y que tampoco, a día de ayer, tenía ninguna notificación, ni ninguna reunión, ni nada por parte, ni los vales, por parte de este ayuntamiento. O a Violeta, o a Nagore. Claro, no, es que, entonces, me gustaría que entonces en la próxima comisión me traiga un listado, como hicimos nosotros en nuestro mandato, de las familias identificadas por cada unidad básica, incluso los centros escolares habían colaborado porque tenían identificadas algunas familias, que nos trajese cuántas familias, entonces cuántos menores. Y entonces, ¿en qué consiste ese programa específico o cómo priorizan el identificar a estas familias y el darle a esas familias ese vale? Y por favor que miren de alguna manera que el fraccionamiento no sea igual para todo el mundo, porque las condiciones y las situaciones no son igual para todo el mundo, y de alguna manera que faciliten que esos 100 euros o lo que tenga que tener cada familia se pueda fraccionar como hace cualquier hogar. Yo voy por fruta a un sitio, o voy por pan a otro sitio, o voy por carne a otro sitio. No tengo que hacer una única compra para todo el mes. Lógicamente, yo creo que eso no es lo más adecuado para ningún hogar. En todo caso, si usted está tranquila con lo que usted está haciendo y no tiene a bien hacer un programa específico, entiendo que además, bueno, pues haciendo políticas dirigidas exclusivamente a los menores y sobre todo, bueno, pues a familias que están en alto riesgo de exclusión, sobre todo a las familias monoparentales, pues bueno, lo vamos a dar por cumplido entonces, ¿no? Porque dado que lo volvemos a traer y dicen que no lo están haciendo, pues... Moi ben. Señor Rivas, non? Señor Sestalla. Sí, a verdade é que o dixen, non quería entrar en algunha polémica, pero a señora responsable de Benestar se empecina efectivamente nesa autoalabanza de que todo funciona maravilloso en servizos sociais, en reabrir debates que non conducen a nada cando ao fin se entende
que o obxectivo era o mesmo. Se ben non entendo moi ben todo, teño que decir isto de nos vamos a abster porque estamos de acordo. Pero, bueno, evidentemente é unha posición política legítima e que nin teño que entrar. Imos ver, se se parte dunha abstención porque todo está ben, a verdade é que estamos ante un caso de soberbia política, por outra parte, desmesurado en cada unha das comisións, que é moi preocupante. E é moi preocupante non pola atitude que tome cada un respecto dos temas, nin pola posición política que tome cada un respecto dos temas, ou cada unha, senón porque é evidente, collamos os índices que collamos, que en Ferrol existen moitísimas familias en risco de exclusión, moitísimas familias que teñen problemas para ter acceso, lamentablemente, a dereitos sociais e humanos básicos. Entón, negar esa realidade é estar nun mundo virtual que non pode corresponder en ningún caso a un goberno, en ningún caso a unha corporación, en ningún caso menos ao responsable de benestar social. E ademais é que se di unha e outra vez mentiras. Primeiro, se di que se modificou as emerxencias. Pedimos, que non sei cantísimas veces, non vou acudir a cada unha das comisións. A normativa de emerxencias, a ordenanza municipal de emerxencias é a mesma, traída por min mesma, este pleno e aprobada por unanimidade, non se ten modificado, e se se fixo, dende logo se fixo sin pasar por pleno, sin pasar por comisión, polo tanto sería ilegal, e máis, sería unha prevaricación e estou segura que eso non se produciu, tamén adianto a decir. Entón, déxese de fogos de artificio, porque eso é mentira. Tamén é mentira que estén cubertas as necesidades das familias. É absolutamente falso. E máis, cada vez vamos a peor. Non só todas as mulleres que sinalaba a voceira do Partido Popular entran por registro, e que ademais entran por registro esas peticións que as que acaba de facer referencia. E outras moitas teñen vergonza, por desgracia, para demandar ou explicar as situacións das súas familias, porque a pobreza ten moitos rostros, algunha é nova pobreza, e non se atreven a poner por registro, ou mesmo se piden quedar en sitios reservados para explicar a súa situación. Non se pode negar ni dar as costas a esa realidade. Non se pode decir que se está facendo de maravilla cando a día de hoxe mesmo hai nenos que non van a cenar na cidade de Ferrol. É que non é posible co sistema actual de emerxencias, con ese sistema de vale que tamén, eu xa o dixen, considero absolutamente estigmatizador e que se parece a cartilla de racionamento, que está descartada xa na evolución por todos todos os sistemas sociais, calqueira que colla en España, calqueira que colla en Galicia. Por certo, mírese algún, e non serei eu nin afín ni moito menos, pero mírese vostede algunhas declaracións da representante das Mareas respecto dos vales noutras cidades de Galicia. Eses vales que vostede pon como exemplo. Bueno, eu non vou entrar xa nun debate tan profundo porque é imposible a estas horas no pleno. Intentamos tenerlo na comisión e acabamos recibindo insultos por pretender simplemente mellorar un sistema para que, dende logo, o Grupo Socialista, dende o principio, manifestou o desexo de apoiar, de consensuar melloras no sistema de emerxencias, porque hai cuestións nas que non se pode ou non se debería polemizar públicamente. Hai dereitos sociais nas que deberíamos buscar, recoñecendo o esforzo de todos, recoñecendo os erros de todas e todos, buscar un sistema que efectivamente recoñeza, como dixemos no anterior pleno, onde había familias que recoñecían que non tiñan asignadas as emerxencias, en as que vostedes, señora Saíza Ruiz, decíalles que se equivocaban. Esas familias que estaban aquí con menores sin percibir as emerxencias, resulta que non tiñan dereito porque a Concellería funciona de maravilla e, polo tanto, xa está. E sempre se escuda vostede en criterios técnicos e non sei que. Non, os funcionarios e funcionarias de servicios sociais son exactamente os mesmos que o ano pasado, cando os criterios eran outros. E non digo que os criterios sean mellores e outros peores. Os servicios sociais deben mellorar en Ferrol, en moitos sitios moitísimo, todavía queda moito por traballar. E dende logo sabe que ten o meu apoio
para algo que debería facerse, que é ampliar moitísimo o persoal de servizos sociais. O sabe o alcalde cando dixen que as vacantes que había na cara oferta de RPT, eu creía que tiñan que ser preferentemente en servizos sociais, e me mollei tamén ante os representantes sindicais deste Concello, porque considero que se existen vacantes noutros campos en dúbida necesarios, sin dúbida en servizos sociais estamos a falar de dereitos sociais das persoas. Non funciona o sistema de emerxencias, non funciona o sistema de vales. Se atopan as familias, xa o dixemos, decían primeiro o caso aillado que levei con mostras en Gadis, cunha familia en que non se recollía o sistema de vales e que estaba ali cos seus fillos, co carriño, sin poder pasar a compra porque non se recollían os vales do Concello. Pero tamén pasou noutros concellos en que se poñen a sumar a ver canto dá o límite que se pon en servizos sociais ante os nenos, ante as familias. Isto non pode ocurrir e non podemos aplaudir, faga o que faga, seña quen seña responsable este sistema porque todavía non funciona. Entón, eu non vou entrar en máis debates salvo que se reabra. Pero, por favor, primeiro, volvo a apelar que se traiga todas e cada unha da información que solicitamos en cada emerxencias sociais, senón este grupo acudirá á valedora do pobo, porque levamos meses intentando ter un acceso a unha información para mellorar un sistema, continuar mellorando un sistema social. O que non estamos dispostos é a asumir como resposta que todo funciona maravillosamente, que non hai, polo tanto, necesidade de acceso a esa información, porque todas as familias viven maravillosamente en Ferrol gracias a un sistema de vales que parecen casillas de racionamento propias de outro, eso sí que parece de outro réxime. Ferrol, con vostede, señora Ruiz, está dando pasos atrás ideolóxicamente. Decía vostede os temas dos colexios concertados, non é obxeto deste debate, pero non diga vostede que é o mesmo, porque algúns asumimos no seu día o custe que tiña que algúns colexios, non vou decir cales, de Ferrol, asumían que si tenían os nenos becados se lles daba no comedor, pero logo permitían excluir a nenos e nenas que non podían pagar as actividades extraescolares e quedaban fora no patio escolar. Quedaban fora, como pobres, con unha etiqueta. E algúns tivemos a valentía de enfrontarnos. Vostede sigue, outro día o recoñecía, e o Partido Popular mesmo decía benvidos o sistema do Partido Popular. Entón non minta, señan valientes cando collen, cando queren fuxir de algunha polémica, que de mí se ten respetable, cada un ten a ideoloxía que ten e cada un toma as medidas sociais que estime conveniente en función da súa posición ideolóxica ou da súa posición política ou da súa comodidade ou incomodidade. Pero, en todo caso, o que non se pode decir é que isto está resolto, porque é mentira. É mentira. Non só os nomes das persoas que entran por registro, sino moitísimas persoas que, por desgracia, tenen ocupacións máis importantes que estar vendo o pleno de Ferrol. Van ter, decía ademais, que como se dá a xenerosidade para que se faga do sistema que se considere máis axeitado, obviamente me parece que o suficientemente amplio para favorecer que o goberno poda tomar medidas urxentes con carácter xeral. Pero non entremos nunha polémica de autoalabanza cando hai familias todos os días en todos os grupos municipais. Estou segura que en todos os grupos municipais, e dende logo estou segura que en servizos sociais só hai que ir a algún dos postos e estar 2 horas con calqueira traballadora de servizos sociais, 2 horas sentada ao lado de calqueira traballadora social do barrio de Recimil na Casa Solidaria, e entraríamos noutra polémica, para saber que evidentemente este sistema non está solucionado. Gracias. Muchas gracias, señora Ruiz. Bueno, o primeiro, as cuestións de Beatriz Estadio, simplemente dicirse que non é autoalabanza, son datos e son datos obxectivos. Cando eu cheguei a esa concellería, eu lle recoñezo que vostede foi a que aprobou esa ordenanza de emerxencias municipais por unanimidade neste pleno, e obviamente o bo traballo nese sentido hai que recoñecelo, pero tamén hai que recoñecer que non funcionaba, que a ordenanza está moi ben, as bases estaban moi ben, aínda que agora mesmo estamos traballando por ampliala para que cubra máis demandas, pero a realidade é que as bases estaban moi ben, pero a efectos prácticos o procedemento estaba atascado, porque herdou vostede, non digo que sexa a súa culpa, un sistema institucional neste caso, que non está feito nos servizos sociais para as persoas, porque é un procedemento administrativo moi lento, dunha caixa fixa que, nese caso,
era o funcionamento que no seu día, como dicía, polo que funcionaba o Partido Popular, con cheques e con colas no Departamento de Benestar Social, facéndolle que as persoas gardasen todos os tickets das mesmas compras, porque os cheques eran polo mesmo importe, porque vostede, como vendí as bases de emerxencia municipal, non mudaron. Entón, ese importe era o mesmo, que pasa que vostedes daban todo seguido, o que tampouco permitía que ás veces non se gastase todo dun golpe ou dunha mesma compra e aos seguintes meses, pois ao mellor, non tuvesen esa solvencia económica as familias. Agora o que se fai é un traballo de retroalimentación, de intervención social, onde as traballadoras sociais van pouco a pouco facendo esa intervención, como vostede ben dicía, para que non se cronifique o caso. Eso é así, eso se fai. Por suposto, os parabéns ás traballadoras de servicios sociais, que poden vostedes pasar por ali e preguntar. Vostede ensinou un decreto, pero eu asino bastantes deses cada X tempo, cada 15 días máis ou menos. Se os repasa a todos, pois verá que en algún, para que non se diga que non se entrega información, porque a ten aí, ten acceso. O que non podo eu estar todos os días recopilándolle, porque vostede tamén está neste Concello traballando para iso, para ter a información, e a ten. O que pasa que se xa se levou 20 veces as comisións, eu entendo que lles moleste, pero, bueno, é o seu traballo tamén facer iso unha vez xa se levou. Entón, simplemente, se vostede observa estes decretos, verá que en algúns aparecen outras cuantías que non son cuantías só de 100 euros. Hai en decretos que aparecen de 200 euros, diferentes cuantías que valoran as traballadoras social, como eu dicía, a través dun informe técnico. Non é un criterio meu, non é un criterio político, é un criterio social. Para lembrarlle, falaba vostede de conciencia e falaba tamén a señora Sestallo de que existen moitas familias en risco de exclusión e que lóxicamente o que fai servicios sociais municipais non é todo o que deberamos facer, lóxicamente, pero non é agora, non foi cando gobernaba, cando tiña responsabilidades a señora Sestallo, ni cando tiña a señora Martínez Beceiro, porque os servicios sociais municipais, como vostede ben sabe, pois apagan os lumes que non se poden apagar dentro de outras administracións. Falaban vostedes de que é a cidade con maior risco de exclusión. Pois claro que é así, porque moitos mozos tiveron que emigrar, porque se aprobou un artigo 135 que antepón o pago dunha débeda aos dereitos sociais, un montón de reformas que fixeron vostedes, reformas laborais que precarizaron o traballo e que fixeron que as familias non teñan esa solvencia económica. O que fai benestar social é, co presuposto que teñen os concellos, non falo só do Concello de Ferrol, senón de todos os concellos, tentar aminorar esos riscos que existen. E penso que nese sentido, benestar social está mellor que hai 8 meses. Lóxicamente queda moito por facer, todo por facer, e non é unha autoalabanza, pero sí que é certo que ese programa cubre que non haxa hoxe en día ningún menor. Xa sei que non é o sitio do debate, pero volvo a repetir que se aumentou o presuposto para os comedores escolares, a escolarización, e non hai máis que sondear as familias que nese sentido están agradecidas. En ese sentido, agora tampouco vai a quedar ningunha persoa fora, porque contemplamos a todo o mundo, porque nós non subvencionamos colexios sexan concertados, porque nese sentido é unha cuestión das administracións estatais. Se hai persoas que están nun colexio concertado porque non había praza nunha pública e están subvencionados con medios públicos nunha praza concertada, lóxicamente nós, as familias, porque é unha subvención nominativa ás familias, non ás escolas concertadas, as temos que cubrir para que non quede precisamente ningún neno no patio de colexio, sexa onde sexa, porque son menores e teñen uns dereitos e temos que cubrilos. E, nese sentido, dicirlle que as peticións entra por rexistro, porque é algo que está contemplado na propia ordenanza das emerxencias sociais municipais que vostedes puxeron como requisito. Algo co que os técnicos, ou polo menos así mo recomendaron, eu tamén políticamente non estamos de acordo, porque eso sí é unha estigmatización, xa que o rexistro é consultable, público, e non hai por que poñer esa petición polo rexistro dunha persoa que nun momento dado sexa puntual ou un pouco máis alongado no tempo está vivindo unha circunstancia difícil, non que entre por un rexistro. Entra por normativa, non porque existan máis ou menos peticións, tamén entraban antes porque é unha cuestión que exixía normativa. Muchas gracias, señora Martínez Beceiro. Pues que me quedo, no sé.
es que no sé cómo calificarlo, pero de todas maneras, bienvenida al programa del Partido Popular, porque parece usted que está aquí sentada. No, yo lo digo porque como me miraba a mí, yo digo que bienvenida, porque realmente el discurso es el mismo que tuve que dar yo cuando tuve que defender aquí, cuando éramos gobierno, precisamente, que los alumnos que estaban, bienvenida, insisto, que los alumnos que estuvieran matriculados en los colegios concertados también iban a ser becados por este gobierno, por el gobierno anterior, porque antiguamente con los anteriores gobiernos, incluso de su partido, pues realmente lo que decían es que yo no voy a subvencionar a centros concertados, porque son centros privados. Pero si es mi discurso, te entiendo, de verdad que te entiendo. Por favor, calma, es que te entiendo. respeten la intervención del señor Martínez Cero, tantos compañeros de partido como los compañeros de otra No, es que bancada. es una alegría, de verdad, No, que en por algo favor. coincidamos, de verdad que sí. Me alegro, De todas parabéns. maneras, algo aprendí en 4 años y todos cometemos errores y incluso todos somos esclavos de las palabras que decimos, pero vayamos aprendiendo todos y se lo paso a usted, que no vuelva a decir ningún menor, que ningún menor tiene necesidad en Ferrol, porque lo dijo, lo acabo de sus palabras textuales, dijo ningún menor. No lo diga, porque a las madres que entran... Por favor, aquí hai unha persoa que intervén, o resto, por A favor, las mantengan madres que silencio. entran diciendo que se les acaba la beca de comedor y que le demandan a este ayuntamiento una ayuda para cubrir, pues y que todavía aún encima no se les ha escuchado, pues realmente algún menor existirá. Y además, yo se lo digo, y se lo digo por propia experiencia, no lo vuelva a decir porque va a ser esclava de esto, incluso le pueden pedir su dimisión, fíjese usted. Es que además, fíjese, cuando estaban sentados personas que ahora forman gobierno y que forman parte de su partido, pues en ese sitio y no forman gobierno, que estaban en la oposición, y por favor, espero que me esté escuchando con seriedad, hablaban de justicia social, hablaban, es que además lo tengo aquí porque hablaban, de verdad que hablaron de que si gobernaban iban a tener en cuenta la pobreza infantil de esta ciudad. Hablaban de que iban a elaborar un plan de detección de carencias alimentarias nutricionales en los menores. Hablaban de que había que tener voluntad política precisamente para la época estival. Me estoy remitiendo a lo que nos exigían a ustedes, a nosotros. Y es verdad que tuvimos que recurrir a una entidad social como es Cáritas, en la que no me cansaré de agradecerle que fueran tan rápidos en darle cobertura a esta necesidad, que nada más que estamos hablando de algo tan serio como es la alimentación. Y en un reparto al domicilio, los técnicos municipales lo vieron adecuado, los técnicos municipales, no fue ni voluntad política, no fue, mira, yo también, los técnicos municipales lo vieron lo adecuado porque precisamente no se estigmatizaba porque no se sabía quién había hecho la compra, si el ayuntamiento o la familia, no venía con ninguna etiqueta. Y cuando uno está con un vale, insisto, de pobre, en un supermercado todo el mundo va a ver con lo que paga, Y bueno, yo me remito a que incluso a nivel de los medios, porque claro, cuando uno habla, cuando no piensa que va a poder ser gobierno, dice cosas que después tendría que cumplir, ¿no? Pero incluso los medios hablan de que las Marías incumplen con su programa de no abrir los comedores escolares. Y yo ya no le pido los comedores escolares porque el año pasado decían que la Junta no permitía, pero hagan ustedes un programa específico para la época de vacaciones. La época de vacaciones que empezamos con Cáritas, pero que después en la época de Navidad nosotros fuimos capaces de la administración local de manera totalmente unilateral dar esa ayuda a las familias. Y además me voy a remitir también a lo que decía el señor alcalde, que decía que si cuando ya cogió el cargo de gobierno, bueno, pues dijo que iba en 4 años a conseguir que ninguna entidad social de nuestra ciudad tuviera que trabajar para las personas, porque aquí se iba a hacer todo público y que toda la administración pública local iba a hacerse cargo de todas las demandas, sobre todo, bueno, hablando de lo social, de todas las demandas de las familias que estuvieran en riesgo. Entonces, si se está haciendo algo así, me gustaría saberlo, porque es verdad que de manera insistente le pedimos que nos dé informes de cuántas emergencias sociales, en qué carácter, si es por alimentos, si es por productos de higiene, si es por vivienda. Tuvimos que traer hace un mes a familias aquí que le estaban diciendo a usted, mirándola a la cara, que las emergencias sociales las tenía bloqueadas, y usted en los pasillos le reconoció que era cierto. Bueno, pues de alguna manera tendrá que informarnos entonces en las comisiones qué es lo que está haciendo de manera específica con esas familias que le están gritando a través de los escritos, por favor que las ayude. Creo que los vales no ayudan. Y además, insistentemente, como nosotros somos también muy insistentes en las comisiones y le hablábamos de la tarjeta monedero, usted fue
podría decirme, bueno, los vales son algo temporal, porque estamos mirando otra cosa. Pues a ver, mírenlos ya, por favor. Moi ben, vamos a proceder á votación da moción. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado por 15 votos a favor e 6 abstencións. Queda unha moción, un punto fora da orde do día. Cebral, que está aguantando estoicamente este pleno. Moción número 13 do Grupo Municipal do Partido Popular para a creación da Comisión Técnica de Igualdade prevista no terceiro Plan de Igualdade do Concello de Ferrol. Señora Casal. Buenos días y muchas gracias, alcalde. Voy a intentar ser breve, a ver si lo conseguimos. El 29 de enero de 2015 fue aprobada en sesión plenaria el tercer Plan de Igualdad del Concello de Ferrol, con una vigencia desde el año 2015 hasta el 2019. En la elaboración de este plan se celebró haciendo varias mesas sectoriales donde participó tanto el personal técnico, el tejido asociativo, los sindicatos, los cuerpos y fuerzas de seguridad, los representantes judiciales y representantes públicos en distintas administraciones. Una de las acciones que se aprobó en este plan es la creación de una comisión técnica de igualdad. Esta acción fue aprobada dentro del área de transversalidad de género en la gestión de la administración local. En aquel momento, cuando se aprobó el plan, año 2015, y cuando se elaboró, se tomó la decisión de que del 2015 al 2019 era un periodo muy amplio de tiempo y que podían cambiar las necesidades tanto de la ciudad como las necesidades de los ciudadanos. Entonces, lo que se acordó en aquel momento era crear la Comisión Técnica de Igualdad. Sería una evaluación intermedia del plan, y en él formarían parte del personal técnico, aparte de quien decidiera en ese momento quien estuviera gobernando, y harían una evaluación del plan y se tomarían las medidas adaptándolas al tiempo en el que estamos. Se aprobó que esta evaluación sería en el segundo semestre del año 2017 y también se aprobó que las medidas que se decidieran cambiar del plan se tendrían que llevar a pleno o a Junta de Gobierno. Dado que ya estamos entrando en el segundo semestre del año 2017 y la Comisión Técnica de Igualdad está sin crear, pedimos al señor alcalde o a la concejala delegada del área que se tome las medidas para que a la mayor brevedad posible sea creada dicha comisión. Muchas gracias. Señor Sestallo. Sí, bueno, moi brevemente, o Grupo Socialista... Perdón. Xa decía eu que... A falta de comida nubla o cerebro. Señor Rodríguez Masafre. Simplemente, de todas maneras, iba a manifestar que, efectivamente, siguiendo las fases de este plan, que se cree esa comisión y nada más. Siendo tan breve que no voy a decir más, porque podría, pero ahora mismo no son horas. Gracias. Gracias. Señora Sestallo. Sí, agora sí. Bueno, efectivamente, como único que se plantexa é a creación da comisión técnica creada nun propio plan que está vixente, aprobada no pleno. Eu non vou reproducir os debates plenarios no seu día, as posicións que poderíamos ter respecto á elaboración dese plan de igualdade, pero hai un plan de igualdade vixente que crea unha comisión técnica. Ademais, a comisión técnica non ten ningunha repercusión negativa sobre esta cuestión e, polo tanto, imos apoiar. Si ben nos gustaría introducir a emenda in voce, precisamente como expoñía a señora Casal, que a generalidade que está redactada, pois incluir que a participación activa do Consello da Muller, tamén con carácter xenérico, sin introducir aquí puntos concretos. Grazas. Grazas, señora Ruiz. Bueno, pois tamén para
sen máis debate, porque, bueno, o plan, como dicíamos, está en vixencia, e o terceiro é un plan habitual, pois tamén con agradecer o afán constructivo, neste caso da concelleira, e, por suposto, pois pasaremos a votar a favor da constitución desta comisión, que ademais é técnica. Moi ben, non sei se acepta a emenda do Partido Socialista. Sí, se acepta la enmienda. Muchísimas gracias por los apoyos y, bueno, yo sé que en su momento, como ha dicho la señora Sestallo, el plan no fue aprobado por unanimidad, pero qué mejor momento que la creación de esta comisión que va a ser la que permita que se realicen los cambios en el plan que crea oportuno el Gobierno o la corporación. Moi ben, moitas gracias. Gracias. Pois sometemos a proposta a votación. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Ben, hai un punto fora da orde do día que hai que someter a votación de urxencia en primeiro lugar antes de entrar a debate. A proposta de aprobación do proxecto redactado por Entil para a execución das obras no camiño de Igresario, repavimentación, camiño Fonte da Sapa, co obxecto de entrar no plan marco de Agader 2017-2018. En primeiro lugar, o que compre é ratificar a urxencia. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. E agora si entramos no debate da cuestión. Señor Vitoria. Moitas gracias. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Bueno, vou ilaros un poquinho que consisten as dos obras que van un único proxecto, como sabemos. Ante todo, pedir un pouco disculpas por a forma de presentar o proxecto, porque chegoume a mí tamén o mesmo mércoles o tuve eu, pasei no, entonces pouco tempo do habelo, pero bueno, realmente tampouco ten moita historia. O camiño de Igresario é unha aportación de todo extendido e compactado, desbroza a limpeza das marxes, formación de canales, entubado de regatos e tal, con lo cal, bueno, pues necesita o permiso de Aguas de Galicia, que está tramitado xa, á espera de unha contestación. A camiño Fonte da Sapa, a fresa de pavimento existente nas zonas de encontro, o focheo, o rebacheo, se aportará un pavimento aglomerado de 6 centímetros, aportado de todo donde faiga falta, parece que non é todo, habrá unha parte máis estreita que habrá un fin de diferente. Desbroza a limpeza de marxes, formación de canales, entubado de regatos, escarificación de firmes se fai falta. Bueno, un está en la Parque de los Niños, que é o primeiro, outro está en Serantes, e pouco máis. Se queredes podemos falar de alguna cousiña, que temas de números, brevemente. O proxecto unificado comporta un precio de 42.003 euros sin IVA, aportación de Agader, en este caso será en 43.000, tamén para o proxecto sin IVA, con lo cal pues, estamos dentro das marxes. Simplemente deciros eso, que o proxecto chegou, creo que chegou o martes aquí, por eso non se facilitou antes. Quero agradecer a xente que traballou con el, porque penso que houve un esforzo por parte de todo o mundo, da Consellería de Interior e dos técnicos que traballaron en el, non foi por deixadez. Pouco máis. Moitas grazas, señor Vitoria. Señor Rodríguez Masanfred, señor Rivas, señora Sestallo, señora Neiros. Perdón, pensé que non hai fame. Brevísimo, simplemente lembrar que chegamos á comisión sin que o representante o novo representante de obras nos informara sobre o que se procedía a votar, e polo tanto acudimos ao pleno grazas a que tuvo que acudir un funcionario municipal a informarnos desta cuestión. Polo tanto, vou a aproveitar esta situación para, primeiro, lembrar ao Goberno que teñan, tanto ao principio como ao final, vemos defectos na tramitación. Primeiro faltaban os informes, agora nunha comisión pasou o que pasou, non vou a incidir, pero aprovechar para decirle ao Goberno, primeiro, que os expedientes se dé traslado á oposición e que se dictaminen conforme debe ser para ter acceso a esa información transparencia, e así poderemos evitarnos que asuntos de trámite, de mero trámite, podan quedar obstaculizados por burocracia. Por favor, fagan ben o seu traballo. Gracias.
Gracias. Señora Neiros. Sí, muy brevemente, señor alcalde. También un poco coincidir en la misma. El incumplimiento de la tramitación básica de los expedientes se está convirtiendo en la tónica habitual y creo que, desde luego, también solicitar, ¿no?, un poco de seriedad en la tramitación de estos proyectos. Esta es una subvención que se publicó el 31 de mayo y llegamos el día anterior a su aprobación. Ayer ni siquiera en la comisión estaba ni incluido en el orden del día ni fuera del orden del día. Se nos presenta de aquella manera. Tiene que venir un funcionario a informarnos al respecto y, en fin, nos llama la atención cuestiones como incluso de un proyecto de tan poco dinero, pues se encargue la elaboración o la redacción de su proyecto de una subvención de 43.000 euros, un proyecto que costó 13.000 euros, ¿no? En fin, yo rogaría que empezaran a hacer las cosas bien, con un poco de criterio, con un poco de orden y, desde luego, tener la información a tiempo, porque, desde luego, esta no es una forma de traer las cosas. Muchas gracias, señor Vitoria. Muy brevemente. Unha simple aclaración. Xa pedín disculpas ao principio, estou plenamente de acordo con as dúas opcións, é verdade, xa dixen por que era. Con respecto ao proxecto de esos 13.000 que se fala é xeral para moi montón de camiños, non para estos solos. Si queremos saber, podo pasar, sento, digo que o sinto porque é información que tiñes que ter. Nada, o proxecto que nos atañe, que é o número 1, e o precio dese proxecto son 959,53 euros. E o número 5 son 549,95 euros. É igual, o sea, que tes razón, de todas maneiras, é unha simple aclaración. Moi ben. Procedemos a votación deste punto. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Algún rogo ou pregunta? Rogo que, dada as irregularidades que se están producindo na celebración de comisións, este grupo pide que se celebren as comisións conforme están previstas na normativa deste propio Concello, que o Goberno respete. Moi ben, rogo feito. Señor Cebral, 10 minutos. 10, como... Boa tarde. Estou exercendo un direito e cumprindo un deber. O primeiro que quero proclamar é a solidaridade con o operariado do metal en greve, defendendo o seu convenio provincial. A solidaridade con o operariado do transporte de todo Galiza, con a vixiñanza das Pontes e outros vilas e povos da Galiza que o Goberno da Xunta lles encerra liceu, centros educativos, etc. Sobre todo con as vítimas dos fogos florestais en Portugal. Non sei se o Consello pode tomar cualquier iniciativa en favor de cualquier axuda solidaria. A solidaridade que se proclamou aquí eu considerei ótimo. Quero reclamar solidaridade comigo porque eu estou condenado por sentenza do xulgado de instrucción número 1 por defender hasta non construir barcos. A pena é unha coima de 180 euros e por cada 2 euros non pagos é un día de cárcere. Convido-os a comparar o meu con bancos e outras historias por aí. Hasta non construir barcos, de tudo o que se leva falado aquí, é a chave de tudo. Iso resolve o desemprego, a pobreza, os vales, tudo que a estigmatización dos pobres, a comida, tudo iso. No ano 1980, 93.000 persoas en Ferrol. Eu traballaba en Astano no medio de 10.000. Hoxe en día, que nos dera iso? Como podemos conseguir iso? É fácil. É só, Xorxe, e reitero, e repito, tú, que podes emitir bandos, tú só, convocar a cidadanía, por millares, a unha asamblea municipal, na Malata, con un único ponto da orden do día. Astano, construir barcos, e máis nada.
E cando falo disto, e utilizo esas tres palabras, está no construir barcos, é porque todo o tempo se reitera método naval. Non é verdade, Iván, é hasta no construir barcos. Ese é o rigor. Reconversión, Álvaro Montes, non é certo. É encerrar a Stano e prohibirlle a Stano construir barcos. Ben, vou continuar, porque se falou de moita cousa, non? E entón hai unha que é clamorosa, e eu só vou contar unha cousa. Xorxe Xoán, que leva o nome dunha cátedra gloriosa en Ferrol, foi enviado polo rei Carlos III como embaixador ao sultán de Marrocos, levándolle como presente, e viaxou en barco, seguramente que nos barcos que se fixeron na cabana, nos diques de Marés, no século XVIII. Levoulle 250 escravos. Isto liga con algo que eu levo todo o tempo reiterando e manifestando o meu protesto contra as festas de Ferrol que conmemoran a escravatura que practicou San Ramón Pla e Monxe. Festas de San Ramón, non é verdade, é outra cousa. A respecto da cuestión de España e o franquismo, España é unha cousa moito moderna, sí, moito moderna España. Durante séculos foi o reino de Castela propietario de outros reinos e provincias. A Galiza existiu como reino até o ano 1830 e tantos, non o sei ben, e votaba por ela a provincia de Zamora, perfectamente democrático. 5 minutos, de verdade. Ben, 5 minutos. 5, non? Moito tempo. Tendo en conta que a denominada Coroa de Castela teve un imperio no que non se puña o sol, quer dizer, daba volta ao mundo. A verdade non gosta, é sempre o mesmo, non? Tendo en conta isto que eu estou comentando, a cuestión da escravatura foi algo permanente durante séculos e había escravos de todos e cuantos sitios onde se estaba. Por pôr un exemplo concreto, a Cuba foron levados escravos desde Yucatán, desde as Filipinas, chineses, 90.000 chineses en Cuba. Non te rías que é así. Non te rías da verdade, é así. Estou falando da verdade e do que eu entendo que isto tiña que ser moeda común do Consello en termos democráticos e de progreso. Non podemos estar toda a vida vivendo das patrañas. E falando de Franco e do franquismo e os africanistas, mataban a nome de España. Non é matar, é xenocidar. E entón, Franco, por se non o sabedes, durante 2 décadas, a primeira década ao 20, mandou regular as forzas mercenarias. Do 20 ao 30 mandou lexión, esteve na represión da greve do 17 e no 34 en Asturias, e a metodoloxía empregue por regulares ou por lexión era sempre a mesma: saqueio, violación de mulleres. 3 minutos, de verdade. Sí. Fusilamento inmediato de prisioneiros sen cualquier xulgamento. Degolamento, bayoneta calada, mutilamento, cortar cabezas. Llas mostraron ao ditador Primo de Rivera cando foi ali os legionarios formados e con a cabeza das vítimas acima da bayoneta. Mutilamento, cortar cabezas. Gasear os rifeños. Ainda hoxe padecen os efeitos do gas mostaza que os sabedores españois, e aquí en Ferrol sabían. Bombardearon os insurxentes do Rife. Ben, a día de hoxe, nas rúas do Arsenal, os nomes violan a lei da memoria histórica, Xorxe, sabes? E podemos falar de africanistas, os que practicaron todo este, como Franco, Mola, Varela, Yagüe, e Castejón, Asensio e outros. E sería elementar que o novo capitán xeneral, xa que outro non quis, porque adoraba todo iso, pois colocarlle a cuestión e mobilizar mesmo. E para acabar, sí, para que non haxa máis historias,
O remedio, o reitero, para que Ferrol posa ter 90.000 habitantes, non teña fome, non haxa vales para a comida, e todo o que aquí estades debatendo unha e outra e outra e outra vez, o remedio é fácil, é moito fácil, é convocar a cidadanía por millares en Asamblea Xeral o Consello, o mesmo que tomastes unha resolución en favor de solidaridade con Pintos contra a lei Mordaza, pois tamén se pode facer isto, se pode facer de tudo, a questão é que hai que querer. E entón, é simplesmente iso, a solución qual é? O combate de masas. Para qué? Para acabar con a corrupción criminosa do Partido Popular, quer do goberno español, quer da Xunta da Galiza. Rematou, Sobral, o tempo. Grazas.